Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados, todas aquelas persoas que se atopan neste salón de sesións e os que nos siguen a través da web da Deputación. Existe o número de deputadas e deputados necesarios para a constitución deste pleno da Corporación Provincial e, consecuentemente, para o inicio e desenvolvemento desta sesión ordinaria correspondente ao mes de setembro, que conta cun orde do día de 20 puntos, os 18 primeiros no apartado resolutivo. O primeiro deles é a aprobación, se procede, da acta anterior correspondente á ordinaria do día 27 de xullo de 2018. Se non hai ningún pronunciamento en contra, entón enténdese aprobada por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos ao punto segundo, que é a aprobación da conta xeral da Deputación Provincial, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial do Servizo contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras correspondente ao exercicio 2017. Ten a palabra o señor secretario. Ben, bo día, señoras deputadas e señores deputados. Vou proceder a darlle lectura ao ditame da Comisión Informativa Especial de Contas de Facenda e de Economía do 18 de xullo de 2018, na que se informara o proxecto de conta xeral. Este proxecto de conta xeral foi posteriormente sometido á información pública por un término de 15 días hábiles, máis 8 máis hábiles para a formulación de reclamacións, sen que en todo ese plazo se formulara ningún tipo de alegación ou reclamación contra a conta, co que o dictame está xa listo para poder ser aprobado polo Pleno e remitido ao Consello de Contas. O ditame foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e coa abstención do resto de grupos da Corporación, e é favorable a que se adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta, entendo que é aprobar a conta xeral da Deputación Provincial de Ourense do exercicio 2017, da que se obteñen os seguintes datos: un resultado orzamentario axustado de 23.378.273,74 euros, un remanente de tesourería para gastos xerais de 26.462.156,08 euros e un balance de situación de 2.622.386,69 euros, un resultado económico patrimonial de menos 29.086.090,74 euros. En segundo lugar, aprobar tamén a conta xeral do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico do exercicio 2017, integrada da Deputación, na que se obteñen os seguintes datos: o resultado orzamentario axustado de 130.900,26 euros, o remanente de tesourería de 202.415,44 e o balance de situación de 17.387.605,86, cun resultado patrimonial de 19.954,33 euros. En terceiro lugar, aprobase tamén a conta xeral do Consorcio Provincial do Servizo contra Incendios e Salvamento do exercicio 2017, cun resultado orzamentario de 895.696,28 euros, un remanente de tesourería de 1.373.062,56 euros, un balance de situación de 9.548.863,85 euros e un resultado económico patrimonial de menos 622.247,45 euros. E, finalmente, a conta do Consorcio de Augas de Valdeorras, tamén adscrito a esta Diputación, igual que anterior, do exercicio 2017, cun resultado orzamentario axustado de menos 205.763,58 euros, un remanente de tesourería para gastos xerais de menos 535.267,97 euros, un balance de situación de 828.257,31 euros e un resultado económico patrimonial de menos 261.676,09 euros. Unha vez aprobada a conta integrada por estas magnitudes as que acabo de dar lecturas, como dixen, remitirase para a súa rendición ao Consello de Contas de Galicia. Gracias. Moitas gracias. Intervención dos grupos. BNG. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Nos vamos a manter a nosa posición neste punto que xa habíamos votado en un pleno anterior, que é posicionarnos en contra, pois cos mesmos argumentos de sempre, que a nosa valoración a respecto da xestión económica desta Diputación, que ao fin e ao cabo é a que se reflexa nestas contas, na conta xeral, pois é ben coñecida e nos vamos a manter esa posición en contra. Nada máis, moitas gracias. Sí, algún outro grupo? Non fan uso da palabra. Entón vamos a someter a votación esta aprobación. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada.
Moitas grazas. Pasamos ao punto 3 da orde do día, que é o expediente de modificación orzamentaria por crédito extraordinario e das bases de execución número 4/2018. Ten a palabra a señora interventora. Esta modificación que se presenta non é ninguna modificación cuantitativa, é dicir, non implica ningún incremento económico, solamente se dan de baixa unhas aplicacións orzamentarias e se aproban dúas subvencións nominativas para o Concello do Imbra e para a región SA. O demais son erros ou aclaracións de beneficiarios que se aprobaran xa previamente. Moitas gracias. Consta a presentación dunha emenda de adición do Grupo do Partido Socialista de Galicia, PSOE, a este debate deste expediente. Intervención dos grupos, BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, estamos diante dunha nova un novo expediente de modificación, o cuarto que levamos este ano. É un tema que levamos suficientemente debatido, co cual non vou entrar outra vez en, ademais, como acaba de explicar a señora interventora, pois son modificacións de carácter cualitativo, basicamente. Entonces, non simplemente anunciar o noso voto, que vai ser, lóxicamente, en contra, igual que nos tres expedientes anteriores. Nada máis, moitas gracias. Muy bien. Democracia Orensana. Sí. Sí, gracias, buenos días. Primero decir que resaltar la picaresca de esta presidencia de la Diputación de incorporar lo que es un debate sobre los presupuestos, que es el punto siguiente, metido en un pleno en el que tiene 20 puntos, ¿no? Entonces es una forma de intentar diluir y pasar por alto lo que es el punto más importante del año, que es el debate de los presupuestos, ¿no? Entonces, lo que es curioso es que dentro de unos días, creo que es en octubre, ¿no? Me parece que es. Va a haber el debate sobre el estado del pleno de la provincia, que es un artificio que se sacó de la manga aquí José Manuel Baltar para su arte y lucimiento, donde él va a poner aquí una tarima y va a hablar, y entonces en esa cosa que realmente no vale para nada, en esa atrapallada, le va a dedicar, sí, un pleno extraordinario donde va a venir gente del Parlamento Español, autonómico, aquí, los palmeros todos. Y en lo más importante que soy, lo mete con 20 puntos. ¿Por qué no hace al revés? ¿Por qué el debate del Estado de la provincia no lo mete con 20 puntos y este solo? Por lo que quiere es lucirse, ¿no? Decir también que me hace gracia porque el otro día acudió a un acto oficial como presidente de la Diputación y ese mismo día aparecía su familia en Por Aventura. Entonces, al final viene un poco a decir lo que nosotros siempre resaltamos, que a veces hacía coincidir actos en Madrid cuando jugaba el Real Madrid, hasta que lo destapamos nosotros y entonces dejó de hacerlo. Pero sigue haciendo eso, sigue siempre haciendo actos oficiales donde va realmente de vacaciones con su familia, aprovechándose de lo que es la Diputación, obviamente, para ese tema, ¿no? El otro día fue también un escándalo que dijo en la entrevista al periódico que tiene de mano, al que le paga, que es el que vamos a hablar ahora, en el que salía diciendo que Orense no repunte en turismo. Dices que aquí no hay playa. Se enteró después de 6 años de presidente de la Diputación que aquí no hay playa. Entonces, ¿para qué gasta dinero en turismo promocionando constantemente? Si dice que justifica que no hay turismo porque no hay playa, ¿para qué gasta millones de euros en promoción de turismo? Y también después dice algo interesante, ¿no? Que la gente no cambie el sentido del voto como si él se presentara a las elecciones. Si la gente le votara directamente a él, el PP no tendría ningún voto. Lo que pasa es que él va, lo que llaman, emboscado en las listas. Bueno, al grano. En esta modificación de crédito, no lo ha dicho el del bloque, ni se ha dicho, ¿no?, que se le destinan más de 100.000 euros al periódico La Región, otra vez. Y queda desvelado para qué es ese dinero de esos 100.000 euros, que es para pagar el Foro La Región. El Foro La Región son conferencias que se dan normalmente en un auditorio de 100 y pico personas, al que van a veces 6 personas. A veces van 6 personas. Debe estar aquí una foto que saqué el otro día, en donde tenemos, bueno, sale la marcha en Telemiño y salen unas 6 personas, ¿no? A veces se llena y van 100 personas, es gratuito. Bien, si le destinamos 100.000 euros al año, son más de 100.000 euros, creo que son 110.000. Si le dedicamos 100.000 euros al año a 10 foros, más o menos, viene saliendo a 10.000 euros por foro. 10.000 euros por foro. Si en alguno van 10 personas, plácido. ¿A cuánto sale eso? Sale a 1.000 euros por barba. Es decir, no existe ninguna conferencia en el mundo tan cara como las que hace aquí la Diputación. 1.000 euros por barba. Pero vamos a imaginar que van 100 personas. Si van 100 personas y cuesta 10.000 euros, pues están saliendo a 100 euros por barba. Tampoco. Pocas conferencias en el mundo son tan caras como esas. Pero son conferencias que las puedes ver por YouTube gratuitas. Sale más barato comprar un libro y regalárselo a los asistentes que darle esa conferencia. Una conferencia gratuita que organiza la región y donde van 50, 10 o 100 personas. 10.000 euros cada conferencia de esa. Así gasta el dinero este señor. ¿Qué ocurre? Ese dinero no se gasta en eso. Es una forma de pagarle los lujos a la forma de vivir de los dueños de la región para que este señor tenga trato de favor. Y tiene secuestrada la democracia. Porque si uno de los medios de comunicación más importantes
No, menos influyentes, pero de los que más se leen, lo tiene secuestrada, pues obviamente la democracia no existe, porque si al pueblo no le llega la información, y es lo que hace, secuestrar la información con dinero público. Y ustedes, que son del PP, son responsables de eso. Estamos en contra de eso, pero que hemos revelado hoy eso, que se gastan 105.000 euros en el foro de la región, que son esas conferencias que no valen para nada. Porque si dijéramos, no, es que son conferencias de la universidad donde vienen premios Nobel. No, no, son gente muchas veces del mundo del corazón que vienen ahí a darse una dosis de vanidad. Y eso es lo que gasta el dinero este señor. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día a todo o mundo. Empezo por explicar a emenda de adición que presentamos e cal é a súa motivación. Trae causa de que o alcalde Carballa de Avia se dirixiu a nós, constanos tamén que se dirixiu ao presidente desta institución, polo tema das axudas, da aportación para as axudas dos cuantiosos danos causados polos incendios de hai case un ano. Como queira que hai unha orden conxunta na que a Xunta se comprometía a aportar o 50% e o resto das administracións o tanto que falta, é un pouco acuciado pola necesidade de xustificar e contar con estas aportacións, pois presentamos esta emenda de adición a esta modificación orzamentaria, un pouco pola premura da mesma. Traemos a de Carballa de Avia porque non temos a cuantificación dos outros concellos, pero non temos inconveniente tamén en ampliála a aqueles outros concellos que tamén estuveron nunha situación semellante. Polo demais, con respecto á modificación orzamentaria en sí, tal e como está, dicir que votamos en contra do orzamento e o lóxico é que votemos tamén en contra da modificación orzamentaria, entendendo, como vai dicir o señor Álvarez do Baño, que é un mecanismo contemplado na lei e a que recurren os concellos, e é obvio que recurran porque según van quedando baixos ou para incorporar remanente, pero outra cousa é que nós esteamos conformes co proceder e coa maneira de incorporar ese remanente ou ben de reaxustar ou reasignar esas partidas a outras. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Bos días, señoras deputadas, señores deputados e demais persoas que nos siguen ben aquí ou a través, por exemplo. Pero iso é despois. Dito iso, é sin entrar en consideracións, nas consideracións sempre ocurrentes que fai o señor Pérez Jácome e esas contas que fai el a súa maneira, ciñireime a orde do día. E, como se dixo aquí pola señora interventora, trátase simplemente dun expediente de modificación de créditos que se resume fundamentalmente na aprobación dun crédito extraordinario consistente nunha subvención nominativa a entidade da región por un importe de 105.000 euros, non 110, a fin de destinala á promoción cultural, como aquí se dixe, a desenvolvemento do coñecemento provincial nos foros da región. Quero deixar ben claro, a parte das ocurrencias do señor Pérez Jácome, que este importe xa estaba previsto no capítulo 2 do orzamento, xa estaba previsto, señor Pérez Jácome, para a mesma finalidade, pasando agora a figurar no capítulo 4 de gastos para tramitar ese importe como unha subvención nominativa. Propónse tamén, como dixo a señora interventora, neste expediente aprobar inicialmente modificacións cualitativas no capítulo 4 e 7 e logo incluir nas bases de execución esta subvención, porque antes, como digo, estaba no capítulo 2, e corrixir un erro no Concello do Imbra, que dado que no expediente do mes de abril lle faltaba algo no título da obra que era mellora da Praza da Fonte e Rúa do Campo fase 2, e non constaba eso. Evidentemente, este expediente publicarase no Boletín da Provincia como é menester 15 días para o seu examen e posibles reclamacións. Isto con respecto ao punto de orde do día. E referíndome xa brevemente á moción do Partido Socialista, home, señor Fraga Cibeira, máis ben que unha emenda de edición, parece así como unha emenda de compromiso apresurada. Entendo o señor alcalde de Carballeda, como non vou entender, que eu, menos que el, pero sufrín os danos tamén, e o que me sorprende de vostedes é que só os acordaran de Carballeda. Creo que somos 22 concellos os afectados por os danos, e, hombre, hai que ser solidarios, e se hai solucións para Carballeda, aunque ali foran máis graves,
debía saber tamén pos demais, incluso compañeiros seus de outros concellos do Partido Socialista, e se olvidaron deles. O único que lle podo dicir é que, sin descartar nada, hai un compromiso formal do señor delegado do Goberno co señor presidente desta Deputación no sentido de avanzar nun compromiso que xa existía co Goberno anterior para que se fixera cargo do restante 50% dos danos. Esperemos que sea así, e se non fora así, digo, nada descartable, pero esperemos acontecementos. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións neste punto. BNG non fai uso da palabra. Democracia Insana. Sí, no, me hace gracia porque resulta que me corrige, dice, no son 110.000 euros, son 105.000. El dinero que se tira no son 110.000, son 105.000. Gracias, Plácido. Ya no se tira 110.000, estamos todos tranquilos. Solo se tiran 105.000. Y después dices que ya estaba previsto este gasto, ya estaba previsto. Oiga, usted saltó el semáforo en rojo, sí, pero ya estaba previsto, Ya lo pensé, cuando salí de casa ya estaba previsto, Bueno, es igual, ¿no? Mire, hay que también destacar aquí, que aunque no va en este capítulo de esta forma de tirar el dinero, es que en el Correo Gallego también se le han pagado hace poco 40.000 euros y se les vienen pagando al año en torno a los 200.000 euros. Al Correo Gallego, de dinero público de la Diputación, 200.000 euros. Y el otro día estuvimos indagando y al final corroboraron nuestra teoría, ¿no? Exactamente lo que dije yo en un pleno hace ya varios meses. ¿Por qué motivo José Manuel Baltar le da 200.000 euros al Correo Gallego? Pues lo que decían efectivamente los periodistas allí, los políticos a los que preguntamos, para presumir delante de Feijóo, decir, oye, mira, que el tío que tenéis en Orense es un tío fuerte, no le mováis la silla. Y para eso se gasta 200.000 euros de los orensanos. Bueno, esperemos que esta pesadilla acabe en las próximas elecciones de mayo. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Con brevidade, seguramente o señor Álvarez do Baño non estaba escoitando cando eu expuxen a motivación da emenda e por que viña Carballa de Avia. Dixenlle simplemente porque era o que tiñamos a cuantificación, pero xa dixen que era extensible ao resto de concellos e porque tamén foi o alcalde que se dirixiu a nós. Outros, ao mellor, utilizarían outros cauces, pero como o alcalde Carballa se queixa tamén de que o presidente non o atende, pois dirixiuse a nós. O normal é que se dirixise a él, igual outros alcaldes o solucionaron dirixíndose ao presidente. En canto á aportación que vostede di, a noso delegado do goberno nos dixo que iba a poñer o 100%, o 50% restante. De feito, hoxe saberemos o que pon o goberno estatal porque vai ao Consello de Ministros o decreto que vai regular a xestión e a aportación estatal. E, por certo, nesa orde conxunta de 27 de outubro de 2017 falábase de que a Xunta iba a poñer, leo textualmente, que no seu caso estean dispostas a financiar as restantes administracións competentes, diputacións provinciais e delegación do Goberno en Galicia co obxectivo de chegar ao 100% da asunción dos ditos gastos, poñendo a Xunta o 50%. Entonces, nós por eso tenemos aquí nesta modificación de créditos que se non se aproba, por se lle anuncio tamén que propoñeremos tamén esta emenda de adición no punto seguinte, no dos orzamentos, para que polo menos nos orzamentos do ano que ven figure esa previsión. Sí, gracias, presidente. Moi brevemente. Señor Pero Jácome, vostede como é unha persoa adiñeirada, 5.000 euros parece que non é nada. Siguen sendo 5.000 euros, non se olvide. E eu aclarei que estaba no capítulo 2 e pasan o 4 porque usted deixou caer, como fai civilinamente, como se estuéramos generando un crédito extraordinario para pagar o dos foros na región como se isto non viñera sendo habitual. Ben sendo habitual, a vostede parecelle mal, a nós non, e, polo tanto, respecto a súa decisión e vostede a nosa. E con respecto ao que acaba de apuntar o señor Fraga Cibeira, hombre, vostede que foi alcalde sabe que o dos números, e non fai falta ser alcalde, hai que concretalos. E claro, na emenda da adición que vostedes fan, pois se propón actuación en convenio coa Xunta de Galicia, Goberno de España e Deputación de Ourense para a reposición de servicios públicos no Concello de Carballa de Avia danados polos incendios de outubro de 2017 según memoria de actuación. Bueno, pois non se fala de cifras, temos que sobreentender que vostedes nos propón incluir neste expediente de modificación de créditos o 50% do que lle falta, porque isto está inconcreto total, non sabemos o que nos propón. E, cando se fala de números, hai que falar de cantidades, señor Fraga Cibeira. E, en Carballeda de Avia, aquí fala de 348.000, que é o que ten que pôr, o 50%. Quen pon eso? Quen financia o 50% restante? O Concello, a Diputación, a Administración Central
ou os tres. O que está clara é a financiación da Xunta de Galicia. Está clara. Dos danos que lle valoraron e lle aceptaron, o 50% teno concedido pola Xunta de Galicia. Falta o restante 50%. Concrétenos usted o que nos pide. Que moi ben. O 25. E por que o 25? Ten usted algún dato que nos descoñezamos? Porque, según dice que na Administración Central hoxe aprobarán o que? Que porcentaxe? O 50% restante, o 40%, o 60%, o 30%, dese 50%? Díganolo vostede. Hai que aprobar en concreto, perdón, deixeme terminar, que eu estou seguro que logo usted mo aclara, que deso se trata, que mo aclare. O dato certo é que todos os concellos que sufrimos danos nos incendios de outubro do ano pasado, a Xunta valorou esos danos e nos concedeu o 50% do importe deses danos. Hasta aí estamos de acordo, señor Fraga Cibeira. Acto seguido, quen financia o restante 50%? Había un compromiso verbal, hasta donde eu sei, co goberno anterior, hasta que nos votaron, nunca mellor dito, e agora este goberno que fará? Financiará ese 50% que falta total ou financiará unha porcentaxe e o resto teremos que financialo dende a Diputación, se é posible, e dende os propios concellos? Non sei, vostedes xa nos propoñen un porcentaxe porque algunha información reservada terán. Home, díganosla aquí. E logo, volvendo ao mesmo, non pretendemos ser insolidarios e moito menos inxustos cos restantes 21 concellos que sufrimos danos. 21 máis, señor Fraga Cibeira. Incluso algúns do seu grupo, que me extraña que se olvidaran deles. Pero, bueno, viva la libertad. Entonces, quede claro que nós estamos en expectativa de o que lle acabo de dicir. O señor delegado do Goberno lle dixo ao noso presidente que faría xestións a alto nivel para cofinanciar ese 50% que falta. Esperemos acontecementos. Ahora mesmo non é posible consignar estas cantidades, señor Fraga Cibeira. Vostede sabe, o que pasa é que hai que salir e quedar ben ante a galería e ante o seu compañeiro, que é guerrillero, pero tamén non son eu, pero hai que agachar a orella, non? Cando non hai máis remedio. E que se pode fazer no futuro? Bueno, pois o señor presidente está receptivo a que unha vez que sepamos o que nos axuda a Administración Central, estudialo aquí. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben. Se quere facer unha precisión de 10 segundos, porque o debate rematou, Contou el donde sae, o señor Álvaro Baño, perdón, de onde saen estas cifras. Usted ben sabe que hai unha orde conxunta na que se prevé a participación, é certo, establecida, dun 50% da Xunta de Galicia e o restante, sin atribuir porcentaxes, falas de diputacións provinciais e delegación de goberno. Pero usted, que é alcalde como fun eu, ben sabe que as cousas antes de plasmalas nos papeles están suxeitas a proceso de negociación dos que todos temos información, e vostedes tamén. Pois eu, por exemplo, descoñezo as negociacións antes de que vostedes perderan a confianza do Parlamento. Do que o seu executivo perdera a confianza do Parlamento, non de que os votara. Como nós tamén temos información de como avanzan as negociacións hoxe en día. E o que vai levar o goberno estatal hoxe. Entonces, nós estamos, e dixen, abertos a todos. Temos a información do alcalde de Carballeda de Avia por unha simple razón, porque se dirixiu a nós porque tiña dificultades e tenas para ser atendido polo presidente da Diputación. Se non, teña por seguro que se arreglaba el, non se dirixía a nós. E estamos abertos ao resto tamén. E xa digo, ampliable a todos. Entendo que vostedes non as poden facer agora. Entendo, se a mí me di que esa excusa vale, agora a outra non. Moi ben, rematado o debate, sométese a votación este punto. En primeiro lugar, a emenda do Grupo Socialista. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Non hai abstencións, queda rexeitada a emenda e sométese agora a votación o expediente de modificación orzamentaria. Votos a favor do expediente? Votos en contra? Non hai abstencións, queda aprobado o expediente de modificación orzamentaria. Pasamos ao punto 4, que é a aprobación inicial do Orzamento Xeral da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 2019. Ten a palabra a señora interventora. Ben, o orzamento preséntase no estado de gastos e estado de ingresos por 82.700.000 euros. O expediente de orzamento contén as bases de execución, o informe económico financeiro, o informe de estabilidade, o informe de intervención, o anexo de gastos e ingresos, o anexo de investimentos e o anexo de persoal, como manda os artigos 164 e 168 do texto refundido da Lei de Facendas Locais.
están estabilidade orzamentaria e equilibrio orzamentario, e en canto á regla de gasto, faise un pequeno e somero estudio inicial do orzamento, si ben haberá que esperar a execución do orzamento para saber se se cumple ou se incumple. Moitas gracias. Consta a presentación de 3 emendas polo grupo do BNG e comenzamos o debate coa intervención do voceiro do BNG. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, vamos con este punto da orde do día, que é o máis relevante, ou dos máis relevantes do día de hoxe. Se quixéramos resumir moitos orzamentos, resumilos nunha frase ou nun dito, pois teríamos que recorrer a aquela anécdota tan famosa, sobre todo entre os músicos, cando aquel grupo lle pedían outra peza e só sabían tocar unha, que botaban esa mesma peza, pero máis cargada de bombo. Pois estes son os seus orzamentos, os mesmos orzamentos, só que máis cargados de bombo. Se houbera que definilos en poucas palabras, poderíamos dicir que son continuistas, porque apenas aportan nada novo respecto de anos anteriores. Son electoralistas, porque abusan de subvencións nominativas a concellos, sobre todo do Partido Popular, nos meses previos ás municipales, e son falaces. Pero, bueno, vamos a analizalo devagar por partes. Como xa aconteceu o ano pasado e este ano volve a acontecer, Día Interventora no seu informe económico-financeiro a respecto do teito de gasto que as entidades locais deberán aprobar un límite de gasto máximo non financiero coherente cos obxectivos de estabilidade orzamentaria. O límite de gasto non financiero ascende a 75.890.000 e pico mil euros e vostedes gastaron algo máis de 81 millóns incumplindo, como se pode apreciar, este límite de gasto. Para nós, isto non é un problema, pero o que sí resulta é pois de absoluta incoherencia pola súa banda, que o levan defendendo a ultranza e mesmo presumindo de ser magníficos xestores. Queda claro que, ademais de incoherentes, pois tamén son mentireiros, porque, ademais, nin tan sequera cumplen aquilo que defenden e que aproban. Dos números, a primeira vista, podemos concluir varias cousas. Da promesa de reducir o capítulo de personal por debaixo do 30% final de mandato, nada de nada. O capítulo 1, gastos de personal, sitúase no mesmo umbral do ano anterior, estamos falando dun 39% do total, e xunto co capítulo 2, o de gastos correntes, que está aproximadamente nun 23%, consumen máis do 60% do gasto desta casa. Os investimentos reais disminúen a respecto do ano pasado e apenas chegan ao 15%. É dicir, gastamos máis de 60 euros de cada 100 en manter esta mastodóntica estructura e investimos apenas 15. Este é un exemplo do que nos vimos denunciando habitualmente, de para que sirve esta Diputación. Xa sei que nos van dicir que aumentan as transferencias de capital, pero tampouco quite moito peito nesta cuestión, porque máis ben é para sonroxarse e quedar calado, pero falaremos desto máis adiante. Vostedes, señores do Partido Popular, que se enchen a boca falando de provincia intelixente, de aposta estratégica e non se sabe de cantas cousas máis, invisten 6 veces máis en propaganda, por exemplo, que en termalismo. Non saben realmente nin o que queren facer. Anunciaron a bombo e platillo que a Diputación, nesa entente que teñen co Concello de Ourense, Comité de Coordinación, chamábanlle, a posta en marcha de varios museos, entre eles os dos Bolechas. O Boletín Oficial da Provincia publicaba o 16 de marzo de 2017 o expediente de cesión do inmoble número 23 da Rúa Cervantes, a denominada Casa da Maxia, a Diputación Provincial, coa idea de converter precisamente ese espacio no Museo dos Bolechas. Anunciaron que a Diputación tiña reservados 200.000 euros destinados a realizar a obra necesaria de acondicionamento deste espacio. O ano pasado consignaron unha partida para o Museo Bolechas de 100.000 euros, dos que non investiron ningún só euro. Este ano reducen a 20.000. Imagino que será porque teñen serias dúbidas ao respecto. Sería bo, por certo, que nos aclararan que pensan facer con este espacio. Nós sabemos o que di o interventor municipal a respecto desta cesión. Advirte de irregularidades no expediente, ademais de sinalar criterios moi diverxentes, incluso contrarios á cesión. Gustaríanos saber cal é a súa versión ao respecto e que hoxe disiparan as dúbidas. Sería bo, en todo caso, para todos. Noutro orden de cousas, asume esta Diputación a xestión de Adar de San Cibrao de Viñas. Queremos pensar que é porque despois do acontecido en datas recentes nas que a Xustiza levou ao banquiño os actuais xestores, o Concello bota lastre e pásalle esa pataca quente á Diputación.
En relación, xa se anunciou que a partida 22799, relativa á rede provincial de animais abandonados, presentamos unha emenda, pero farei referencia ao final. Seguimos reclamando que haxa un criterio claro á hora de asumir os gastos de edición e distribución das publicacións. Editar un libro non pode ser un criterio graciable en función de quen o edite. Xa dixemos tamén o ano pasado, e reiterámoslo unha vez máis, como é posible que a UNED reciba 431.000 euros de fondos da Diputación e a Universidade de Vigo 220.000. Evidentemente, é unha pregunta retórica. Para a nosa resposta está clara. Vostedes converteron a UNED no seu cortixo particular. Tamén resulta gracioso decir que destinan unha partida de apoio empresariado de 200.000 euros. Xa sei que hai cousas que non convén sinalar ou insistir moito. Imagino que para non ruborizarse e escandalizar a cidadanía. A iso que vostedes lle chaman apoio empresariado é simplemente e llanamente unha subvención á banca. Nada máis e nada menos que 400.000 euros contando os orzamentos o ano pasado. Esa empresa que comprou a precio de saldo as antigas caixas e que agora está a ter espectaculares beneficios. De alianza estratégica definiuno vostede para facer realidade a provincia intelixente. Hai que recoñecer que son uns auténticos prestidigitadores da palabra. Envolven a realidade detrás de definicións rimbombantes para non ter que chamarlle as cousas polo seu nome. Pero todo se acaba sabendo, señor presidente. Por un momento pensamos que ese apoio empresariado era para as PEMES e para os autónomos, que son os que teñen que facer verdadeiros esforzos para chegar a fin de mes e non baixar a persiana. Porque xa o dixo Carrabouxo, Ourense, provincia termal, non. Ter mal a provincia de Ourense. Esa é a súa aposta estratégica. Moito termalismo, moito non sei que, e reducen a partida en 300.000 euros. Parece que se trata de ir quitando o superfluo para ir engrosando a partida de transferencias aos concellos para as cacicadas ás que nos teñen acostumbrados. Neste sentido vai a nosa segunda emenda, que tamén farei referencia ao final. Dos planos provinciais, pois xa o falei un pouco ao principio. Cal é a razón para non subir a cuantía aos concellos, como pasou o ano pasado? Por moi sinxela, a nova lei de contratos, se as obras suben de 40.000 euros máis IBE, non se poden adxudicar a dedo, e as empresas dos amigos non lle iba a facer moita gracia. Como contrapartida, sacouse da manga ese plan para repartir entre 38 concellos, dos que tan só 5 son para concellos que non son do Partido Popular. Deixamos a parte o caso de Tribes, porque parece que nesta relación de agasallados con 230.000 euros pois este debe ser o primeiro pago da cota de fidelidade. Os 4 restantes son do Partido Socialista, o Barco, Castro Caldelas, Petín e San Xoán de Río, que reciben unha subvención cada anseu. Volvemos a preguntar, este é o criterio xusto de reparto que condena a unha boa parte dos veciños e veciñas de Ourense, perto de 40.000, a non ter prácticamente investimentos. Como se lle chama a iso, señor presidente? Estábamos en dúbida de se volver a presentar a proposta de plan único tal como fixemos o ano pasado. Unha proposta que parte da realidade de cada concello e da que o conxunto dos concellos se beneficia, non só uns poucos. Insistimos en varias ocasións e o resultado sempre foi unha resposta negativa. Non ímos a perder máis o tempo traendo outra vez algo que sabemos por adiantado cal vai ser o resultado. En todo caso, non se preocupe porque posiblemente logo de maio de 2019 outros si teremos a oportunidade de poñelo en marcha. E queda para o final, non porque sexa menos importante, senón por seguir a orde que ven no orzamento a xestión do lixo. Un caramelo de máis de 6 millóns de euros que vostede quere privatizar. Nunha recente entrevista preguntábanlle un xornalista: se a Diputación está para o que necesiten os concellos, remarca vostede sempre, digo eu, se son do Partido Popular, pero que pasará ca xestión da basura? Vaise privatizar? Bueno, pois a súa contestación, como outras moitas, pois non ten desperdicio. Vaise a perfeccionar. Tiñamos escoitado de todo para non chamarlle privatizar a privatizar. Tiñamos escoitado externalizar, xestión indirecta, etc. Pero o de perfeccionar é novidade, aínda nunca o escoitoramos. O demais é recurrente. Disfrazaron de gratuidade da primeira hora no chuo como un éxito da súa xestión e foi a costa de reducirlle un canon que xa era
irrisoria concesionaria do parking. Xa temos falado diso tamén neste pleno. Outras cuestións teñen sido obxecto de debate en todos os plenos do debate dos orzamentos. Temos falado do retorno que supón para a Diputación estruturas como o Teatro Principal, o Paco Paz, a Escola de Gaitas, a Escola de Danza, Imprenta, etc. Temos pedido ata a saciedade a desaparición do Inorde, que este ano se leva a mesma cantidade do ano pasado, 1.780.000 euros, e que serve para seguir mantendo unha estrutura inservible ao servicio do desenvolvemento ou do non desenvolvemento económico da provincia. A diferencia de outros discursos, nos entendemos, facendo referencia a isto do retorno que poden supoñer Teatro Principal, Paco Paz, etc., nos entendemos que a cultura ten que ser de acceso universal, porque é o único xeito de igualar a todos, independentemente da clase social a que pertenzan. Nós nunca cuestionamos, nin cuestionaremos a rendibilidade destes centros en termos económicos, porque entendemos que a rendibilidade é social. O que si temos dito por activa e por pasiva é que o acceso a estes centros, por estar ubicados na cidade, é, lóxicamente, basicamente, por persoas que viven na propia cidade ou no seu entorno máis próximo, e, en función desto, nos seguimos defendendo que debería existir un convenio co Concello de Ourense buscando a optimización destes espacios a través dunha fórmula de xestión consorciada para evitar, entre outras cousas, a disfunción que actualmente se produce na oferta cultural entre a Diputación e o propio Concello. En referencia ao que son as emendas, nos presentamos 3 emendas moi concretas. A primeira sería unha emenda de carácter máis ben técnico á base 67 das bases de execución, que supoño que xa estudiarían e conocerán todos, que di basicamente o seguinte: na base 67, no punto 2, destino das subvencións aos grupos, no apartado A, donde di no segundo punto remuneracións de personal de calquera tipo ao servicio da corporación, nos propoñemos cambiar este texto por retribucións que supoñan un salario íntegro ou retribucións adicionais ou complementares de persoal que xa está ao servicio da corporación, sexa funcionario laboral ou eventual. A xustificación que nos entendemos e por a que presentamos é para impedir que se poida facer unha interpretación moi extensa, tal como está redactado, que poida chegar a impedir que se poida contratar unha persoa allea á corporación. Deste xeito, entendemos que quedaría máis claro. E as outras dúas propostas, ás que xa me referín e que agora paso a concretar, serían concretamente en referencia a fondos adicados para a protección e benestar dos animais, que entendemos que é manifestamente unha situación manifestamente mellorable, tal como explicamos aí na propio texto da emenda. Nos propoñemos dedicar 60.000 euros a axudas a entidades protectoras de animais que administren refuxios na provincia de Ourense a través da inclusión da preceptiva orde de axudas en réxime de concorrencia competitiva. Propoñemos destinar 40.000 euros a axudas a entidades protectoras de animais para o desenvolvemento de campañas de actuacións e actuacións de sensibilización con especial incidencia na poboación en idade escolar a través da inclusión da preceptiva orde de axudas en réxime de concorrencia competitiva. Propoñemos destinar 10.000 euros para actuacións en investimentos relacionados co benestar e os cuidados animais e outros 10.000 euros nun programa de asistencia técnica para a implantación de plans de control ético de gastos feirais. Propoñemos que este total esta cantidade, que suma 110.000 euros, salga da partida 2260291.211, que é adicada a información e publicidade de Corporación Provincial, e sea engadida no capítulo 22.799.16.911. Isto é un compromiso que xa se levou a cabo en outras diputacións e agardamos que da súa sensibilidade que o teñan en conta e que non se queden tamén con moitas outras cousas fora desto. E a seguinte emenda sería relacionada co termalismo, porque nos pensamos que se a aposta real ou a aposta polo termalismo é unha aposta real, pois ten que concretarse en unha aposta con números sobre a mesa. Entón, nós o que planteamos é da mesma partida que indicaba anteriormente, da dedicada a información e publicidade, Corporación Provincial, que ahora mesmo ten unha dotación de 805.000 euros, propoñemos de traer
300.000 euros para adicarlle o capítulo 62702 31331, que se contaba ahora mismo con 200.000 euros, e elevalo hasta os 500.000 para actuacións en investimentos relacionados co termalismo, e incrementar a partida 22706-31331 estudios e traballos técnicos termalismo, que actualmente conta con 70.000 euros, pois noutros 80.000 levalo un total de 150.000 euros. De momento, nesta miña primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia orensana. Hola. Dicen que lo bueno, si es breve, 2 veces bueno. En este caso no va a ser así, no va a ser breve, pero voy a intentar hacerlo ameno para que parezca breve. Total, que antes de nada, retomando el punto de antes, dije lo del foto del foro de la región, que la tenía aquí tienen ustedes, ¿no? Para que vean que no miento, pero en cualquier caso lo pueden ustedes ver en YouTube. Los foros de la región ya aparecen, pues muchas veces ven ya cuánta gente va. A veces van 5 personas, a veces está cheo, para que vean realmente cómo es realmente tirar el dinero, ¿no? Bueno, estamos ante el debate de lo que serían los últimos presupuestos de José Manuel Baltar vivo como político, ¿no? Porque a partir de mayo será un cadáver político. Y son los últimos presupuestos como José Manuel Baltar, porque como ustedes saben, José Manuel Baltar tiene en estos momentos 14 diputados y los demás tienen 11. Si baja a 2, a 13, si baja a 2, a 12, pues ya ha perdido la mayoría absoluta y entonces pasará a mejor vida y suponemos que tendrá que volver de funcionario. Él se ríe, pero él me hace gracia porque cuando gana las elecciones el PP, él saca pecho diciendo, esta es mi gestión. Y ahora que las van a perder porque el PP está en horas bajas, dirá, ay, es que es culpa del PP. O sea, tiene un borro que se lo pisa, ¿no? Es prácticamente inevitable que con la caída del PP, obviamente, y teniendo en cuenta que nosotros vamos a convencer a la población de que se entiendan que es un sistema perverso donde votando a un alcalde del PP estás votándole a él, pues mucha gente va, obviamente, a retraer el voto. Y eso va a influir, incluido en Aveiga. Va a influir menos, pero también va a influir. ¿Verdad, Plácido? En Muiños va a hacer estragos ese mensaje. Y en Lobios también. Bueno, total, que son los últimos presupuestos. Decir que José Manuel Baltar es como un niño pequeño, porque hoy salí en la radio hablando y decía que es la primera Diputación de España que presenta los presupuestos para el año 2019. La primera Diputación de España, ¿no? Y después también decía que conseguirían el mayor remanente de la historia de esta Diputación. Ambos parámetros son parámetros de niño pequeño. Yo recuerdo cuando estudiaba en el conservatorio, en primero de solfeo, teníamos 7 años y salíamos corriendo de clase a ver quién era el primero que llegaba al portal. Llegué primero, ¿no? Esa era de aquellas no se estudiaba en un piso que había ahí en el centro, ¿no? No en las estaciones de ahora. Y era quien, entonces llegué primero, ¿no? Pues esto igual, si jugar al partido de fútbol diría, fui el primero en ponerme las botas. Es un niño pequeño, ¿no? Entonces, en vez de realmente importar lo que importa, se dedica a parámetros que son absurdos. El primero de la Diputación. Por otro lado, le está llamando inepto a Jesús Vázquez, al alcalde de Orense. Cada vez que José Manuel Baltar diga, soy el primero en hacer presupuestos y hace uno por año, está diciendo que el otro es un inepto, porque el otro tardó 3 años en presentar presupuestos en el Concello de Orense, Jesús Vázquez. Y cuando los presentó ilegales según el interventor. O sea que cada vez que José Manuel Baltar saca pecho, está diciendo que hacer presupuestos no es difícil, porque el otro dice que es dificilísimo. Dice que esto es muy complicado. O sea, realmente está dejando en evidencia a Jesús Vázquez lo malo que es. Este los presenta uno por año, lo cual es lo normal, está bien, es su obligación, pero que saque pecho de ser el primero de España es algo absurdo, es de niño pequeño. Lo que importa es que sean unos presupuestos bien hechos, no ser el primero de España. Y lo digo porque realmente lo que va a quedar para el legado de José Manuel Baltar, y creo que es pertinente en este debate de presupuestos, es que es la primera vez en la historia, que ocurre este año 2018, que estamos donde hay más población pasiva que activa, en Orense. Es la primera provincia de España, eso sí que es un dato importante y no lo otro, de que es donde hay más población pasiva que activa, es decir, hay más gente dependiente que realmente los trabajadores. La primera provincia de España es Orense. Pero es que además de eso, fuimos mofa estos días, en la radio fuimos objeto de burla, en la radio no, en las televisiones nacionales, y aquí lo tenemos, por ejemplo, como salen aquí personajes de todo tipo, pues burlándose de Orense, porque esto realmente es lo que cuenta. El primer sitio donde se transforma esto, a ver si lo oímos. ¿Se oye o no se oye? Un pueblo de Orense, ahí está, sí. Un pueblo de Orense, Espera un momento, su vieja escuela como tanatorio tras perder. Un pueblo de Orense reabre su vieja escuela como tanatorio tras perder la mitad de su población. Se ríen todos. Muy fresquito también, muy riquito. Como ya no hay niños, los ancianos se lo van quedando todo, esa gente se lo hace para ellos. Bueno, pues Orense es objeto de burla en todo el Estado español, en clubs de la comedia y todo eso, por la gestión de este señor. Los parámetros realmente que cuentan son estos. Cogió la provincia con 340.000 habitantes y la va a dejar con 295.000. Es decir, ese es realmente el legado de José Manuel Baltar. Bueno, pues vamos ya a empezar con los presupuestos.
Esto lo descubrió Democracia Online hace unos años y el hecho de que él no haya rectificado es que demuestra que le importa un bledo lo que es la democracia, la gente y todo eso. Estos son los presupuestos de José Luis Baltar, padre, en el año 2009, 86.053.000 euros. En el año 2010, los presupuestos de Baltar fueron 84.950.000. En el año 2011, 73.020.000 euros. Y en el año siguiente, ya, 2012, 71.023.057. Vale, presupuestos normales con los números mezclados. Y este es el momento en que José Manuel Baltar cogió el mando. En el año 2003, presupuestos 66.307.000. ¿Vale? Delante de cada cero siempre tiene que haber un 7, que es su número predilecto. No olvidemos que se casó el 7 del 7 de 2007 a las 7 de la tarde. Y presumía de ello. En el año 2014 los presupuestos fueron de 73.700.000. Un 7 siempre tiene que preceder a todos los ceros. En el año 2015, 75.707.000. En el 2016, 77.700.000. En el 2017, 77 millones. En el 2018, 80.700.000. Y en el 2019, 82.700.000. Sí, 82.700.000. En el 2018, 80.700.000. Y en el 2019, 82,7. Bien, esto demuestra que para él esto es un juguete. Cuando una persona confecciona los presupuestos de la Diputación y lo ajusta a su número fetiche, a un fetiche, es que realmente es una persona que tenía que estar incapacitado, tenía que estar inhabilitado, no tiene otra. Y vosotros sois las marionetas que le reís la noria a este señor. O sea, un majara que hace los presupuestos de la Diputación según su número fetiche. O sea, imaginaros a qué nivel estamos con esta persona, ¿no? Bueno, pues esto queda lo que es medible no es opinable. En este caso, la interventora es la que realmente avaló estos números, ¿vale? Bien, la siguiente aberración que tiene es la que va a llegar con deuda cero en el 2019 y con un gran remanente de crédito. Claro, vamos a ver, primero, si no gastas dinero en inversiones o gastas menos de lo que puedes, obviamente la deuda es cero. Plácido hacía un razonamiento absurdo hace unos meses y decía lo siguiente, decía, es que una vez que pongamos la deuda cero, podremos invertir. Pero esto es como el chiste, podremos invertir más. Una vez que cancelemos la deuda, podremos invertir más. Eso es como el chiste del tío que va con un yunque, aquí de 30 kilos, y dice, ¿para qué llevas un yunque? Y dice, por si alguna vez me persiguen, lo tiro y corro más. Esto es lo mismo, porque claro, dices tú, a partir del año 2019 podremos hacer más inversiones. Pero ¿por qué esperar? O sea, ¿por qué vas ahora a tener un sacrificio de hacer pocas inversiones y en el 2019 sí? ¿Por qué no las haces ahora y compaginas y reduciendo deuda con inversiones? ¿Por qué ahora no es bueno hacer inversiones y es bueno hacer a partir del 19? Porque le importa un bledo las inversiones. Lo único que quiere es colgarse la medalla y decir, hey, dejé la deuda en cero. Pero claro, que dejar la deuda en cero es muy fácil. Si no haces gasto, es normal que la dejes en cero. Porque el tío cree que está haciendo falacia de falsa analogía. Cree que es como una empresa privada que reduce la deuda. La empresa privada tiene que generar recursos. Una administración no genera recursos. Le dan dinero y los tiene que gastar. Si no lo gastas, es normal que la deuda la reduzcas. También lo está haciendo Jesús Vázquez. Jesús Vázquez es el peor alcalde de la historia de España, no de Orense, de España. Jesús Vázquez va a reducir la deuda a cero. Normal, en 4 años no hizo nada en la ciudad, todo el dinero que le manda el Estado y que cobra del IBI, tiene que obligatoriamente amortizar deuda. Pero fíjate hasta qué punto es una locura lo que estáis haciendo de amortizar deuda, que teníais que hacer inversiones. ¿Por qué? Porque la deuda de esos créditos es prácticamente cero, que son unos créditos especiales que se sacaron en su día que hoy ya no existen. Unos créditos que tienen interés cero. Es de locos, cualquier analista contable lo diría, que si tú tienes un crédito al 0%, que quieras amortizarlo. Déjalo ahí. Ya lo amortizarás cuando Orense no necesite inversiones. Gasta el dinero en inversiones. ¿Para qué matas un crédito que está al 0%? Ningún avalista normal, contable normal, daría lo que hay a esto. Bueno, sin embargo, presume de la deuda cero y remanente, que es absurdo, pero lo que sí quería presumir, que era bajar el personal al 30%, ahí no lo consiguió. ¿Por qué? Porque le dijeron los alcaldes, un momento, que si bajamos el personal no hay votos, que aquí hay una red clientelar, porque aquí cada voto se curra luego en los pueblos por la familia, mata para conseguir votos. Y tú lo sabes bien, Plácido, que tienes varios enchufados en la zona de... ¿Dónde era? ¿Lobios o Muiñas? Bueno, y entonces, ¿qué ocurre? Esa red clientelar no se puede matar. Entonces ahí sí que es igual que el padre. Está en el 39,2% si le metemos a los del INORDE. Con lo cual, los gastos de esta administración, el personal, la red clientelar de enchufados, ahí no la bajó. Presumía que iba a bajarla, pero, como suele decir, hostias. Bueno, el número de empleados de esta diputación es propio de una diputación de una provincia de 1,5 millones de habitantes, no de 300.000 habitantes. Lo único que busca, obviamente, es política de imagen. Cada ciudadano nos cuesta 100 euros, cuando realmente en cada diputación, por cada empleado público, se están pagando 50 euros por barba. Aquí en Orense nos cuesta el doble, 100 euros, por todo eso. Bien, la diputación es básicamente... Ocurre lo siguiente. El otro día Plácido justificaba la existencia de las diputaciones y utiliza una falacia
que todavía tengo que acuñarla, porque algunas falacias estáis haciéndolo tan bien con las falacias que hay que actualizarse constantemente, ¿no? Y muchas no existen, hay que acuñarlas, ¿no? Y entonces decía Plácido que las diputaciones existen porque, coño, hay que dar ciertos servicios a pueblos, a ciertos pueblos pequeños, municipios pequeños, que obviamente por sí solos no podrían. Entonces, con esa justificación, no, pues justifica un monstruo que realmente se excede. Es decir, lo que se está utilizando actualmente de los 82 millones de euros es que se está dando de servicios 41 millones, prácticamente la mitad. Y aquí va el personal. ¿Qué ocurre? Que luego hay otros gastos de personal. Vamos a ver, de los 30 y pico millones que es el gasto de personal, hay que añadirle lo que es el gasto añadido al personal, que son las instalaciones, la luz, todo eso, ¿no? Que se va en torno a 20 y pico millones, lo que es todo el extra. Bien, resulta que una parte de ese personal, es verdad, la utilizáis en obras y servicios. Una parte muy pequeña. Entonces, más o menos de los gastos que hay aquí, de 51 millones, 11 están justificados. Con lo cual, de esos 51 millones que tenemos de los gastos de personal, más todo lo que conlleva anexo los gastos de personal, que serían 51, vamos a quitarle 10 porque sí que es verdad que tenéis brigadas que hacen servicios, y algún abogado que hace apoyo de servicios jurídicos, y algún arquitecto que apoya también a los concellos. Todo eso es un servicio común que es justificable. Y eso serían aproximadamente 11 millones, más los 30 que se gastan realmente en darle dinero a los concellos, en transferencias. Con lo cual, tenemos que, para gastar 82 millones de euros, para suministrar 41 millones de euros, otros 41 se están gastando en lo que son los recursos. O sea, que sería como si nosotros echamos gasolina y para llenar el depósito, si gastamos 100 euros, 50 se tiran según quitamos la manguera. Es decir, aquí para invertir 41 millones de euros en la población, 41 millones de euros, gastamos 41 en personal, no en personal de brigadas, en 41 en personal burocrático, con los gastos que conlleva. Entonces, dime tú, Plácido, si eso justifica, porque con 40 millones íbamos que chuta. Es más, de los servicios comunes son en torno a 10 millones de euros, porque los otros son gastos que no son de servicios comunes, son subvenciones que se quieren hacer porque sí, que podrían venir perfectamente de la Xunta. Con lo cual, la Diputación no se justifica más allá de 10 millones de euros, no se justifica. Y en todo caso, el dinero que se reparte, la mitad se queda en gastos burocráticos, con lo cual es algo perverso y es, como decía el cuadro de Goya, de Saturno devorando a sus hijos. Es lo mismo, esta Diputación devora a su propio hijo, que son, obviamente, los ciudadanos. ¿Qué más? Respecto a todo esto, decir que otra inepcia de José Manuel Baltar. Ha conseguido captar en fondos europeos, en subvenciones, 100.000 euros. O sea, la Diputación de Ourense ha conseguido 100.000 euros, que eso no paga casi ni el sueldo de los empleados dedicados a eso, para conseguir las subvenciones. O sea, el personal que tiene para conseguir subvenciones europeas, es mayor que los 100.000 euros, que no olvidemos que perdisteis 15 millones de euros de subvención del Plan Edusi, la única provincia que lo perdió. Ourense, la única ciudad, cuando Vigo, Coruña y todo eso lo consiguió. Aquí Ourense delegó en la Diputación y perdió el dinero. Bien, decir también que aquí, y al igual que en el Ayuntamiento de Ourense, hay privilegios para los funcionarios. Tenéis 300.000 euros para que los funcionarios puedan tener adelantos de si necesitan dinero, se le dan adelantos a un crédito a un interés del 0%. Pero ¿por qué a una persona que gana un sueldo de 5.000 euros al mes le hay que dar un préstamo al 0%? Por ejemplo, la exmujer de este señor, que la empleó en el teatro principal y tiene un sueldo desorbitado de 4.000 euros al mes. Y además pide créditos y se le facturan al 5%, porque todo eso es público. Oye, pues vaya jeta, ¿no? Cuando cualquier persona que está apretada lo tienen que pagar ellos. Bien, llegamos entonces luego a lo que es el gasto arbitrario. Como son elecciones, hizo una jugarreta, una picaresca, supongo que le ayudaría a Plácido en esta jugarreta, que es que, en vez de hacer las transferencias habituales que hacía normalmente, como iba a tardar, cambió el modo de hacerlo para que el dinero en todas esas partidas, que son en torno a 4 millones de euros, vayan directas a los concellos porque es año electoral. Entonces, no sea que el dinero le llegue en abril y llegue tarde. Entonces, hay que darlo ya porque es año electoral y tiene que tal. Y entonces cambia el forma de dar el dinero para que le llegue ya. Y deja fuera a Allariz, Carballino, Berín, es decir, los concellos donde no gobierna el PP. Hombre, esto de aquí realmente tenía que estar prohibido. Este señor tenía que ser aquí esposado. Utiliza el dinero público solamente para rédito electoral. No le da el dinero a los concellos según le haga falta, no. Según sean las siglas del PP. Donde no gobierna el Partido Popular, pues además le podía mandar 5.000 euros a Allariz, que no le manda nada. Y entonces, donde por ejemplo está ahí Muiños, Plácido, le manda 254.000 euros. Y después, a sitios como Carballino y Berín, que son muchísimo más grandes, por 0 euros. Es una tomadura de pelo. Claro, a Plácido le manda 150.000 euros ahora. En todos los meses le está mandando una cantidad de dinero. Es la forma también de pagarle que sea el que dé la cara por él.
porque é o que fala nos debates, porque este non fala nada. Bien, los clásicos ya hemos hablado de ellos en la Diputación. Seguimos gastando 1 millón de euros que se pierden, no que se gastan, que se pierden en el teatro principal, otro millón en el centro Marcos Valcárcel, el antiguo edificio Simeón, y otro millón en el Paco Paz. Es decir, cada día se pierden 3.000 euros en esos sitios, porque las entradas no llegan. Es decir, el déficit es de 3.000 euros. Y vuelvo a decir la pregunta de siempre. En el teatro principal, ¿cómo se puede perder 3.000 euros al día? Porque yo hago un teatro principal en el que tengo un margen de 3.000 euros al día y le doy marisco a todos los espectadores con 3.000 euros al día. Dime tú cómo se puede perder. Hombre, muy fácil. Ya lo digo yo siempre. Recuerdo el Xesteira, el cine Xesteira, en la época que más gente entraba, que eran 2.000 personas al día, tenía 4 empleados. El teatro principal, que maneja 100 y pico personas de espectadores, tiene 38 empleados. Pues ahí se van los 3.000 euros al día, ¿no? La Xunta dice que hay que hacer unos programas de asistencia y protección social de en torno al 15%, muchas diputaciones están en torno al 8 o 9, y este lo tiene solo al 5, el gasto realmente interesante de asistencia y protección social. Y luego, pues, obviamente, para meterle la guinda a los presupuestos, tenemos lo que hace con el periódico La Región. Este año no hace una modificación de crédito de 900.000 euros. Como ustedes saben, se le compró el archivo histórico, que es la mayor estafa aquí que ha habido en Orense, una de las mayores. 2.600.000 euros dividido en 3 años. ¿Por qué en 3 años? Porque hay que irle pagando año a año, no sea que lo gasten y luego en las elecciones no le den apoyo. Entonces le va dando 900.000 al año y ahora llega el año electoral. Y ahora hay que pagarle 900.000 euros en el año electoral, los que restan, ¿no? Bueno, pues ¿qué ocurre? No lo hace por modificación de crédito como hizo los anteriores. ¿Por qué? Carallo, no sea que la modificación de crédito se retrase un poco en abril y mayo, él pierda en mayo las elecciones y a la región no llega un duro. Entonces lo cambia y lo mete en los presupuestos para dárselo ya. Que no esperen a arriesgarse por si pierde las elecciones. Ahí donde realmente se demuestra que no las tienes todas consigo. Porque si no harías como el año pasado. Le darías los 900.000 euros llegada la época de siempre. Ah, pero ¿y si pierdes? Y entonces llega un nuevo partido y no eres llave y Democracia en Sana dice que eso no se puede hacer. Entonces, para evitar eso, lo mete ya en los presupuestos, lo mete de una forma totalmente distinta, ¿no? Y ojo, esos 900.000 euros para comprar el archivo de la región, que es un fraude, es la mayor inversión que hace la Diputación este año. Esa es la medalla que te puedes colgar. Los 900.000 euros por un archivo, que es un fraude, es la mayor inversión. Por cierto, el juicio para que se anule esa venta es el 10 de enero. Entonces no te rías tanto que o xuizo en día 10 de enero. Vides de perder hora o do Concello de Ourense co jefe de personal e ainda vos rides. Pois hai que ter valor, Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que xa saludí aquí e non somos conscientes tamén de que este é un dos puntos máis relevantes non só deste pleno, sino tamén do exercicio deste ano. Pero, pese a elo, permítanme que o trate con brevidade e entenderán polo que. Eu podría coller a intervención miña dai un ano aquí, de feito Lina, tamén lin as súas, e unha vez mudadas as referencias temporais e as cantidades, as cifras económicas, podría repetir aquí a intervención tal cal e probablemente non se decatarían vostedes. Tamén é certo que se vostedes fan o mesmo, a min pasaría o mesmo, tampouco me daría conta de que repetirían. E por qué? Que indica isto? Indica continuismo. Estes son os orzamentos que manteñen a mesma tendencia e os mesmos vicios cos de exercicios anteriores. O tempo, iso sí, que a situación da provincia e dos seus habitantes non mellora. Os seus orzamentos aumentan e a provincia devece. Ambas as dúas premisas son certas. Polo tanto, ademais de ser uns orzamentos continuistas, como xa dixen, son os orzamentos que renuncian a mudar a realidade que consume esta provincia. Capítulos 1 e 2 deste orzamento consumen moito máis da metade dos orzamentos, máis de 52 millóns dun total de 82,7 de millóns de euros totais. Vou dicir unha cousa que seguramente é extraño, pero fíxese, nós daríamos por bo este gasto, esta porcentaxe, se esta Diputación funcionase baixo as premisas de, por exemplo, a Diputación de Barcelona e destinase a meirande parte do seu persoal e dos seus gastos correntes a atender as necesidades dos concellos da provincia, a axudarlles a xestionar o día a día duns concellos, vostedes saben o ben, que cada vez están máis afogados por unhas competencias que son impropias,
que non fan máis que aumentar, e, por outro lado, por unha financiación que diminúe. Esa eternamente postergada reforma da financiación local. Canto non se lle aforraría aos concellos desta provincia se esta Diputación do seu personal especializado que o ten estuvese a disposición das necesidades dos concellos? Canto non se melloraría a xestión dos concellos desta provincia? Cumpriríamos, ademais, cun dos obxectivos, senón o fundamental que ten esta institución, de servir de soporte, auxilio e axuda ás entidades locais desta provincia, aos concellos. A entidade local tamén é a Diputación. Dos pinceladas pouco máis dos orzamentos. Non vou entrar no detalle porque si é repetitivo, xa entraron os que me antecederon no uso da palabra e seguramente, pois, desde outra perspectiva, o señor Álvarez do Baño faga o mesmo. Pero dicía dúas pinceladas. Que non decir do Inorde que non estea dito xa? De 2 millóns de euros, un pouco máis por encima, case a mitade vai para persoal, 960.000. E só 128.000 para investimentos. Un instituto que debería de captar fondos alleos, pero que, se miramos o estado de ingresos ou previsión de ingresos, case un 87% provén de fondos da propia Diputación. Mire, ou ben o reformulan ou reorientan, ou se non é mellor, pechalo. A segunda pincelada é as estradas provinciais. Aprobamos no pasado debate Estado provincia unha proposta, creo que era do BNG, rexeitaron a nosa, no que se propuña incrementar a cantidade destinada a estas estradas, que lle prestan un servicio moi importante aos habitantes desta provincia precisamente por esa capilaridade das mesmas, por chegaren a todos os lados. Pois, home, baixan de 2 millóns de euros a 1,5 millón, cando debería de incrementarse, duplicarse ou triplicarse a cantidade de 2 millóns de euros. Son uns orzamentos, pois, que en pouco en nada, estimámoslo nós, van a axudar a esta provincia. Estimámoslo nós e as cifras estadísticas xa verán como nos acaban dando a razón. Manterse e pouco máis. Non son útiles para esta provincia, pois. Nin para meirán de parte dos concellos. Pero, sin embargo, temos que reconocerlles unha certa utilidade, que non é outra que ha de ser un instrumento electoral de cara ás vindeiras municipais. Deixan de ser uns orzamentos desta provincia para pasar a ser uns orzamentos útiles para o seu partido. Como entender senón o reparto da partida de subvencións nominativas entre os diferentes concellos da provincia? Non nos lo explica, señor Álvarez do Baño, o da autonomía municipal, o de pedir dos alcaldes que estimamos nós que o actuar desta Diputación ten que ser outro e non obedecer simplemente a iso. Imaginen vostedes un alcalde que veña aquí e que lle pida ao señor Baltero que presente un proxecto que lle faga unha petición de uns 3,5 millóns de euros, que é o desta partida. Levará a toda? Entendemos que non, que hai que repartir con certo criterio e con certa xusticia. A que obedece, pois, este reparto? Trátase dunha lotería de Nadal adiantada ao mes de outubro? Hai concellos nese reparto, concellos que levan máis que os 4 concellos con alcalde socialista agraciados neste reparto. Son, pois, uns orzamentos que máis ben responden, salvo que vostede nos convenza, a criterios decimonónicos, clientelares, nin asomo desa provincia intelixente que debería de administrar e distribuir os fondos dunha maneira xusta, equitativa e con os criterios obxectivos. Remato xa, dixen que iba a ser breve, e vou no selo. Remato dicindo que para nós, a parte do dito, son uns orzamentos decepcionantes que desminten, o discurso modernizador do presidente desta institución. Ao final, son os orzamentos de sempre para unha provincia que xa pouco ou máis pode agardar. Moitas gracias. Grupo Popular. Perdón. Gracias, señor presidente. Despois de escoitar os meus colegas dos grupos da oposición e, sobre todo, a lección magistral do señor Pérez Jácome, donde, entre outras lindezas, lle cantou entierro políticamente ao señor Baltar,
teña cuidado con esas profecías, teña cuidado, que a mellor leva algún disgusto como lle pasou nas eleccións autonómicas, que iba a ser vostede chave, e ainda ten unha aposta comigo sin pagar, non se olvide. Eran 2 e resulta que non foron ningún cuarto de un, non? Pero, bueno, está usted no seu dereito de pensar así. Nós, evidentemente, non lle pensamos así, espero que os cidadáns desta provincia tampouco. E dito isto, ao grano, como se dice por aí, non? Como todos saben, a Deputación de Ourense contará este ano cun orzamento, inicialmente, de 82,7 millóns de euros, o máis alto da súa historia, iso tamén hai que dicilo. O do Inorde, xa se dixo aquí, será de 2.048.000 euros e así foi aprobado tamén no Consello Rector o pasado 19 de setembro deste ano. Uns orzamentos que, agás o do ano 13, en plena crise, non o olvidemos, non deixaron de medrar, o que pon de manifesto a capacidade de xestión deste goberno provincial, pois pasamos do entorno de 70 millóns no ano 12 aos 83 para o próximo exercicio. Prácticamente incrementamos 2 millóns de euros cada ano. Debo destacar tamén unha vez máis, dando cumprimento ao noso plan 15-19, a Deputación de Ourense convírtese na primeira administración pública de España, xa vexo que a algún lle fai gracia, pero non é así, en aprobar os seus orzamentos para o vindeiro ano. Os últimos deste mandato, que non quere dicir que sean os nosos últimos, señor Pérez Jácome, o que facilitará, sin duda, e se vostede fora alcalde, como somos moitos, valoraría isto que lle acabo de dicir. Isto facilitará, sin ningunha duda, a planificación e anticipación de programas e proxectos a desenvolver no 2019. Todos, con tempo suficiente, sabremos o diñeiro que nos corresponde na Deputación Provincial e iso facilitará que fagamos as nosas propostas con tempo suficiente. Non obstante, para nós, o aspecto máis sobresaínte deste proxecto económico é o cumprimento da previsión de débeda cero para o final do mandato. No próximo mes de abril esperamos que sea definitiva esa débeda cero. E que supón a débeda cero, señor Pérez Jácome, que a usted lle fai tanta gracia, a usted e a algúns máis? Pois isto para nós é un fito, porque así debo calificala, un fito. Significa calquera cousa menos mala xestión, como usted nos quere dicir. Pero, bueno, é a súa filosofía. Espero que non goberne nunca a cidade de Ourense, porque senón apañados vamos con esas filosofías. Un erro tremendo de valoración para nós, dado que a débeda cero ofrece unha enorme seguridade á Diputación e aos concellos que son e serán os principais beneficiarios da nosa acción de goberno. Grazas á débeda cero, podremos afrontar novos compromisos financeiros. Enténdese que en condicións beneficiosas para esta institución é cos que deseñar novos programas, plans e proxectos. Ademais, señor Pérez Jácome, de que, en certo modo, estamos obligados por lei a tender a acabar ou rematar co endebedamento. E, en certo modo, xa lle digo, sería para discutir moito tempo. Pero ainda hai máis, pois estímase que grazas a esta boa xestión que vimos realizando, tamén imos ter outro dato histórico como é o remanente, posiblemente, máis alto da historia desta Deputación. Algo que tamén a usted non lle importa, pero, bueno, a nós sí, e aos concellos desta provincia, como logo direi, tamén. E, de novo, iso permitirá-nos incrementar a cooperación cos concellos, pero tamén coas entidades, asociacións e colectivos que están a realizar importantes actividades por a nosa provincia. É dicir, facer Ourense é facer provincia, porque se ben somos o concello dos concellos, non imos limitarnos a ser simples repartidores de cartos como pretenden vostedes, ou algúns de vostedes, nunha visión simplista do papel que deben xogar as deputacións provinciais. Para nós, as deputacións tamén teñen que construir provincia, aportando unha visión global e integradora do territorio, lonxe de simples criterios localistas. Dito isto, compre salientar algún dos eixos deste proxecto de orzamentos para o ano 19, no que vimos de consolidar plans e programas que estamos realizando a través deste mandato. Así mantemos o plan estratégico de termalismo, con 510.000 euros, unha área pola que apostamos e seguiremos apostando como recurso potencial para a provincia.
como capital termal que somos e cun futuro increíble ás portas da chegada do AVE. Mantemos o Plan de Fomento de Empregabilidade con 1.830.000 euros, do Programa de Mocidade con 540.000 e máis o Plan de Cooperación á Rede Viaria Provincial con máis de 6.212.000 euros, máis os preto de 400.000 para a reforma integral da estrada Vilar de Bos, Vilarello da Cota. Un plan de cooperación que tamén contempla o financiamento de gastos correntes para aqueles concellos que acrediten insuficiencia financeira e orzamentaria, como máis adiante aclararei. Nesta visión global de provincia da que falaba antes, debo lembrar a importante actividade do INORDE, que xa vexo que sigue sin gustarlles a todos ustedes. E a súa importancia onde está? Pois está no desenvolvemento local do turismo e tamén no desenvolvemento económico desta provincia, e para elo contará, como dixen antes, cun orzamento de 2.048.000 euros. Non esquezamos tampouco outros 400.000 euros do plan de natalidade ou incremento hasta 1.200.000 euros do programa de acción social en cooperación cos concellos, o chamado Ben Ourense. Falemos tamén das achegas no ámbito deportivo, con 400.000 euros, do Plan Tarazana para actividades recreativas e culturais con 200.000, a subvención que se aumenta aos 52.000 euros para o Rally de Ourense, ou o compromiso ca formación coa UNED e a Universidade de Vigo, cunha achega para a Universidade a distancia de case 431.000 euros e de 220.000 para a Universidade de Vigo. Permítame tamén que cite dous capítulos que teñen a súa importancia para os nosos concellos. O primeiro, unha importantísima axuda deste goberno provincial para as entidades locais que podrán dispoñer para outras necesidades do diñeiro que aportaban aos GES. A Deputación aportará os 813.000 euros que achegaban os concellos para financiar os grupos supramunicipais de emerxencias. E aínda máis, nunha clara aposta pola mellora dos servizos de emerxencia na provincia, o Consorcio Provincial de Incendios disporá de algo máis de 1.400.000 euros para o seu funcionamento no ano 19. E dito isto, anúnciolle xa, señor Rodríguez Suárez, que votaremos en contra das súas emendas que, polo que se pode apreciar, e eu digo con todo respeto, son froito máis ben das presas e da necesidade que teñen vostedes ás veces de dicir algo, sea o que sea. Na miña segunda intervención dareille suficientes argumentos ao respecto. E remato xa, señor presidente. Señoras e señores deputados da oposición, vostedes, interesadamente e de maneira totalmente oportunista, soben cifras neste proxecto económico. E soben cifras porque a súa única proposta, teimuda proposta, é tirar da calculadora e repartir os cartos, insistindo en que así o fan as outras deputacións galegas, aunque polo que vexo o señor Fraga Cibeira non pon de exemplo nin os compañeros de Galicia, ten que voar máis alá e nos vamos a Barcelona. Esperemos non copiar nada do Procés. A nosa estrategia de provincia é outra ben distinta que vai máis aló dunha mera administración que reparte cartos, pero os recursos dos que dispomos, seamos serios, son os que son e non dan para máis. E remato xa, que como ben dixo o noso presidente, e nós compartimos as súas palabras na súa totalidade, estamos en todas partes a diferencia de outros gobernos e vamos a seguir actuando con arreglo á nosa carta de servicios que non teñen precisamente outras administracións, dicindo en cada momento que facemos e como facemos. Este goberno non deixa nin deixará de innovar con un discurso ambicioso e positivo, defendendo sempre unha visión integral de Ourense. Nese camiño estamos e nese camiño seguiremos estando e así o decidirán, estou seguro, señor Pérez Jácome, os ciudadanos desta provincia. Moitas gracias. Iniciamos unha segunda quenda de intervencións. Ten a palabra o Bénega. Moitas gracias, señor presidente.
Ben, eu nesta segunda quenda tamén vou intentar ser moi breve, porque suscribo totalmente a tesis do portavoz do Grupo Socialista. Despois de 4 anos debatindo a respecto dos orzamentos, pois o debate poderíamos retrotraelo ao ano 2016, ao primeiro día, e eu creo que tanto por unha banda como por outra, pois os argumentos serían basicamente os mismos, e desde logo, visto desde esta banda, pois tamén resulta un pouco frustrante ver que pois ese esforzo que faz ou en aportar unha visión diferente, outra alternativa, ves que pois choca habitualmente, sistemáticamente contra este muro. E desde logo, nos, xa dixen na miña primeira intervención, non temos ningunha esperanza en que vostedes sean os que cambien este estado de cousas, e desde logo, sobre todo, pensando en que a vostedes lles vai ben, tal como están ahora mismo planteadas o funcionamento desta casa, non das diputacións, senón desta diputación e desta casa. Entón, como lles vai ben, normalmente xa tamén o día aquí el dito de que se algo vai ben, pois non esperes que o cambie. Co cual, nós agardamos, sí, que os cidadáns, os veciños e veciñas da provincia de Ourense, pois den oportunidade a que realmente se pode demostrar na práctica que a xestión da Diputación se pode levar de outra maneira, porque a foto fixa do que é a súa xestión e do que é o resultado, máis que a súa xestión, o resultado da súa xestión desta provincia, pois xa adiantou tamén o portavoz de Democracia Orensana na primeira intervención, ese titular de que se reconvirte unha escola unitaria en tanatorio nun dos concellos da provincia de Ourense, pois é a foto fixa de realmente os resultados e como estamos e como a donde nos trouxeron pois as súas políticas. E máis alá da chanza que se facía por aí, que desde logo non comparto, pois non deixa de reflejar unha situación gravísima e que debería merecer toda a nosa atención. Volvendo aos orzamentos, ou seguindo nos orzamentos, vostedes pois, tamén sacaban peito a respecto do incremento, efectivamente, eu tamén facía algunha referencia na miña primeira intervención. A respecto dos últimos orzamentos da anterior legislatura, vostedes incrementaron o orzamento pois, prácticamente nun 10%. Os gastos de personal neste mesmo período pois, aumentaron prácticamente nun 20%. Lonxe estamos, logo de cumprir a promesa do señor presidente e a que eu facía referencia tamén na miña primeira intervención. Pero que isto tamén, ao fin e ao cabo, non deixa de ser pois, unha entelequia, unha ficción, porque a estes 82.000 euros, ou sea, estes 82.700.000 euros, pois xaneiro, febreiro, entre xaneiro e abril do ano que ven, haberá que añadirlles pois, os habituais 14, 15 millóns de euros que supoñen unha emenda á totalidade do seu propio orzamento e que nos levan a unha cantidade total que é a que se ven xestionando últimamente pois, de uns 90, 95 millóns de euros. E vostedes falan, claro, sempre nos dicen que isto é un modelo de cooperación, que a cooperación non é só dar cartos, parecenos moi ben, é o discurso habitual, pero nós, volvo a insistir, entendemos como cooperación precisamente o dar cartos. Que mellor cooperación necesitan habitualmente os concellos de toda a provincia, todos os concellos, e nós que estamos nun concello, cada un no seu, o vimos habitualmente, que a queixa habitual, cando lle solicitas algo ao alcalde de turno, é que non ten recursos, que non ten cartos. Entón, que mellor colaboración, que mellor cooperación cos concellos, pois que garantirlle, como nos propoñíamos e como seguimos propoñendo e seguimos defendendo, recursos estables, coñecidos, que lle permitan programarse, que lle permitan acometer unha cooperación e investimentos sostidos ao largo do tempo, e non pois o que nos teñen agora vostedes acostumbrados e o que teñen sobre a mesa, que é o habitual de sempre, que teñen un plan provincial de cooperación, que este sí é para todos os concellos, de 4.440.000 euros, onde a cada concello lle tocan eses 48.000 máis os 276.000 euros en proxectos, outros 3.000 euros máis por o concello, e despois teñen prácticamente a mesma cantidade, 3.551.000 euros, nun plan B que só beneficia a determinados concellos. É dicir, os concellos da nosa provincia non son todos iguales, por o que se ve, porque unes van a arrancar o exercicio 2019 pois hiperdopados, hipersubvencionados, e outros pois, van a arrancar, como sempre, pois con estes 48.000 euros que pouco lle permiten ou prácticamente non lle permiten nada. E claro, neses concellos, pois, os
os nomes habituais, concellos como Muiños, concellos como Bande. Que lle vou a dicir? Están aquí, están nos seus orzamentos. Simplemente, adicando isto e repartindo sin máis criterio co proporcional sobre no plan provincial, pois daría que prácticamente poderíamos doblar o plan provincial. Simplemente repartilo obxectivamente, sin ningún outro criterio que o criterio lineal, pois estaríamos falando dunha cantidade prácticamente do doble. E este é o seu modelo de cooperación, este é o seu modelo de cooperación cos concellos e, desde logo, é un modelo que nos entendemos que vostedes non van a mudar e terán que ser os veciños e veciñas da provincia de Ourense votando a outras alternativas ás que muden esta forma de facer as cousas. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola. A ver, Plácido, vamos a hablar de alcalde a futuro alcalde en este pleno. Vamos a dejarnos ya de tonterías. Vamos a ver, mira, en las elecciones, primero, yo creo que te equivocas mucho en los datos, porque dices, efectivamente, nosotros hasta los genios se equivocan, y yo me equivoqué. No broma. Porque realmente, pero dijiste tú, dixeches que ibas a quitar dous diputados nas autonómicas e non quitaches nin cuarto de un. Si, quitamos 3/4 de un, tuvemos 1.700 votos, estuvimos a nada de conseguir 10.000 votos, que son uno. O sea, que non é certo se que estuvimos tan lexos. Dixeches, Plácido, a quién voy a creer? ¿A ti o a mis ojos? ¿A quién debo creer? Dijiste antes que estos presupuestos eran los más altos de la Diputación, ¿sí o no? Pues resulta que, ¿a quién voy a creer? A ti o a mis ojos. Yo tengo aquí un papel de la Diputación, datos oficiales, y los presupuestos de este año son 82.700.000 euros. Pero es que en el año 2009 eran 86 millones y en el 2010 84 millones. Entonces, ¿de dónde te sacaste que eran los más altos? Y si así lo fueran, es irrelevante, porque la Diputación no tiene ningún mérito recaudando dinero. Efectivamente, son los más altos o mejor de la era de J.M. Baltar. ¿Por qué? Porque las administraciones, desde que salimos de la crisis, cada vez ingresan más dinero, reciben más dinero del Estado. Pero, hombre, ¿dónde está el mérito? Los más altos de la historia, si él no recauda el dinero, ¿no? Es un dinero que viene todo de transferencias, pero bueno, no sé de dónde viene tal. Bueno, yo quiero que me digas este dato. El gasto social de esta Diputación está en torno al 6%, y una Diputación como la de Pontevedra en torno al 14%. Esos son números, ¿no? Esos son contas, y el resto son contos. Decías que, me decías que otra vez volviste a achacar que sois los primeros de España. Está claro que sois presupuestadores precoces, nada más. Simplemente eso, que hacéis los presupuestos, sois un presupuestador precoz. Y cada vez que decís la importancia de tenerlos aprobados en tiempo y forma, estáis diciendo que el alcalde de Ourense es negligente, porque durante 3 años no llevó los presupuestos a pleno. Cada vez que Baltar se cuelga una medalla diciendo los presupuestos son importantísimos, tenerlos aprobados en tiempo y forma cada año, está diciendo que Jesús Vázquez es un desastre. Por cierto, que Jesús Vázquez, que es el candidato de Ourense, que va a ser tu perdición, porque en Ourense van a caer a la mitad de votos. Y si pierdes Ourense y algunas villas más, entre ellas las que ahora, por ser una persona ruin, no le estás mandando dinero, pues se lo mandas a los municipios donde gobierna el PP, van a ser tu perdición, eso esperamos. No dijiste nada que nosotros ya lo anticipáramos, volviste a hablar de la estupidez de la deuda cero y todo eso, cuando sabes que el Estado te obliga a amortizarla, si no gastas tienes que pagarla. No rebatiste nada de lo absurdo que es pagar cuando tienes intereses cero, a que viene a amortizar la deuda. Me hablaste del plan de natalidad, o sea, siendo una provincia que es la que más pierde población de España, y aún encima decís que tenéis un plan de natalidad. Hombre, ocúltalo, está bien que lo tengáis, pero no presumes, joder. Es como si un tipo llega de último en una carrera y diga, voy dopao. Coño, pues, ¿me entiendes? Que lo diga el primero, pero el último que diga va dopao, esto es igual. O sea, son os peores en natalidad y dicen, tenemos un plan. Joder, pues, a ver se vai ser culpa do plan, por o que perdemos natalidad. Xa che dixen hai que un día, que non sei que plan podedes ter. O único xa dixen hai que un día, se pinchades os preservativos ou algo. Non sei que plan tedes oculto de natalidad. E nada máis, que esto de aquí, vuelvo a decir, que lo resume lo que dije antes, el tema de eso, del padre que devora al hijo. O sea, realmente la Diputación devora a sus hijos, porque, ya te digo, lo mismo de la gasolinera. Cada vez que gastamos 100 euros, 50 se van en la propia maquinaria. Y una analogía. Ustedes imagínense que ustedes le dan dinero a un fondo de inversiones para invertir. E le dan 1 millón de euros, e le dicen fondo de inversións, eu de comisión cobro 500.000 euros a mitad. Pois é o que fai a Diputación. Por cada servicio que fai, cobro 50% de comisión. Home, pechadas portas xa. Grupo Socialista. Moitas gracias de novo, señor presidente. Apenas unhas breves pinceladas para matizar algunhas cousas de intervencións, sobre todo do señor portavoz do Partido Popular.
Eu entendo, señora Prado Baño, que vostede estea contento con estes orzamentos. Entendo perfectamente, non só como voceiro dun grupo que ten que defendelo, sino tamén no particular no que lle toca ao seu concello. Nada que obxetar, xa lle digo. Eu nunca lle obxetarei nada a un alcalde que busca para o seu concello o mellor e busca os fondos. Así me gustaría que lle fose para todos, Pero, a maiores desto, eu creo que é conveniente facer unha lectura máis fonda e para ello convén plantexarse unha serie de dúbidas e unha serie de preguntas que probablemente usted ao mellor no seu foro interno as plantexa, ao mellor públicamente non, pero para iso estou aquí para plantexarllas públicamente. Mire, vostede fala de que son os orzamentos máis elevados. Bueno, está ben, pero non con eso abonda. Depende de como se repartan e depende dos obxectivos que teñan. Tamén fala de que son os primeiros en aprobalos en España. E di vostede de que facilita a planificación de programas e proxectos. De acordo. E di vostede textualmente, todos saberemos o diñeiro que nos corresponde. A miña pregunta é, a quen se refire con ese todos? Porque a todos non lles toca. Ese todos equivale a algúns. Porque convén precisar. Fala vostede de veda cero. Está ben, é un obxectivo a acadar. Pero pregunto meu, a vostede seguramente o saiba, da situación de moitos concellos, vostede é alcalde nun, secretario interventor noutro, e seguramente moitos compañeiros seus tamén llo comenten. Cal é a débeda que teñen moitos dos concellos? Cal é o período medio de pago que teñen os proveedores? Cales son as dificultades que teñen? Seguramente que as saiba como a min. Debe esta Diputación, aparte de ter a débeda cero, loable, por certo, deixar de axudarlles aos concellos que se topan nestas dificultades, máis alá da xestión mellor ou peor que fixera cada alcalde. É que falamos dunhos préstamos, dunha amortización, entendeu, anticipada deses préstamos, cunhas taxas de interés, dificilmente mellorables. A pregunta é, está xustificada esa amortización anticipada? Despois, fala vostede, e así o dixo, fíxese, teño aquí apuntado tamén, o ano pasado nos decía vostede, na súa intervención, que esta Diputación, refiro, é o goberno dun territorio. A Diputación non é un mero repartidor de cartos. Este organismo non é un mero repartidor de cartos, é un goberno dun territorio. Volveuno a decir esta vez. Estou de acordo. Pero tamén lle digo, de repartir, repartan para todos. Porque que reparto é eso, ese que só lle dá a unhos cuantos? Deixe que os concellos decidan. Dígalle, tócalles tanto. E deixe que os alcaldes, ou alcaldesas, os seus representantes decidan. Iso chámase, vostede sabe o que o di moitas veces, chámase autonomía municipal. Pero autonomía municipal da de verdade. Porque o resto é repartir desde aquí a quen nos parece. Entendo que usted comparte os presupostos e está de acordo, pero se estivera aquí, se estivera na oposición, estaría dicindo o mismo que lle estou dicindo eu agora. É difícil estar de acordo con este reparto. Home, dinos vostede importante actividade do INORDE. Pero mire, que fondos captou o INORDE alleos se esta Diputación lle aporta 87% dos seus ingresos? Mire, un breve resume está aquí. É dicir, home, gastos correntes, actividades deportivas, dotas a cantidade de 140.000 euros, actividade de turismo, 54.820, gastos de formación en emprendedores, 14.000. Isto estamos falando dos gastos correntes, por non lles dicir todos. Gastos profesionais, proxecto europeo Keep On, 32.800. Asistencia a concellos en proxectos europeos, 300 euros. Investimentos reais, 16.000 para investimentos en inmobles, 1.234 para necesidades de procesos de información, 39.000 para o proxecto CRIMMA e 72.460 para o CTC Lima Cábado. Para isto é necesario o INORDE. Dótennos de máis medios que funcione de outra maneira e que sirva para algo. Se non, todo isto que lle estou lendo aquí
E as partidas de gastos correntes que non lin, pode facer perfectamente esta Diputación, sen ter un organismo, non lle quero chamar chiringuito, pero bueno, casi, vamos a dicir quasi chiringuito. Di vostede que só vemos as cifras. Home, só faltaría nos orzamentos non ver as cifras. Pero de todas maneiras, viu nos coitome vostede, de poucas cifras lle falei. Mais ben, quixenlle falar da filosofía destes orzamentos que nós non compartimos. Deixame caer vostede, aproveitando que o miño pasa por Ourense, a Diputación de Barcelona e o proceso, como se chame. Copio bo desta administración, desta Diputación, que nun momento complicado hai moitos anos soubo reorientarse e prestarlle uns servicios que xa nos gustaría que esta Diputación lle preste aos concellos desta provincia. Aquí algo se avanzou, teño que recoñecerlle. Determinados servicios de asistencia aos concellos que están ben. Profundicen por aí, apoyarémolos. Porque ese modelo de Diputación sí que o comparto. É máis, incluso unha Diputación que teña un auténtico plan de mandato, como ten a Diputación de Barcelona, e que lle reparte fondos aos concellos en base a uns criterios. Destina pouco a Diputación de Barcelona ao capítulo de... Pero sí ten un capítulo de persoal importante, porque ten personal moi cualificado e moi especializado que lle resolve moito aos concellos no seu día a día. Canto nos valería a nós, aos concellos desta provincia, que a Diputación nos axudase a fondo nesas necesidades? Pois, home, deputacións das outras galegas, xa yo teño mencionado un montón de veces, non queira que sea repetitiva, que eu vou a mencionar aquí outra vez, pero tampouco tería inconveniente en que copie os seus plans esta Diputación e os poñan aquí en marcha. E remato dicíndolle que eu estou de acordo nesa visión integral de Ourense, pero teño unha dúbida. Os concellos non agraciados neste orzamento, que lles pasa? Non son merecentes desa visión integral? Quedan para unha visión periférica ou para unha visión paralela? Ese é o problema. Moitas gracias. Bueno, unha cousiña, xa o dixen antes, pero nós trasladaríamos aquí a estes orzamentos a emenda ampliada a outros concellos dos temas dos incendios para que se xa tida en conta. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Vamos a ver si dou contestado brevemente a todo, a casi todo. Señor Rodríguez Suárez, presupuestos continuistas e electoralistas, bueno, continuistas, por suposto. Nós temos un plan de mandato que presentou o señor presidente, por certo, o único presidente que foi unhas eleccións cun programa de goberno. E aí está, e estamos cumplindo el e o seu equipo. Por lo tanto, claro, continuistas sí, e que as matizacións que teñamos que facer según as demandas e a problemática que vai surxindo ano a ano. Electoralistas, bueno, esa é a palabra que utilizan sempre vostedes, cando se aproximan unhas eleccións, pois non vou entrar nela. En todo caso, fíxense que vostedes co-gobernan nas outras tres, bueno, nalgúna de vez en cando, e a ver que fixeron as outras diputacións igual nos enseñan, digo as de Galicia. Señor Pérez Jácome, hombre, o rirse da despoboación do rural, pois non é ningún chiste. Non é ningún chiste. E non é ningún chiste nin en Ourense, nin en Galicia, nin no Estado español. O rural sufre unha despoboación galopante e non é precisamente esta Diputación a que o ten que frenar. Pode axudar, pero non é responsable de porlle freno. Entonces, non fagamos chistes das desgracias. En cuanto ás subvencións dos concellos, hombre, o señor presidente recibe a moitos alcaldes e outros peticións formales por escrito, valórase dentro dos recursos que hai esas solicitudes e aparece unha relación que non é, señor Fraga Cibeira, non é a última. Habrá un remanente importante de tesorería e, como ven sendo habitual durante os exercicios presupuestarios, o señor presidente traerános aquí outras propostas de subvencións nominativas non só a concellos do PP, que pase que no PP goberna o 70% dos concellos desta provincia, entón notase máis, sabe usted. E se o problema destes presupuestos é as subvencións que leva Muiños, entonces sinto-me orgulloso de defendelos. Están perfectos, porque son bastante máis que iso, son bastante máis. E falan tamén o señor Jácome de que vostede, non sei quen falaba, de que o Inorde, pois era vostede, señor Fraga Cibeira. Hombre, olvídase vostede do plan de empleo juvenil con 1.600.000 euros, o turismo inteligente con 3 millóns, a raya termal e outros proxectos
que se aproximan a 1 millón de euros e que esperamos concretar durante o exercicio presupuestario do ano 19, como facemos todos os anos, se usted mira para atrás. Subvencións a determinados concellos, e me citaba o señor Pérez Jácome, Verín, Carballiño, etc. Bueno, Verín, recordo usted que no último pleno aprobamos de 500.000 euros no último pleno, señor Pérez Jácome. E con respecto a Carballiño, home, faime gracia que non se queixe o señor alcalde, o señor Fumega, e se queixe usted por el, hombre, deixe o que goberne, que verá como non se queixa. Axudas recentes e as que terá este ano. Verá usted como non se queixa. Entón, a ver se quer usted xa facer campaña tamén ali, ou presentarse por Carballiño, tamén pode ser. E con respecto ao problema dos orzamentos, de que non hai claridade a hora de saber que programas... Hombre, eu volvo a repetir outra vez. O plan de obras ten unha consignación que sabemos todos os concellos. O plan de empregabilidade ten unha consignación que sabemos todos os concellos, 20.000 euros lineais a cada un. O plan de mocidade tamén, 6.000 euros a cada concello. O plan de limpeza viaria, 4.500 a cada concello que o solicite se ten tractor de esbrozadora. O plan Ben Ourense de servicios sociais tamén. Hombre, non fagan demagoxia, critiquen o criticable, pero polo menos non falen do que está claro e conciso nos presupostos. E dito isto, permítame que me refira en primeiro lugar ás emendas do BNG, como dixen antes, para nós son apresuradas, señor Rodríguez Suárez, sin contido, e, eso sí, para a galería, a ver se de paso contentamos a alguén. En canto ao termalismo, nunca se invertira máis en termalismo, señor Rodríguez Suárez, e vostede o sabe, que neste mandato. En todo caso, anúnciolle, para que quede tranquilo, que no primeiro expediente de modificación de créditos con cargo remanente do ano 18 se incrementarán esas partidas considerablemente. En canto á protección e benestar dos animais, pois permítame tamén, e con todo respeto, que lle diga que anda vostede ou vostedes bastante peixes neste asunto. Fíxese ben no esforzo que ven facendo esta Deputación para dar solución a este problema e que o seguirá facendo no ano 19. Darei uns datos porque considero que é importante e, ademais, se pode facer certa demagoxia deste asunto. A Rede Provincial de Centros de Acollida de Animais Abandonados de Ourense presta os seus servicios en colaboración cos concellos que delegaron na Deputación, e destaco que delegaron na Deputación esta competencia. Isto debe quedar claro, moi claro. Hai concellos que decidiron non delegar. Os animais recollidos son trasladados aos centros que na actualidade integran esta rede: Carballiño, Xinzo, Baixa Limia e Muiños, Valdeorras na Rúa. O custe para os concellos adheridos é d'1 € habitante ano, e os concellos adheridos neste momento son 75 dos 92. Os orzamentos para o ano 19 prevén un programa de gasto, señor Rodríguez Suárez, para a Rede Provincial de Recollida de Animais Abandonados de 630.900 euros. Repito, 630.900 euros. Estímase que se ingresarán, e é unha estimación moi generosa, 200.000 euros por transferencia corrente dos concellos adheridos. Basta multiplicar a población deses 75 concellos por os seus habitantes e non dá esa cantidade, pero somos generosos na previsión. E outros 25.000 en concepto de precio público pola prestación do servicio a particulares. É dicir, a previsión de ingresos é de 225.000 euros, mentras que a Deputación destinará dos seus fondos 405.000 euros. Os orzamentos prevén igualmente 135.000 euros para a reforma e mellora das instalacións co fin de incrementar o benestar dos animais. Ademais, no presente ano consignáronse, falo do ano 18, outros 100.000 euros para máis obras que previsiblemente se incorporarán ao orzamento de 219, entón estaríamos falando de 235.000 euros máis, señor Rodríguez Suárez. Na actualidade, hai uns 400 animais acollidos na rede e as reformas permitirán ampliar esta capacidade para uns 300 animais máis. Instalacións que, por certo, sempre obtiveron informes favorables nas distintas inspeccións polas que pasan, incluso de algúns compañeiros desta corporación dun determinado grupo político que tuveron a cortesía de visitar a de Muiños e creo que non poden dicir o contrario.
Teño que engadir tamén que o Boletín Oficial da Provincia, e este é un dato moi importante, o Boletín Oficial da Provincia do 13 de marzo do ano 15 publicou un convenio marco de colaboración entre a Deputación de Ourense e as asociacións de protección e defensa dos animais para a participación e xestión da rede provincial de centros de recollida de animais abandonados. Por certo, sin que a día de hoxe se presentara ningunha solicitude. Dato significativo. Vostedes, señor Rodríguez Suárez, que como xa lle teño dito, gobernan ou cogobernan en unha diputación moi similar a nosa como a de Lugo, faga vostede unha breve comparación do esforzo que fai esa diputación neste eido e compare co que facemos nós. Levarase unha gran sorpresa. E con respecto ás retribucións e indemnizacións dos membros da corporación, decirlles o seguinte, que é outra das súas emendas. Este asunto, señor Rodríguez Suárez, como ben sabe vostede e os demais compañeiros desta corporación, sobre todo os portavoces, falámolo e debatímolo donde correspondía. Nós entendemos que xa non procede, e permítame a expresión, enredar máis neste asunto. Dá a impresión, señor Rodríguez Suárez, que na súa proposta hai moito interés partidario, e eu entendo. Pero dígame vostede outro caso dun grupo con un solo diputado ten 2 asesores pagados pola Diputación. Deixemos a cousa así, señor Rodríguez Suárez. E dito todo isto, permítame tamén, e vou rematando, señor presidente, pero sea usted generoso nos tempos, porque aparte de defender a nosa postura, teño que contestarlle ao menos algo ao resto dos portavoces. E vou a dicir o seguinte como remate a intervención que fago en nome do meu grupo. Somos a primeira administración, repito outra vez, a primeira administración pública en España un ano máis en aprobar os orzamentos para o exercicio 19, cumprindo así, non é un capricho, cumprindo así un dos nosos compromisos establecido no Plan de Mandato Ourense 15-19, algo de máxima importancia, repito unha vez máis, para os concellos e outras entidades e colectivos sociais que poden programar tamén as súas actividades do vindeiro ano. Cumprimos a previsión de endebedamento cero desta Deputación. O será no mes de abril do ano 19, reducíndose en máis de 100 puntos, dende febreiro do ano 12. Potenciarase claramente o emprego e a cooperación cos concellos, consolidando os plans aos que me referín anteriormente. Os servizos sociais son e seguirán sendo unha aposta clara co Plan Ben Ourense, cifrando no ano 19 esta consignación n'1.200.000 euros, sin olvidarnos do plan de axudas á natalidade, como dixen antes, por 400.000 euros, que, señor Pérez Jácome, non é ningunha broma a despoboación do rural, e nós humildemente prestamos as axudas que podemos. É claramente un orzamento inversor, tamén se falou aquí e se dan os datos pois de maneira tergiversada ou ás veces malintencionada. Ano 2018. Os capítulos que podemos chamarlle de inversións ascendían a 15.263.000 euros. No capítulo 6, 14.600.000, e no capítulo 7 de transferencias de capital aos concellos 663.000. Pero no ano 19, que se di que baixa o capítulo de investimentos, non é certo. O capítulo 6 no ano 19 son 12.233.000, pero o capítulo 7 ascende a 4.053.000 euros. Polo tanto, os investimentos no ano 19, a día de hoxe que aprobamos os orzamentos, incrementará, anunciollos, co primeiro expediente de modificación de créditos, supera nun millón de euros, algo máis dun millón de euros, o consignado no ano 18. En canto aos gastos de personal, que se dixo aquí tamén, ou se tergiversan os datos ou tamén se dan malintencionadamente. Miren vostedes, o capítulo 1 con respecto ao ano 18 incrementase tan solo, e digo tan solo, en 360.000 euros. E a que se debe isto? Primeiro, hai unha previsión de incremento salarial do 2,5%. Non sabemos se habrá presupuestos do Estado e cando. O que sí sabemos é que houve un acordo dos sindicatos e do anterior goberno para
o incremento das retribucións do ano 2018, 19 e 20, quero recordar. E, polo tanto, faise unha previsión de incrementar esas retribucións no 2,5%. E logo non olviden vostedes que despois dunha, non digo larga, pero sí negociación cos sindicatos, pois créanse nesta Deputación 15 plazas de funcionarios e 14 laborais, aunque se amortiza 2 de funcionarios e 2 de laborais. Que lle adianto, pois, a partir, ou no ano 19, pois contaremos con 263 funcionarios, esta é unha previsión, e 374 laborais. En consecuencia, o incremento é mínimo, dígase claro, é mínimo e debido ao que lles acabo de decir. Adiántolles que este capítulo baixará considerablemente e será menos do 30%, como se dixo por o noso presidente en reiteradas ocasións, cando sexa realidade, sí, señor Pérez Jácome, cando sexa realidade a Sociedade Económica de Capital Mixto que xestionará o PAC medioambiental, incluída a recollida de lixo. Debo destacar tamén que son os orzamentos do traballo en rede e das alianzas con outras administracións públicas, que a Xunta de Galicia, a Administración Central, a Banca, IBM, etc. E tamén do posicionamento do Ourense en organismos moi importantes como son a Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, Partenalia, Federación de Embalses, entre outras. O INORDE, pois sí, señor Fraga Cibeira, o INORDE seguirá sendo un instrumento áxil de xestión innovadora no ámbito empresarial, deportivo, o ecosistema de turismo deportivo, e probas temos, e este fin de semana a teremos en Muiños, precisamente, e da promoción cultural e turística. Non hai plan único, pois claro que non. Siguen vostedes con esa teima, pero ese plan único do que falan parte, desde o noso punto de vista, de datos falsos e decisións claramente utópicas. Existen as outras 3 deputacións porque non teñen proxecto político, e eu teño que decir así. Aquí existe ese proxecto político e, ademais, falamos da única maioría absoluta de Galicia. A Deputación non pode ser unha mera máquina de repartir cartos e o goberno do territorio. Teño que repetirlo outra vez para que quede claro, señor Fraga Cibeira. E como xa dixen en outros debates, repetíndome, nós seguimos traballando, escoitando e xestionando, facendo Ourense. Nós, polo que se ve, a diferencia de vostedes, en algo nos diferenciamos, queremos seguir liderando as Deputacións de Galicia de España, en compromiso coa nosa terra, en transparencia, en goberno aberto, en programas innovadores, en foros nacionais e incluso internacionais. Este é o noso compromiso a día de hoxe e o seguirá sendo no futuro ao marxe das profecías do señor Pérez Jácome. Moitas gracias. Ben, rematado o debate, vamos a comezar co momento da votación, empezando polas emendas que se presentaron a este punto, que son as 3 do BNG, unha emenda de adición da Presidencia, que era a declaración das bases de execución do orzamento xeral, e tamén a emenda in voce plantexada durante o debate polo voceiro do Grupo Socialista. Comezamos entón coa votación, en primeiro lugar, da emenda do BNG relacionada con fortalecer os fondos dedicados á protección e benestar dos animais. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. A segunda emenda do BNG, que sometemos a votación, ten que ver coa emenda ás bases de execución, retribucións e indemnizacións dos membros da corporación. Votos a favor desta emenda? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Terceira emenda do BNG, relacionada coas achegas en materia de termalismo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Sométese ahora a votación a emenda da Presidencia de aclaración das bases de execución do orzamento xeral para o exercicio 2019. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. E, en derradeiro lugar, a emenda in voce plantexada polo voceiro do Grupo Socialista en relación coas indemnizacións pola vaga de lumes. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada.
E votamos agora a aprobación inicial do orzamento xeral da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 2019. Votos a favor do orzamento, votos en contra. Queda aprobado o orzamento xeral da Deputación de Ourense para o exercicio 2019. Pasamos ao punto quinto, que di a aprobación inicial das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos Municipais e da Rede Viaria Provincial por o exercicio 2019. Ten a palabra o señor secretario. Bo día de novo. Procedo a darlle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural en relación con este asunto. O ditame foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto dos grupos da corporación, sendo favorable a adopción do seguinte acordo por parte do Pleno. Primeiro, aprobar inicialmente as bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos concellos e coa entidade ten que disculpar, que collín o punto seguinte. Vamos a ver. Faltoume o papel. Sí, aquí está. Aquí é da mesma comisión. Ben, dicía, a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural con respecto ao ditame para a aprobación inicial do Plan Provincial. O acordo que se propón adoptar é aprobar inicialmente as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos Municipais e da Rede Viaria Provincial para o exercicio 2019, co contido que obra no seu poder, son un total de 10 bases. E, en segundo lugar, someter estas bases a un trámite de información pública mediante anuncio que se publicará no Boletín da Provincia por un plazo de 10 días hábiles durante os que as entidades interesadas poderán formular as alegacións ou suxestións que consideren oportunas que deberán ser resoltas motivadamente no acto da aprobación definitiva. No caso de non formularse alegacións en prazo, entenderánse automáticamente aprobadas de forma definitiva procedendo a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Gracias. Gracias. Intervencións dos grupos. Benegá, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Sí, moi breve. Non vou a insistir no que xa dixe no punto anterior. En todo caso, anunciar que nos vamos a votar en contra porque non é o noso modelo. Xa sei que non lles gusta que insistamos no plan único, pero efectivamente este non é o noso modelo. Volvo a insistir, nin se aumenta a cuantía para os concellos por esta vía que aínda é escasa para todos, nin se aproba o que nos defendemos, o plan único que posibilitaría que os concellos tiveran un financiamento maior, máis xusto, estable, no tempo que lles permitirá planificarse, co cual vamos a votar en contra. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola, sí. Simplemente decir que se acaban de aprobar los presupuestos iniciales de la Diputación y que realmente es simplemente otro paripé que hace, porque luego durante el año va a modificar unos 20 millones de euros o 25 modificaciones de créditos, con lo cual los hace realmente mal, porque luego lo está modificando todo el rato. O sea que realmente este simplemente para colgarse la medalla, soy el primero, porque las modificaciones de crédito van a venir a continuación. Por eso me hace gracia cuando decía antes Plácido, esto es un fito de ter deuda cero y tal. Y bueno, son solamente eso, colgarse medallas y nada más. Y respecto a aquí vamos a votar en contra porque básicamente sigue siendo la misma tomadura de pelo, ¿no? El dinero de la Diputación se tira cuando realmente se contrata de las 300 empresas que hay en Orense, casi todas las obras se le dan a dedo a solo 5 empresas, ¿no? Cuando después realmente tienen que ir, cuando realmente ya no son a dedo, cuando la contida va ya a competir y todos hacen sus ofertas, pues estas empresas hacen grandes descuentos. Sin embargo, a dedo no los hacen, con lo cual ahí estamos perdiendo mucho dinero por culpa de que se le dan a los amigos de Baltar. Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Nos, igual que anos pasados, votaremos en contra. Explico brevemente as razóns polas que. Se os dous plans fosen separados, o de concellos e o de carreteras, votaríamos, o de estradas, das vías provinciais, votaríamos a favor do de concellos, porque é unha cantidade igual para todos. O señor Álvarez do Baño tamén lle fago constar que incumple as previsións do seu plan de mandato 15-19, onde dicía incremento do plan de cooperación municipal ata 60.000 euros por concello. É o último orzamento deste mandato, non chega a esa cifra. Tamén queremos reseñar que baixa a cifra, aínda que vai noutra partida de Vilarello da Cota, Vilar de Vos, redúcese a partida destinada ás vías provinciales, pasa de 2 millóns a 1.500.000, cando entendemos que esta partida non habería que reducila, senón duplicala ou triplicada. Votaremos en contra.
Grupo Popular. Gracias, presidente. Brevemente tamén, porque xa falamos do tema. Simplemente iso que dice o señor Pérez Jácome das empresas amigas, recórdolle que as bases do plan prevén que cada concello, aportando o que debe aportar, pode solicitar a delegación de competencias como facemos algúns concellos, ni máis ni menos. É dicir, que non contratan as obras os concellos, se non se teñen as bases e solicitan a delegación de competencias. En cuanto ao plan de estradas, señor Fraga Cibeira, adiantei antes e yo volvo a adiantar. É compromiso do presidente, e estou autorizado a dicilo, que no primeiro expediente de modificación de crédito se incrementará o plan de carreteras e ascenderá a unha cantidad que nunca, probablemente, tuvo ese plan nos últimos anos. E o non cumprir o noso plan de mandato, hombre, eu dixen que o plan de mandato está aí e é dinámico, e tamén se pode... Non vou dicir cal foi a razón. A razón foi que o presidente escoita a moitos alcaldes, incluído a min, que eu fui un dos que lle propuxen eso, incluído a min. Pero, bueno, a miña opinión é unha máis, humilde. E era que me parecía máis correcto incrementar o plan de empregabilidade. E se incrementou en 10.000 euros, pasouse de 10.000 a 20.000. E incrementouse tamén o plan Ben Ourense de servicios sociais, é dicir, os recursos dan para o que dan. Polo tanto, non lle busquemos 5 pesos ao gato que non os ten, señor Fraga Cibeira, pero son ustedes moi maliciosos. E como se aproxima maio do ano que ven, cada día serán ustedes máis maliciosos. E considero importante destacar que mantense o réxime especial para concellos en situación de insuficiencia financeira manifesta para que poidan destinar a chega do plan provincial en todo ou en parte a amortización de débeda ou a financiar gasto corrente de servicios mínimos obligatorios, con exclusión, eso sí, digámoslo, para reírnos un pouco, de paparotas e similares. Considéranse incursos en situación de insuficiencia financeira manifesta os concellos que na liquidación do ano 2017 presenten resultado orzamentario negativo e remanente de tesorería tamén negativo. Así consta nas bases e considero que é de importancia destacalo, e tamén que o plan nas dúas vertientes se financia ao 100% pola Diputación Provincial, salvo que os concellos queiran aportar máis cantidad e incluso a necesaria para poder solicitar a delegación de competencias e poder contratar cada concello as obras. E nada máis. Moitas gracias. Abres unha segunda quenda de intervención, se desexan. BNG, non quere facer. Democracia Orensana, sí. Sí, a ver, máis gracias, porque dice, no, os que os concellos poden contratar as obras. Como van contratar as obras e quen manda nos alcaldes e il? Como van contratar as obras? Aparte, moitos terían que poñer, no caso de que algún poño 100%, entón, flaco favor lle fai, se teñen que poñer os seus cuartos. E despois decir tamén outra cosa, con el tema ustedes están demostrando que estes presupuestos que han aprobado non valen para nada, porque logo van a hacer 20 y pico enmiendas, o sea, se enmiendan a sus propios presupuestos, porque cada modificación de crédito es una enmienda. Son ustedes quienes más se enmiendan a ustedes mismos. Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Señor Alberto Baño, se o plan é dinámico, razón de máis para que nos fagan máis caso e o muden naquelas cousas que lles estamos dicindo que son manifestamente mellorables e que non funcionan. Entonces, eu dito. Na rede viaria provincial, alégrame do anuncio que xa lle escoitei antes cando fixo, pero estamos votando o que estamos votando. Cando ese futurible se concrete non lo trae aquí, non teremos inconveniente en se é un plan acaído para a situación das carreteras en votarlle a favor. Pero de momento votamos o que votamos. Grupo Popular. Ben, así me gusta. Por eso eu tamén, cando usted enmendou o expediente de modificación de créditos, tamén lle dixen que había que votar algo concreto. Nós si lle traeremos aí unha proposta concreta, espero que hoxe o Goberno Central tamén nos dé unha proposta concreta aos concellos e á Diputación a ver que é que temos que aportar nós. E, señor Pérez Jácome, sin ánimo de entrar en chascarrillos, vostede debería saber, porque xa que aspira a ser alcalde, que os expedientes de modificación de créditos son perfectamente legais, os remanentes de tesorería existen, positivos e negativos, e no caso de ser positivos, como será nesta Diputación e será o máis alto da historia desta Diputación previsiblemente, pois habrá que destinalo ao que? Ao que entenda o grupo de goberno co seu presidente ao frente e escoitándose a todos vostedes e os alcaldes desta provincia.
E iso como se fará? Pois farase xerando créditos extraordinarios ou suplementando outras partidas que consideramos que son necesario gastar máis. E vostede deso sabe, o que pasa é que aquí ten outro discurso. Aí un pouquiño máis aló ten aprobado este algúns expedientes de modificación de créditos a cambio de nada máis. Rematado o debate, sométese a votación esta aprobación inicial de bases do Plan de Cooperación, Obras e Servizos Municipais e da Rede Viaria Provincial. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado. Pasamos ao punto sexto. O punto sexto é a aprobación inicial das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos Concellos e a Entidade Local Menor de Verán en materia de mocidade por exercicio 2019. Ten a palabra o señor secretario. Sí, gracias, presidente. Ben, o ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural adoptouse co voto favorable do Grupo Popular, abstención do resto de grupos da Corporación, sendo favorable a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente as bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos Concellos e coa Entidade Local Menor de Verán en materia de mocidade para o exercicio 2019, co contido que obra en poder dos señores deputados, 10 bases que regulan este programa, as que se engaden 2 documentos, modelos anexos para a súa tramitación por parte dos concellos. En segundo lugar, se somete a trámite de información pública mediante anuncio publicado na Boletín Oficial da Provincia de Ourense as bases inicialmente aprobadas por un plazo de 10 días hábiles durante os que as entidades interesadas poderán formular as alegacións ou suxestións que consideren oportunas que deberán ser resoltas motivadamente no acto de aprobación definitiva. No caso de non formularse alegacións en prazo, entenderánse automáticamente aprobadas de forma definitiva procedendo a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Gracias. Intervención dos grupos. BNG. Muchas gracias, señor presidente. Simplemente para anunciar que tanto este punto como los siguientes contarán con nuestro apoyo. Nada más. Muchas gracias. Democracia Ourensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Votaremos a favor. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos os aquí presentes e os que nos siguen pola web. Presentamos esta Corporación Provincial a aprobación das bases dun novo programa de cooperación cos concellos e entidade local menor de Verán en materia de mocidade por exercicio 2019. Xunto co xa citado programa de empregabilidade, estamos a falar dun plan cunha moi boa aceptación por parte dos concellos, a que lles permite o financiamento das actividades organizadas a prol da mocidade ao longo do ano. Para o 2019, a Deputación destinará un total de 549.000 euros, sendo a contía máxima da achega concedida a cada concello de 6.000 euros. No caso da entidade local menor de Verán, que a Deputación incorporou a este programa nas bases do 2018, poderá acadar un máximo de 3.000 euros. Pouco máis que engadir a este asunto, salvo deixar constancia que todos os concellos da provincia poderán solicitar estas achegas no prazo dun mes, contando a partir do día seguinte á publicación das bases no BOP. É dicir, que grazas á anticipación do Goberno provincial, todos os concellos xa poden comezar a deseñar as actividades que desexen desenvolver para a mocidade no próximo ano. Agradecerlle o voto a favor dos dous grupos da oposición e nada máis. Moitas gracias. A ver se unha segunda quenda de intervención, se queren, se non é necesario, votamos entón esta aprobación inicial das bases, programa de cooperación en materia de mocidade. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quedan aprobadas estas bases. Moitas grazas. Pasamos ao punto sétimo. O punto sétimo é a aprobación inicial das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos Concellos e Entidade Local Menor de Verán en materia de empregabilidade por exercicio 2019. Ten a palabra o señor secretario. O ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, celebrado o 19 de setembro, adoptouse co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos da Corporación, sendo favorable a adopción por parte do Pleno do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente as bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos Concellos e Entidade Local Menor de Verán en materia de empregabilidade para o exercicio 2019. Programa integrado tamén por 10 bases e o que se incorporan, ademais, os modelos anexos que deben presentar as entidades beneficiarias para a súa tramitación. En segundo lugar, someter a trámite de información pública mediante anuncio publicado no Boletín da Provincia de Ourense as bases inicialmente aprobadas por prazo de 10 días hábiles
durante os que as entidades interesadas poderán formular as alegacións ou suxestións que consideren oportunas que deberán ser resoltas motivadamente no acto de aprobación definitiva. No caso de que non se formulen alegacións en prazo, entenderánse automáticamente aprobadas de forma definitiva, procedendo a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Gracias. Intervención dos grupos. Democracia Orensana. Sí, Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, este trátase dun dos programas que mellor acollida ten por parte dos concellos dende a súa implantación. No ano 2017 sumáronse a este plan a práctica todavía dos concellos da provincia con máis de 200 contratos. Xa no ano 2018 aproba do éxito este programa e que todos os concellos da provincia adheríronse a esta iniciativa, incluída a entidade local menor de verán. Tamén vimos de destacar que os responsables municipais mesmo solicitaron no seu momento a ampliación da dotación económica. E tamén decir que, como novidade este ano, podemos decir que serán subvencionables as contratacións ou nomeamentos procedentes de anos anteriores que subsistan no exercicio 2019 exclusivamente en canto a custes devengados a partir do 1 de xaneiro do ano 2019. Unha demanda que xa quedou refletida nos orzamentos do 2018, duplicar a cantidad destinada a cada concello e que mantemos por ano 2019. En total, o programa de empregabilidade conta cun orzamento de 1.830.000 euros, dos que cada concello poderá lograr unha achega máxima de 20.000 euros, mentres que no caso de verán será 10.000. Como concello a Deputación máis este Goberno provincial ten entre as súas prioridades ofrecer aos concellos todos os recursos posibles para que leven a cabo as actividades, proxectos, plans ou programas que estimen necesario e que pola súa reducida estrutura non poderían afrontar en solitario. A base deste programa é moi sinxelo, xa que está aberto a todas as propostas que plantexen os concellos no marco do máis estricto respeto á autonomía municipal. Sen máis, moitas gracias. Moi ben, rematado este debate, sométese a votación esta aprobación das bases do Programa Provincial de Cooperación en materia de empregabilidade. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quedan aprobadas. Moitas grazas. Pasamos ao punto 8º, que é a aprobación inicial das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos concellos e mancomunidades para a realización de actuacións de limpeza das marxes das redes viarias municipais e provinciais polo exercicio 2019. Ten a palabra o señor secretario. Sí, o ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural de 19 de setembro adoptouse co voto favorable do Grupo Popular e cos abstencións do resto de grupos, sendo favorable a adopción por parte do Pleno do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente as bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos concellos e mancomunidades para a realización de actuacións de limpeza das marxes das redes viarias municipal e provincial durante o exercicio 2019, co teor literal que obra no seu poder e que se integra por un total de 10 bases, máis 2 modelos anexos para a súa tramitación. En segundo lugar, someter a trámite de información pública mediante anuncio publicado no BOP as bases inicialmente aprobadas por plazo de 10 días hábiles. Durante este plazo, as entidades interesadas poderán formular as alegacións ou suxestións que consideren oportunas que deberán ser resoltas motivadamente por este Pleno no acto de aprobación definitiva. No caso de non formular as alegacións en prazo, entenderánse automáticamente aprobadas as bases de forma definitiva, procedéndose a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Gracias. Intervención dos grupos. Sí, Grupo Socialista. Bos días, presidente, moitas gracias. O ano pasado neste plan o Grupo Socialista votou a favor. Votou a favor dándolle a vostedes un voto de confianza ante a promesa de que dixeron naquel entón de que se ia incrementar este plan cunha dotación orzamentaria por concello cunha cantidade maior. Como vemos que isto non é así, que a cantidade é a mesma, é dicir, 4.500 euros por entidade local, e aquelo que prometeron de que se iba a reducir o emprego do glifosato por parte desta institución nas carreteras de competencia e titularidade provincial, neste intre o Grupo Socialista vai a absterse. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Este programa ten como obxectivo colaborar económicamente cos concellos e mancomunidades no sostemento do servizo público de limpeza das marxes da rede viaria municipal e provincial, facilitando o mantemento das estradas, mellorando as condicións de visibilidade e, polo tanto, seguridade na circulación e, ademais, compra destacalo, cumprindo coas obrigas que establece a legislación galega de prevención de incendios forestais.
Os orzamentos da Deputación para o 2019 destinan un total de 350.000 euros para este programa que se traducirá en achegas de 4.500 euros por entidade local. Esta cantidad axudará aos concellos a limpeza de esbroce das marxes das estradas que sexan da súa titularidade e da titularidade provincial, según o convenio asignado. E quero lembrar que xunto con esta achega os concellos tamén teñen a súa disposición a maquinaria da Deputación. Entendo que compre facer esta puntualización xa que este Goberno provincial está a facer un esforzo na adquisición de maquinaria que se estima necesaria. Todo tipo de maquinaria para condicionamento das estradas e que poden solicitar os concellos que só teñen que correr cos gastos do combustible. Quero recordar que este ano compramos 2 desbrozadoras máis, os cales xa están destinadas á cooperación, e incluso destacar que compramos unha máquina que destroza as árbores que están estropeando a carretera, incluso que invaden moitas veces a vía por arriba. Non teño máis que decir. Moitas gracias. Unha outra intervención? Se non hai, entón vamos a someter á votación estas bases reguladoras deste programa de cooperación cos concellos e mancomunidades para actuacións de limpeza das marxes das redes viarias municipais e provinciais. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quedan aprobadas. Moitas grazas. Pasamos ao punto 9, que di convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello dos Blancos para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de mellora da capacidade de desaugadoiro do río Airoá nos Blancos, Ourense. Ten a palabra o señor secretario. Ben, o ditame da Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente do 20 de setembro adotouse co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos, sendo favorable a aprobación do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello dos Blancos para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de mellora da capacidade de desaugadoiro do río Airoá nos Blancos en Ourense, consonte coas cláusulas que obran no seu poder, un total de 15 cláusulas e un anexo no que se recolle un cadro do financiamento do convenio que contempla 2 anualidades, 2018 e 2019, un investimento total de 109.000 euros que se distribúe o 50% entre a Diputación e a Confederación Hidrográfica. Como apartado segundo do acordo, ao tratarse dun gasto plurianual, comprometerse ao cumprimento do réxime financeiro proposto, que acabo de ler, co compromiso de incluir no orzamento xeral desta Deputación para os exercicios de 2018 e 2019 a cantidade correspondente para asumir as anualidades do gasto indicadas. Intervencións dos grupos. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi brevemente, a situación de creba do Concello dos Blancos levou a que tivera que ceder algunhas das súas competencias a esta Diputación. Con respecto ao convenio, nada que obxetar. En todo caso, máis aló do propio convenio, agardamos que ca nova administración á fronte da Confederación este xeito de operar, que non deixa de ser claramente clientelar, sen ter en conta as necesidades dos concellos, remate. Nos vamos a optar por abstención. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Entón, vamos a someter a votación este convenio de colaboración. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este convenio. Moitas grazas. Pasamos ao punto 10 desta orde do día, que di o outorgamento da medalla de ouro ao doutor don Luís Rodríguez Míguez. Ten a palabra o señor secretario. O ditame da Comisión Informativa é o seguinte, foi adoptado por unanimidade, propón a adopción por parte do Pleno do seguinte acordo. Outorgarlle a medalla de ouro da provincia a título póstumo ao doutor Luís Rodríguez Míguez pola súa contribución a realzar e relanzar a maior singularidade que ten Ourense, a súa riqueza termal, posto que foi todo no termalismo da nosa provincia. Gracias. Intervencións dos grupos. BNG. Gracias, señor presidente. O doutor, o profesor Míguez, traballou toda a súa vida a prol da medicina e do termalismo na nosa cidade e provincia, coa dedicación e bohemia que o caracterizaba. Era un reputado profesional, un home accesible, sempre disposto a aportacións positivas en beneficio de toda a colectividade. Xusto recoñecemento á súa persoa de traballo. Voto a favor. Sí. Democracia Ourensana. Gracias, presidente. Eu solamente volver a apuntar a reflexión que xa fixen na Comisión Informativa
É sabido que nós somos moi críticos co xeito de xestionar o termalismo nesta provincia, pero, por outro lado, valoramos, conocemos a labor científica que fixo o Dr. Míguez relacionada cos aspectos nos que o termalismo influye na saúde, na medicina, etc. Estudios moi profundos e valorados en todo o mundo nese ámbito, non? Entonces, vamos a votar a favor porque pensamos que é un recoñecemento merecido. Gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e todas. Vou a deixar a honra ao señor Doval de expoñer todos os méritos que ten o noso colega Luís Rodríguez Míguez. Eu só vou remarcar tres cousas. Primeiro, foi un gran traballador, un traballador innato por a saúde e tamén por a saúde pública aquí na nosa provincia. Segundo, foi un impulsor do termalismo e a hidroterapia no plano formativo, no plano de difusión e no plano de investigación, nos tres planos. En terceiro lugar, foi un defensor arduo da creación do Instituto Termal de Galicia no Carballiño e foi un soño que, sen embargo, nunca viu cumprido. Eu recordaríalle ao seu grupo de goberno, señor Doval, ao señor presidente, que sería un gran galardón, aparte dos moitos que xa ten reconocidos, sería pro Dr. Míguez, como sempre o chamei, sería un gran galardón o que se fixera efectivo aquilo por o que tanto loutou, que sería o Instituto Termal de Galicia no Carballiño. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Moi bo día a todos. Como instructora deste procedimento que foi a proposta da presidencia para conceder a medalla de ouro a título póstumo da provincia ao Dr. Rodríguez Míguez, este compostelán de nacemento pero ourensán por convencemento, vou dar algunhas pinceladas da súa traxectoria e o que levou a que esta presidencia fixera esta proposta de medalla que, como ben dixeron todos os grupos, e así se reflectiu na Comisión de Termalismo e Turismo, foi apoiada por unanimidade de todos os presentes. Incouse en decembro de 2016 a proposta do presidente o oportuno expediente para o cual se adheriron máis de 300 persoas e colectivos importantes para recoñecer a traxectoria meritoria do Dr. Luís Rodríguez Míguez, un profesor universitario e escritor que fixo moitísimas achegas e unha gran labor para o eido da investigación e promoción do termalismo contemporáneo en Galicia. Foi membro do Consello Termal Ourensán, xefe provincial de Sanidade de Ourense, director de Saúde da Delegación Territorial de Ourense e director xeral de Sanidade Pública, ademais de profesor no Departamento de Bioloxía Funcional e Ciencias da Saúde da Facultade de Ciencias do Campus de Ourense. Foi académico tamén da Real Academia de Medicina, tamén membro da Cátedra de Hidroloxía Médica da Facultade de Medicina de Santiago e vicepresidente da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría. Entre os traballos que publicou destacan El termalismo en Galicia en la década de los 80, do 1988, El termalismo en Galicia, Evolución histórica, do 1993, Estudio histórico bibliográfico del termalismo, Principales urgencias de la provincia de Ourense, 1995, Ayer y hoy del termalismo, en numerosos capítulos de libros, entre outros, Hipnosis histórica de los balnearios y aguas mineromedicinales de la comarca de Berín, El termalismo y salud pública. A súa aportación á atención xeriátrica, indicacións dos balnearios de Galicia. No ano 93, xa como profesor da Universidade de Vigo con sede no campus de Ourense, continúa organizando cursos e xornadas científicas. A partir do ano 97, ca creación da Feira do Termalismo e as súas xornadas técnicas, participa activamente como membro do Comité Asesor de Expo Ourense e da Real Academia de Medicina e Ciruxía de Galicia. E é no ano 2009 que a creación da Cátedra de Hidroloxía Médica na Facultade de Medicina de Santiago co seu nomeamento como codirector, onde recibe numerosos premios e o recoñecemento pola súa traxectoria profesional. Como a súa traxectoria profesional é bastante coñecida, estes días falando con xente como é Juan Gestal, que é o actual director da Cátedra de Hidroloxía Médica, fíxome chegar unhas notas dunha homenaxe que lle rendiron os seus compañeiros naquela da Delegación Provincial de Sanidade, na que nos dá unha idea máis personal do que foi o Dr. Rodríguez Míguez.
Entre outras cousas, di Luís Rodríguez Míguez é un sanitario de pro, ou quizáis non. Nada máis el chegar a Ourense aumentaron e de que maneira as enfermidades na provincia. Algo parecido ao que lle sucedera ao Dr. Nock na célebre obra teatral varias veces levadas ao cinema a principios do século pasado. Crítica sarcástica da práctica dos partidos médicos de entón. Cando o Dr. Nock chegou ao seu recén comprado partido médico e comprobou asombrado que non había enfermos, pronto se decatou que eran sans insuficientemente explorados. E de seguida foi poñendo a todos en observación ou a tratamento de acordo cos seus posibles. E que a saúde é un estado transitorio, precursor de nada bo. Ca chegada a xefatura de Ourense do Dr. Míguez aumentaron a brucelose, aumentou a tuberculose, apareceu a febre, o saturnismo, a lista sería inadmisible. Que a xente tan virulenta este Dr. Míguez, causa necesaria das causas suficientes que tantas enfermidades. Luís Rodríguez Míguez é ante todo un profesor. O seu contacto co profesor Domínguez Carmona, o que axudaba na cátedra de Hixiene e Sanidade no Servicio de Medicina Preventiva do Hospital, marcaron-no definitivamente como profesor. E tras a súa chegada a Ourense, converteuse nun paladín da formación continuada. Cursos, xornadas, congresos van a ser unha constante no seu quefacer, demostrando ata a saciedade unha das grandes dotes organizadoras. Luís Rodríguez Míguez era unha parte inseparable de Santiago, algo así como unha lousa do Obradoiro, do Franco, do Preguntoiro ou da Calderería. Era tal a unión e a identificación de Luís ca cidade de Santiago de Compostela que parecía imposible que poidera non xa vivir, senón sobrevivir fora dela. Parecía que tiña raíces tan grandes e tan fondas que non poderían enraizar de novo se se arrincaban, nin siquiera dándolle unha boa poda. Mais o milagre ocorreu. O Dr. Míguez soubo trasplantarse a Ourense e adaptarse perfectamente ao clima, a xente e a paisaxe, converténdose de súpeto nun perfecto coñecedor de todas as rúas, pedra a pedra e da súa historia. O Dr. Míguez é un home paradoxal, dunha banda gran defensor das augas mineromedicinais, boas para a pel, para o pulmón, para o fígado, para o ris, para o reuma, para os deportistas, para os anciáns e para o turismo de lecer, a nova panacea. E de outro, membro activo e belixerante da Irmandade dos Viños Galegos, amigo da boa mesa, da conversa cos amigos e, por suposto, do bo viño, do queixo, do polvo, das anguías, dos pementos e do porco, en suma, de todo o bo que ven unha mesa. Nada máis e moitas gracias. Unha outra intervención? Se non hai, entón, sometemos a votación este outorgamento da medalla de ouro ao doutor Luís Rodríguez Míguez. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Sí, señor voceiro do Grupo Socialista. Señor presidente, era para plantexarlle unha cuestión de orde en canto a orde do día, vale a redundancia, é que no punto 14 está unha moción conxunta de todos os grupos políticos relativas á endometriosi e, dado que están aquí, por acordo de todos os grupos, a representantes da asociación querendo para falarnos dela e expoñer o acordo que chegamos, pois eu pediría que adiantar este punto e tratalo agora, porque por mor de traballo, pois despois teñen que irse, non sei se os restos dos grupos, bueno, en fin, deixo a súa consideración. Moi ben, grazas. Entón, sometemos a votación esta alteración da orde do día. Votos a favor? Unanimidade? Moitas grazas. Pois teñen a palabra e benvidas as representantes da Asociación Querendo. Hola. Bueno, bo día. As miñas primeiras palabras son de agradecemento para a Deputación de Ourense por esta feliz iniciativa de visibilizar a endometriose, un esforzo no que facemos falta a todas e todos. Probablemente poucas veces tiñan escoitado a palabra endometriose, seguramente non verían ningún cartel no seu centro de saúde, nin unha campaña de concienciación do Sergas, tampouco unha campaña informativa do Ministerio de Sanidade. Por responsabilidade coas que veñen detrás, a diagnosticadas de endometriose, temos a obriga de investir parte do noso tempo en lanzar un SOS á sociedade para que se coñezan os síntomas desta doenza silenciada e non silenciosa. Non vou estenderme sobre a descripción da doenza que xa se contempla na moción que hoxe se discute aquí. Só vou dar uns datos que se cadra resultan fríos, pero que teñan por seguro sustancian as infinitas horas de dor que sumamos entre todas. Unha de cada 10 mulleres en idade fértil ten endometriose.
Isto tradúcese en máis de 16.000 ourensás afectadas na provincia. Desas 16.000, o 15% temos formas severas da doenza. Si, 2.400 ourensás coas formas máis avanzadas desta enfermidade. Algúnas destas mulleres perderon a capacidade de reproducirse ou viron como lle reseccionaba un pedazo de intestino ou perderon un ril. Moitas teñen seriamente danada a súa vida pola dor constante, cronificada, por non ser atendidas en tempo e forma. A inmensa maioría viron como ano tras ano, a pesar de percorrer as consultas médicas, ninguén facía caso da súa dor. Comprobaron como o seu historial clínico non incluía o que elas describían e que, ao conseguir o diagnóstico, os tempos medios de espera diagnóstica son de 8 anos, eran consideradas pacientes asintomáticas. Eu digo, que ten de asintomático desmaiarse coa dor de regla? Que ten de asintomático non poder ir a traballar ou estudar por causa da dor? Que ten de asintomático resistar problemas intestinais relacionadas coas distintas fases do período? Que ten de asintomático ter dor, almexar, defecar, ter relacións sexuais, etc. Unha grande maioría non somos asintomáticas, pero a medicina tradicional segue a ter un problema de escoita cando a que se senta na consulta é unha muller. Cando no 2012 o Ministerio de Sanidade aprobou unha guía de atención a mulleres con endometriose, pensamos, xa está, agora aplicarase e as cousas van a mudar. Pasaron os anos e víamos que nada se movía. No 2015, collemos o bus da liña 6, baixamos en San Lázaro e entregamos a guía persoalmente no Sergas. Oxe, a guía coñécese, pero non se aplica. En Galicia non hai ninguna unidade multidisciplinar de endometriose. Como é posible que unha doenza que pode afectar calquera parte do noso corpo non teña no século XXI unha unidade multidisciplinar? Hoxe acertarei co que queremos dicir e pedir aquí se son quen de poñer voz das que se senten derrotadas e están nas súas casas sen saber que aquí falamos de endometriose. Derrotadas porque ninguén lle puso nome aínda a súa dor ou porque aínda non reciben a atención que precisan dentro dun sistema que presume de ser un dos mellores sistemas sanitarios públicos do planeta. Cando eu escoitei a palabra endometriose por primeira vez e lle contei ao meu xinecólogo que sangrar polo embigo cada vez que tiña menstruación non podía ser normal, pensaba que eu tiña un problema. Pero un día souben que alguén puxera a andar unha asociación que se chamaba Querendo Mulleres con Endometriose. Achegueime. Levaban 2 anos e medio traballando e metíme de cheo na directiva e aquel eu convertiuse en nós. En Querendo todo se conxuga en primeira persoa de plural. Somos partidarias de nós, de nosoutras, porque descubrimos que dese plural vai a nacer a solución a este problema. As mulleres de Querendo temos a certeza de que rematou o de eu teño un problema e xuntas aprendemos a dicir este sistema sanitario ten un problema. O atraso diagnóstico, como vos dixen antes, 8 anos, é froito tamén dun problema de escoita en as consultas onde se nos di que a dor é normal, que pasará os xernais ou que, obsesionadas coa regla, precisamos dunha psicóloga ou dun psiquiatra. Que pasaría se esta doenza afectase os homes? Serían escoitados nas consultas. No 2015, un vocal do Colexio Médico da Coruña, Rosendo Bugarín, recoñeceu ante o Parlamento de Galicia que cun mesmo problema de saúde danse respostas diferentes para homes ou mulleres. A nós fanos menos probas e receítanos máis psicofármacos. O xénero condiciona a calidade asistencial que recibimos. Conseguir diagnóstico e logo asistencia sanitaria digna de tal nome é unha carreira de obstáculos. A endometriose é paradigma diso do que tan pouco se quere falar, a desigualdade de xénero na medicina. As secuelas seguimos a padecelas porque hai feridas que deixan cicatrices. Ao tempo, a universidade escapa do problema obviando a necesidade dunha auditoría de contidos sobre o saber que se transmite. Nas aulas, aínda se segue actualmente a falar do embarazo como alternativa terapéutica sen que ninguén teña a valentía de falar claro. Para que tal alternativa terapéutica garantise a efectividade, as mulleres deberíamos volver a aqueles tempos dos embarazos encadenados, cando un embarazo se seguía con outro e outro máis.
Dende que Querendo naceu, atopamos a xestores, profesionais da sanidade, xornalistas, que se solidarizan e consiguen que miremos o horizonte con algo de esperanza. Pero, ollo, somos optimistas, non inconscientes. Queda moito por facer. Vou a pasar a ler, o escrito me vou a saltar toda a primeira parte, pero un pouco o que Querendo eleva ao pleno para o seu debate, que recibiches todos os partidos políticos. Non sei como... Os acordos. A Deputación de Ourense instará por escrito nos próximos 30 días aos Sergas e ao EOXI de Ourense, Verín e Barco de Valdeorras para que proceda a establecer unha programación de xornadas de formación sobre endometriose ás que poida acudir o persoal sanitario que atende os distintos servizos que dispensa os Sergas na nosa provincia. Garantir consultas específicas de endometriose suficientes para o número de afectadas das distintas áreas nos hospitais aos que acoden as mulleres da provincia de Ourense e a derivación destas pacientes a áreas nas que existan mentres estas non se creen. Crear unha unidade multidisciplinar composta por xinecólogos e xinecólogas, radiólogas, ciruxáns xerais con experiencia en cirurxía colorectal, urólogas, anestesistas, persoal da psicoloxía, fisioterapeutas, especialistas na dor, para mellorar a atención nos casos máis graves de endometriose e a derivación destas pacientes a unidades multidisciplinares de outras áreas sanitarias mentras estas non existan. 2. A Deputación de Ourense instará por escrito nos próximos 30 días a Consellería de Sanidade a dar cumprimento á moción que por unanimidade aprobaron todos os grupos políticos da Cámara o 22 de abril de 2015 sobre endometriose e que recollía en gran medida as demandas das mulleres afectadas por esta doenza. Facilitar ás mulleres con endometriose un mellor acceso ao tratamentos de fertilidade nos hospitais. 3. A Deputación de Ourense instará por escrito nos próximos 30 días o Ministerio de Sanidade a convocar un Consello interterritorial no que se aborde este tema e se estableza un plan estatal de endometriose no que se comprometan investimentos para a mellora da formación do persoal e a divulgación da doenza entre a poboación feminina. Incluir na carteira de medicación financiada a totalidade de medicamentos suministrados ás mulleres con endometriose. 4. A Deputación de Ourense comprométese a solicitar aos institutos de investigación públicos galegos que desenvolvan proxectos de investigación da endometriose. E 5. A Deputación de Ourense comprométese a impulsar unha campaña informativa entre mozas de 12 a 18 anos nos centros educativos da nosa provincia para dar a coñecer a doenza e para tratar de recortar, na medida do posible, o retraso diagnóstico a través da distribución dun folleto informativo cuxos contidos serán facilitados por Querendo e que conta coa revisión da Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Darvos as grazas por darnos a voz, por adiantar no pleno as nosas peticións, por deixarnos estar aquí. Moitas gracias. Precisamos o nome e apelidos a hora de redactar a acta. Se podes dicilo, xa queda... Berta Vega Villamil. Moi ben, moitas gracias. Pois, exposto o contido desta moción conxunta, moitas grazas. Vamos a someter a votación o seu texto que foi lido, os acordos que contén. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Queda aprobada. Retomamos a orde do día cos puntos 11, 12 e 13 que, según se acordou en Xunta de Portavoces, poden ser debatidos conxuntamente, aínda que a votación evidentemente será separada en relación co Museo Galego do Entroido en Xinzo de Limia. O punto 11 é convenio entre a Deputación Provincial de Ourense e o Concello de Xinzo de Limia para a transferencia á Deputación Provincial do Museo Galego do Entroido en Xinzo de Limia. O punto 12 é a creación do Consello Asesor do Museo Galego do Entroido e o punto 13 a determinación do modo de xestión do Museo Galego do Entroido. Comezamos entón co debate conxunto. Ten a palabra, en primeiro lugar, o voceiro do BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente.
A complexa historia do Museo Galego do Entroido, desde os seus principios, estivo marcada por todo tipo de vicisitudes. Como digo, desde os seus inicios, pois xa vai facer 17 anos. Os continuos atrasos na posta en marcha dos traballos para reformar o vello mercado de abastos de Xinzo sumouse un parón dunha década nunha obra que parecía interminable. Unha vez culminada a primeira fase da remodelación no ano 2003, inaugurouse unha sala de exposicións na planta baixa que estivo pechada casi 10 anos, eso se abría puntualmente. Un voluntario atendeu durante meses as visitas ocasionais dos centros de persoas, pero sen horario fixo até que o museo pechou as súas portas ao público en xaneiro deste ano. É indubidable que o museo sobarda o ámbito estritamente local, tendo en conta que é unha cuestión de interese para o conxunto da provincia. Eu non só diría para a provincia, senón de todo o país. Outra cousa ben distinta é a consideración da supramunicipalidade para justificar a cesión á Diputación. Por eso, a nós parecenos que isto é unha verdade a medias, e o que non din vostedes é que este convenio é consecuencia directa do fracaso da xestión por parte do Concello de Xinzo deste espacio cultural. Como dixen antes, o museo leva pechado desde o 1 de xaneiro, mais o tempo que estivo aberto fixo nunhas condicións precarias, paliadas tan só polo esforzo e o compromiso da xente que traballaba ali e, sobre todo, polo compromiso demostrado durante anos da Asociación Cultural A Pantalla. O museo non pode nin debe ser só un lugar de exposición de traxes. Ten que ser un contedor de investigación. Así foi como foi plantexado desde o primeiro momento. Donde se debata e se valorice a memoria dos entroidos vivos e dos que están a punto de desaparecer, que tamén existen. No Consello Asesor que plantexan vostedes hai exceso de políticos e poucos expertos, historiadores, etnógrafos, antropólogos, etc. Para nós, o convenio, a parte, está mal planteado de raíz. Non se pode excluir a un dos actores principais por máis emenda que se fagan vostedes mesmos, e nos pensamos que a Asociación A Pantalla, que ten unha parte moi relevante das pezas do museo, debería estar incluída xa de entrada neste propio convenio. Que pasaría se decide retiralas? De feito, hoxe van a ter unha asamblea onde tomarán esa decisión. O mellor vostedes atópanse que mañá non teñen nada que xestionar, un edificio baleiro. En canto á xestión do propio museo, que tamén vostedes nos plantexan, nós estamos en contra de que sexa privada. A nosa aposta é porque sexa un servicio público que garanta a calidade e non o negocio, mas en todo caso, se dunha xestión privada se trata e se de conceder a unha empresa se trata, por que non o pode facer ou por que non o podría facer directamente o Concello de Xinzo sin necesidade de terllo que ceder a vostedes? Nós, a noso posicionamento en contra destes 3 puntos e desta cesión tal como está plantexada e da creación do Museo do Consello Asesor tal como está plantexado, do modo de xestión tal como está plantexado, non pode ser outra que estar en contra. De momento, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Non fai uso do seu turno o Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Bos días a todas e a todos. Ben, como falou o portavoz do BNG que me precedeu na palabra, a historia do Museo Galego do Entroido é bastante longa e complexa. Tan longa e tan complexa que a día de hoxe ben tería que ter cumplido a maioría de idade, se non fora por as calamidades e continuas vicisitudes por as que leva pasado e tamén polo escaso interese para os distintos grupos de goberno do PP que levan pasado polo Concello de Xinzo. E voume a explicar. Os continuos retrasos nestas obras, como decía o portavoz, do lugar escollido para o seu emprazamento, que non é ni máis ni menos que a antigua Praza de Abastos de Xinzo, houbo que engadir ese parón de 10 anos nunha obra que, a pesar de recibir nos seus inicios fondos do Plan Líder Europeo, alá por o ano 2003 culminouse a primeira fase e inaugurouse a planta baixa e un diputado que se senta na bancada de enfrente tuvo a honra de colocar esa placa. Pois ben, estuvo pechado durante 10 anos e só se abría ao público puntualmente por parte dos membros da Asociación A Pantalla, alma mater e xermen do que hoxe é o Museo Galego do Entroido, en adiante MUGAE para todos vostedes. Nalgúnha ocasión, nos mellores anos da construcción, un run-run recorreu as rúas de Xinzo porque o primeiro alcalde inhabilitado de Xinzo, que retomou a alcaldía no ano 2003, presuntamente intentou vender
o inmoble para construir pisos, xa que el teña outra idea de construir sobre o mercado de gando un macroproxecto que nada menos que tiña un orzamento previsto de uns 4 ou 5 millóns de euros. Como digo, a situación do inmoble onde está o Mugae é inmellorable, xa que é o corazón da vila, na esquina Rúa 2 de Maio coa Rúa Ladeira, que é a rúa que conta con máis servizos públicos. A nova Plaza de Abastos, o Xulgado, o Centro de Saúde, o Centro de Día, o cuartel da Guardia Civil. Coñece ben o señor Anta que ten ali o seu despacho. Pero, como digo, a visión mercantilista que sempre tiveron dende o PP é diametralmente oposta a que tiñamos e temos dende o Grupo Socialista, que sempre apostamos por este museo como polo de dinamización comarcal, que sempre estivo detrás das movilizacións a carón da Asociación A Pantalla e formando parte activa daquela plataforma de amigos do museo para reivindicar incesantemente a súa ampliación e remate das obras alá polo ano 2010. Despois de moitas vicisitudes, como digo, do Mugae, con aportación económica de 150.000 euros por parte desta Casa, máis outro tanto por parte da Xunta de Galicia, o 22 de outubro do ano 2015 este espacio foi inaugurado polo mismísimo presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e tamén por varias autoridades que o acompañaban daquelas. Recorda, señor Rosendo. O museo ten de todo, traxes propios e adquiridos mediante compra, traxes doados por institucións e particulares e, sobre todo, unha mostra de incalculable valor para os limiáns que a conforman todas as pezas personais e herdadas de tradición familiar e que están baixo a custodia da Asociación A Pantalla. A todo isto, algúns limiaos que estamos aquí sentados, coñecémolo en Xinzo como un sentimento. A historia do Mugae continúa dende o ano 2015 sen personal fixo, pechado e aberto solo en ocasións. E o museo, que naceu con mala estrela, foi atendido de novo por persoal voluntario da Asociación A Pantalla. Atendendo a centos de visitantes e explicándolles con mimo e sentimento o que significa para nós o entroido e de seguro que tamén o que significan o resto dos introidos que están ali recollidos. Mais non debemos de esquecer que o entroido de Xinzo é o máis longo de España e pode ser que do estranxeiro, cunhas peculiaridades tan de seu que para moitos limiaos vivir o entroido é aínda máis que un sentimento, é formar parte dun pobo, respetar as tradicións, recuperalas, mantelas e transmitilas de xeración en xeración, intactas para que non se perdan. Esa labor impagable e inmensa levan a feito os membros da Asociación A Pantalla, ninguén máis. Dende mediados do ano 2016 ata decembro do 2017, o Concello e a Diputación firman un convenio que permite, a través dunha empresa externa e privada, abrir as portas do Mugae. Logo deste acordo, o Concello cedeu a xestión cultural do museo e o mantemento do edificio a unha empresa de Pontevedra de nome Proxectos de Xestión Cultural, contratando a 2 persoas e permanecendo aberto de mércores a domingo en horario de 10 a 1 e de 4 a 6 e pechado os domingos pola tarde. Pois ben, a imposibilidade de prorrogar ese contrato coa empresa máis aló de 18 meses levou a que dende xaneiro deste ano o Mugae permanecera pechado. Un desleixo para Xinzo como vila, para a cultura galega, para a mostra que ali se atopa exposta e para a economía da comarca que ben podería estar recibindo milleiros de visitas se este museo se convertera en referente a nivel nacional, xa que non hai outro deste tipo en España. A todo este relato hai que engadir as horas e horas, os desvelos, a dedicación, o desinterese e o grandísimo traballo de todos os membros da Asociación A Pantalla e, en especial, das súas diferentes directivas, que, sen pedir nada a cambio, levan o nome de Xinzo polo mundo adiante e representan o sentimento do noso entroido en xeral. Unha asociación que, dende o Concello, non se tivo en conta para nada, que foi ninguneada a pesares de que se ofreceron a xestionar por eles o Mugae. Foron desprezados á hora de redactar este convenio e, polo que vemos, non aparece mencionada en ningún momento, agás a última hora, unha emenda de engádega feita ás presas que enviou o Concello para salvagardar as pezas que ali se gardan, que son da Asociación e tamén da Fundación Carlos Casares.
Temos que salientar que na planta baixa do Mugae está, disque, comillas, provisionalmente unha mostra de Os mundos de Carlos, cerramos comillas, e que, dende o Grupo Socialista, pensamos e creemos que se merece para quen foi un insigne escritor limiao unha ubicación propia nun lugar que sexa referente para visitar, coñecer e difundir o seu legado. Corresponderalles, señores diputados, máis pronto que tarde, un lugar a Carlos destinado ao recoñecemento da súa vida e, sobre todo, da súa obra. Dito isto, parécenos un convenio feito ás presas, nun intento desesperado do Concello de Xinzo por pasarlle, comillas, o marrón á Diputación, baixo paraugas de que é unha mostra de marcado carácter supramunicipal, como din nos informes. É certo, alberga entroidos de toda a provincia, que son moitos, e os máis numerosos de Galicia, pero tamén de outras provincias de Galicia. Polo que, se esta afirmación é certa, ben podía xestionalo a Xunta de Galicia. A desidia do grupo do PP que gobernaba daquelas con este tema é de tal magnitude que por non aparecer non aparece nin na rede de museos de Galicia, o Mugae, que xa ten delito, vindo, como veu o señor presidente, a inauguralo no 2015. Pero a día de hoxe, para máis inri, non existe información algunha na páxina oficial do Concello. Ningunha. É dicir, non aparece nin tan siquera un teléfono de contacto para quen queira visitar o Museo do Entroido. Como no convenio tampouco se recolle que a Asociación A Pantalla dispón a día de hoxe de un espacio na planta baixa que quere seguir utilizando con fins de poder facer os preparativos dos diferentes días do ciclo do Entroido, que, como ben saben vostedes, son durante 5 fins de semana na época que toca o Entroido, que suele ser por alá por o mes de febreiro ou marzo, non poderemos votar a favor en canto este apartado non quede suficientemente aclarado. Pregunta, señor presidente, ou mellor dito, señor secretario, que é o técnico que fixo o informe. Pode o Concello incluir unha engádega na cláusula segunda, condicionando a firma do convenio a que o espazo que ocupa a día de hoxe a Asociación A Pantalla se poda seguir utilizando pola mesma, aínda condicionada que se faga unha entrada independente ao museo? Esperamos resposta. Con respecto ao Consello Asesor, na súa composición, que é o seguinte: presidente da Diputación Provincial ou deputado en quen delegue, vogais un diputado delegado en materia de cultura, un representante do Concello de Xinzo, un representante de cada unha das entidades locais ou entidades sin ánimo de lucro que sexan titulares de fondos depositados no Mugae, un representante de cada unha das entidades locais da provincia onde teña o Entroido un especial arraigo, e un representante das entidades sin ánimo de lucro que se teñan distinguido especialmente polo seu labor a prol da conservación e difusión do Entroido ourensán. Dende o Grupo Socialista parécenos que a maiores debería de incluirse un representante da Asociación A Pantalla por ser alma mater do Mugae e por ser depositaria da maioría das pezas coas que conta o museo, incluso por ser quen xestionou o préstamo, adquisición e doazón de moitas pezas e máscaras de outros entroidos que ali se atopan. Feitas estas consideracións, estamos seguros que a opción de que pase a mans da Diputación non é a mellor, pero sí a menos mala de todas, porque, do contrario, este espacio que para os socialistas é de vital importancia para a economía de Xinzo e comarca seguirá estando pechado. Non creemos para nada que esta Diputación sexa modelo de xestión e menos de xestión cultural. Véxanse outros museos cos que conta e dos que é titular para darse conta de que é un desastre. Pero como a fórmula escollida por vostedes vai a ser a xestión indirecta, supoñemos que a través de unha empresa, coidamos que estas empresas de xestión cultural estarán bastante máis postas no asunto e saberán facer un plantexamento museístico e museolóxico para que este museo sea rentable. Pero se é así, a fórmula escollida para contratar o servicio, por que non o fixo o Concello de Xinzo? Señor presidente. Claro, non pode facelo o Concello de Xinzo por estar sometido, como di no informe, a un férreo plan de axuste que restrinxe gravemente o incremento do gasto corrente, debido
a desgraciada xestión que leva feito o PP dende que está a gobernar a vila de Xinzo. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Moi bons días, gracias, señor presidente, gracias por permitirme intervir nun tema tan trascendental para non somente Xinzo, que por suposto, senón para toda a provincia e para toda Galicia. Bueno, eu primeiro quero lles decir aos que interviron, que me precederon no uso da palabra, agradecerlles esas aportacións positivas que fixeron, que por suposto que seguro que as fixeron, e decirlles que a min o que me preocupa, aínda que sin descoñecer o que contaron do pasado, o que me preocupa é o futuro. Espero que despois de que isto se poña en marcha contradecir a señora portavoz que decía que era o menos malo. Eu espero que sexa o mellor do mellor. E sabe unha cousa, porque eu confío en que aquí non hai nadie imprescindible, pero estou seguro que todos, absolutamente todos, somos necesarios. Vostedes tamén. E, por suposto, como non, a Asociación da Pantalla. Somos conscientes, sabemos, e así está recollido nas bases do que todo vamos a aprobar aquí, que van a formar parte, como non pode ser de outro xeito, de quen vai a ter a voz e quen vai a dirixir, digamos, por onde vamos a ir. Teñan a seguridade de que a aposta da Deputación de Ourense é firme nesto. As críticas hace outras cousas que fai a Deputación, pois estamos no que estamos. E, por lo tanto, teñan a seguridade de que o presidente desta institución teno claro, e así o demostraremos no futuro. Buscaremos a xestión a máis axeitada a mellor, pero, sobre todo, poñer o Museo do Entroido de Galicia no lugar que lle corresponde. Por que? Porque nos identifica como pobo. A vostedes, por suposto, a Xinzo, pero tamén a moitos outros concellos e povos e, sobre todo, as persoas, os devanceiros e os de agora. Por lo tanto, traballaremos arreo nese eido e, desde logo, xa digo, mellorando. En cuanto á referencia que fai o que está ali depositado de Carlos Casares, teña a seguridade de que esta institución xa leva demostrado, xa o demostrou durante o ano dedicado a Casares e vai nos seguir demostrando que Casares é un referente, é, desde logo, alguén importante para todos nós e, desde logo, con independencia de como pensemos, como pense vostedes, como pensemos nós, Casares está por riba de vostedes e de min. E aí seguiremos traballando. En cuanto ao que di a Asociación da Pantalla, hombre, eu confío plenamente, porque sei o que queren e que forma parte deles mesmos, da súa historia, o seu ADN, pois estou seguro que non farán máis que colaborar e facer bo que ese museo non sexa unha parte de alguén, senón que sexa un todo e, desde logo, que trascenda máis aló da nosa comunidade autónoma como non pode ser de outro xeito. Creo que estamos dispostos a demostralo no futuro, e así o contemplamos nos orzamentos. Xa aparece unha partida destinada a ese fin, que, se fose necesario incrementala, estou seguro que o señor presidente así o fará. E agora voulle dar a miña visión, porque creo que primeiro empecé a contestar para, digamos, que saiban por onde vamos. Museo do Entroido de Galicia. O Museo Galego do Entroido alberga un dos sinais que nos identifica e nos diferencia como pobo. Trátase de moito máis que dunha das nosas festas tradicionais, que xurdiu e ten profundas raíces nos nosos territorios, superando ao longo dos tempos todos os atrancos económicos, políticos, religiosos, manténdose intacta a súa esencia. Recentemente, téñense recuperado figuras que se atopaban esquecidas, froito do traballo de moitas persoas comprometidas coa festa e co que representa. Moitos concellos levan traballando arreo a favor do Entroido e, sin dúbida, Xinzo é un deles. Entende o goberno que preside Manuel Baltar que, máis aló dun lugar de exposición, o museo ten que axudar a poñer en valor o Entroido, impulsando iniciativas de investigación para profundizar na historia da festa ancestral de máis trascendencia da nosa provincia. A Deputación farase cargo no vindeiro ano da xestión do Museo do Entroido de Galicia en virtude dun convenio que asignará co Concello de Xinzo de Limia, vila que acolle o centro expositivo, garantindo a apertura permanente co que dá resposta a unha bella aspiración da vila, como decía vostede, da vila limiá, que non é outra que ser testemunha galega dunha festa ancestral con profundas raíces en toda a nosa provincia. O Entroido trascende máis aló das nosas fronteiras territoriais, tamén as de Galicia, formando parte desa manifestación universal que é parte do noso patrimonio, da nosa cultura e da historia.
polo que temos a obriga de legarllo a futuras xeracións, pois é algo que nos identifica como pobo, e que, aínda tendo cousas en común con outros, presenta multitude de singularidades que o fai único. O convenio que hoxe sometemos á consideración do Pleno ven a rectificar o compromiso da Deputación con unha das manifestacións culturais e populares máis propias de Ourense, como é o Entroido. Ten como obxectivo potenciar e dar visibilidade ao museo, que non é só o Museo do Entroido Limián, senón de todas as celebracións de Galicia, axudando a poñer en valor o Entroido, impulsando iniciativas investigadoras que leven a recuperar a historia de celebracións actuais as que xa desaparecidas, e a organizar actividades en distintos espacios en torno a esa festa ancestral. A Deputación, como non pode ser de outro xeito, pretende transmitir a futuras xeracións algo que nos identifica e que forma parte do noso patrimonio, da nosa cultura, da nosa historia, é salvagarda a memoria dos nosos demanceiros, dos povos e vilas da nosa provincia, o Entroido. O presidente da Deputación ten o compromiso de dar resposta a un acontecemento con profundas raíces en Xinzo e como unha das prioridades da acción de goberno situar a festa do Entroido no cumio dando resposta a un fenómeno que emana da veciñanza e que foi quen de preservala, potenciala en situacións difíciles. De momento nada máis e moitas gracias. Abres unha segunda quenda de intervencións. Benegá, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, as boas palabras, os bons desexos están moi ben, pero como mínimo permítanos que sexamos escépticos, polo menos hasta que non vexamos resultados prácticos destes bons desexos e destas boas palabras que acabamos de escoitar, porque unhas veces, pois, non sei se é que vostedes non recordan a súa propia historia ou a ignoran deliberadamente ou son moi ousados, pero falar, neste caso, por parte da Deputación, de xestionar un novo museo, neste caso o Museo Galego do Entroido, cando carecen vostedes dun programa provincial para asistir debidamente aos museos locais da provincia, moitos deles museos de titularidade municipal, prácticamente todos, que están nunha situación lamentable de abandono, cando a propia Deputación ten promovido a creación a través do INOR de entidades museísticas que incumplen os requisitos técnicos establecidos pola legislación aplicable en materia de patrimonio cultural e museos. Ningún destes museos que existen xa actualmente posúen equipo técnico mínimo e solvente ca titulación académica oportuna para desenvolver as labores de documentación, conservación, investigación e difusión que compete a un museo segundo a legislación estatal e autonómica nesta materia. Tampouco teñen a meirande parte destes museos un horario de apertura ao público debidamente regulamentado e todos manteñen as súas coleccións nun estado deficiente de tratamento e conservación. Tampouco posúen moitos diles, inventarios e catálogos homologados e programas de difusión e atención ao público, incluída a población escolar, acordes cos protocolos propios do Departamento de Educación e Acción Cultural dos museos. Como vai a Deputación Provincial de Ourense xestionar o Museo Galego do Entroido sen considerar nen avaliar os recursos que procede mobilizar para cumprir os parámetros museolóxicos necesarios? Miren, a mellor aportación que poderían facer, sobre todo tendo en conta esas boas palabras e eses boas intencións que teñen vostedes, pois sería facer que este sector cultural e crear e habilitar un órgano de coordinación dos museos locais da provincia de Ourense asistido por profesionais cualificados e ligados a unha entidade xa existente na Deputación. E estamos a falar en concreto do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo, que podería asumir a tarefa en coordinación cos servicios da cultura dos concellos interesados, co Consello Galego de Museos, o Museo do Pobo Galego, a Universidade de Vigo. Este órgano debería gozar dun orzamento ordinario para atender as necesidades básicas dos museos locais dependentes dos concellos, carentes de recursos e de información e coñecementos para atender aos museos existentes. Isto sí constituiría un acto real de ourensanía, especialmente de promoción da identidade galega. Nós, como lle digo, somos escépticos e que o único que vemos é a necesidade do Concello de Xinzo, neste caso, logo das vicisitudes que levamos vivido últimamente co terceiro alcalde que pasa por o sillón da alcaldía no que vai de mandato, pois de quitarse un problema, de cara, sobre todo, tendo en conta que o ano que ven hai eleccións. Nesa loable tarefa, pois conta
co apoio e coa colaboración imprescindible da Deputación, non só nesto, senón en outros proxectos, porque hai que apagar ese lume, que é un lume importante, que ten repercusións non só no Concello de Xinzo, senón que pode ter repercusións precisamente nesta casa, e, desde logo, son os únicos intereses que vemos nós de cara a firmar este convenio, porque en todo demais, o que é o propio convenio, o que acabo de explicar da colaboración que vostedes manteñen e da situación na que manteñen os museos que xa existen, pois, como acabo de explicar, nada de nada, independentemente desas boas palabras que, bueno, desde logo, en todo caso, pois tomaremos a oportuna nota e estaremos expectantes, vigilantes, a ver se se concretan en algo concreto pois de cara a anos vindeiros. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana, non utiliza o seu turno, Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Señor Doval, nin contestou vostede ao que lle preguntaba, nin, por suposto, vai a contestar o presidente. Non sei se o señor secretario pode respostar. Pode o Concello incluir unha engádega na cláusula segunda, condicionando a firma do convenio a que o espacio que ocupa a día de hoxe a asociación na pantalla se poda seguir utilizando pola mesma, aínda condicionado ese espacio a que se lles faga unha entrada independente? Hai unha porta que simplemente hai que poñerlle unha porta de madeira. Despois de rematar a súa exposición e antes de votar, lle daremos a palabra. Esa é a pregunta. E despois, con respecto ao Consello Asesor, decir que na súa composición como vogais, leín a composición que está redactada, e eu lle preguntaba se podía engadirse unha persoa como representante da asociación a pantalla. Como vexo que non teñen resposta para isto e un pouco... non está. Vamos a ver, eu tamén son de letras, entonces aquí o que pon é un representante... No, vamos a ver, Pablo, se me queres escoitar... Non dialoguen, fale, e despois, cando fale o representante do Grupo Popular, lle aclara as cuestións. Vamos a ver, eu lín a composición do Consello Asesor, un diputado delegado en materia de cultura, un representante do Concello de Xinzo, un representante de cada unha das entidades locais ou entidades sin ánimo de lucro que sexan titulares dos fondos depositados. Pero eu lle pregunto se nomeadamente pode estar. E entón, xa, para non liarnos máis no asunto, porque vexo que me parece que non hai moita vontade, fago unha emenda in voce, que é a seguinte. O Grupo Socialista fai unha emenda in voce que é a seguinte, que se inclúa expresamente no convenio entre a Diputación e o Concello para a transferencia do MUGAE na cláusula segunda a seguinte engádega. A reserva de uso do espacio na planta baixa do inmoble que ata agora ven utilizando a asociación a pantalla para o acceso independente dende o exterior. Con acceso independente dende o exterior. A segunda emenda de engádega para o Consello Asesor, que na composición do Consello Asesor do MUGAE como órgano complementario da Diputación Provincial con funcións de informe e seguimento da xestión do museo figure expresamente, apartado F, un representante da Asociación a Pantalla designado pola súa directiva. E isto non é un capricho. Isto é que o MUGAE nace como consecuencia de unha xuntanza de persoas e como consecuencia de unha asociación. A partir de aí nace o MUGAE, nos guste ou non. Polo tanto, o que estamos a presentar aquí é unha reivindicación que nos parece de xustiza. Con respecto á xestión dos museos, decirlle ao señor portavoz habitual do Grupo do Partido Popular que xa nos gustaría parecernos a Diputación de Barcelona e xestionar unha rede de museos como xestionan eles e a cooperación que manteñen con todos os museos sexan de titularidade municipal, supramunicipal ou provincial. Xa nos gustaría, porque nos levan así como 20 anos de adianto. Neso sí que teño envexa, porque, mire, eu só envexo o bo que fan os outros, porque o malo, para que vamos a envexar, non? Polo tanto, espero que as emendas sexan tidas en conta e logo despois pronunciaremos o noso voto. Grupo Popular. Vamos a ver, primeiro, lamento dicirlle que serán os representantes da pantalla
estou seguro que van estar incluídos, pero serán eles. Aquí vostede é portavoz do Grupo Socialista. É como se agora digo aquí como portavoz do Grupo Popular, que, por lo tanto, estamos dicindo que sí está, pero desde logo serán eles os que... E desde logo teña a seguridade. En cuanto do que vostede di, eu confío en que o museo, que desde logo ten unha parte moi importante da asociación á pantalla, pero tamén coincidirá comigo que si queremos que este representado sexa realmente un museo do Entroido de Galicia, pois vamos que forme parte dun todo e non que existan sucursales. Eu non estou dicindo, nin sei, nin como van fazer uso. Por lo tanto, decir que hai que introducir agora o que vostede di aí, que teña, hombre, eu quero pensar que se van a estar representados e van a usalo, non vai haber ninguna cousa que yo impida. Eu creo que estamos rebatindo o que estamos debatindo, o convenio. Agora, introducir, tamén sorprende que se houvese así, que non o fixeran vostedes na comisión, que ao mellor houbéramos podido ter cosas. Non o fixeron, pero de todas formas teña vostede a seguridade que desde logo, desde aquí, desde a Deputación Provincial, teña usted a seguridade que desde logo, se se vai a contar con todos, absolutamente con todos, porque excluir a ninguén, eso non se vai a facer, pois desde logo, como non pode ser de outro xeito, a pantalla estará no cumio. E serán eles, cando se fale con eles, que non está nada pechado, precisamente aí se recolle, pois que será, buscarase o que? O mellor para o museo. E nada máis. Ustedes eu creo que fan predicións, incluso fan interpretacións de por qué. Facémolo porque creemos no Entroido como algo que nos identifica como pobo. E algúns, nos últimos anos, non tanto como Xinzo, pero desde logo están saindo onde estaban, digamos, aparcados ou de algún xeito, já está medrando cada día máis, porque todos os povos da provincia teñen o seu Entroido. Nós confiamos neso, desde logo teña a seguridade de que, xa lle estuven dicindo, son feitos, non son palabras, digo yo tamén ao señor portavoz do Bloque. Son feitos e aí aparece no orzamento. E digolle máis, fais unha previsión porque estamos, en principio, descoñecendo como tal, pero desde logo é a vontade do presidente de dar resposta ao que é algo moi identificativo do que somos. O Entroido, como dixen na miña exposición, é a festa, quizá, a máis importante da provincia de Ourense, non só como festa, senón porque nos identifica e nos representa. Nada máis, xa dixen antes, agradecer a postura de colaboración de vostedes e, sobre todo, dennos a beneficio que usted decía da dúbida. Nada máis e moitas gracias. En rematado o debate, cedo a palabra ao señor secretario para que se pronuncie sobre unha das pretensións de emenda sin boche que plantexou a vocera do Grupo Socialista. Ben, previamente quería tamén manifestarlle algo que non me preguntou, que lle preguntou aos deputados e que os deputados non dixeron cal era a orixe, supoño que por cubrirme a min, pero a realidade é que se a pantalla non aparece nomeadamente na composición do Consello Asesor é porque eles dixen que non facía falla. A min dixeronme que o fixera. Eles non dixeron que fun eu, pero fun eu, porque simplemente coa documentación e co expediente que a mí se me pasa, eu non teño constancia de que exista ningún tipo de relación xurídica entre esta asociación e o Concello de Xinzo que transfire o museo, singular, máis aló de ser a cedente, a depositante dunha serie dunha colección de pezas que figuran aquí inventariadas. Hai outros depósitos, hai efectivamente esa exposición da Fundación Carlos Casares e hai incluso pezas de particulares ou de outros concellos que figuran no expediente. Non tiña coñecemento de que existira ningún dereito adquirido por parte da asociación privada que lle pudera otorgar unha posición digamos, senlleira con respecto ao resto de entidades. Simplemente estableceuse unha regla no Consello Asesor, están todas as entidades locais e todas as entidades sen ánimo de lucro que son titulares de fondos depositados no museo. Eu entendín que non había por que nomear especialmente por que esta asociación e non as demais. O mellor é razóns, non digo que non existan. O que digo é que do expediente, eu son un burócrata, pois do expediente non se deducía outra cousa. Tampouco habería problema en poñela, evidentemente. A outra cuestión que plantea, é dicir, esa emenda, vamos a ver, eu non sei se hai aquí un problema conceptual. E que falábase, o tema se plantea como que este é un museo público
un servizo público, se ten dito xa no debate, de titularidade municipal, e o ben a infraestructura na que se alberga é un ben de dominio de uso público, con todo o que eso acarrea. Entendo que un museo público é único, que non é un museo mixto ou que non é un museo no que exista unha colección visitable que teña autonomía ou sustantividade propia. Eso que eu entendín. Por eso, cando se fixo, o museo público, isto é unha decisión dunha administración a outra. Hai, evidentemente, como hai en todos os museos, unhas persoas que teñen depositadas ali unhas pezas que poden retiralas en calquera momento, porque esa é a esencia dos contratos de depósito, pero que iso non condiciona que a xestión sexa unha decisión, dado que é un servicio público, unha función que está encomendada ao Goberno e a Administración competente en cada caso. Introducirse un texto, no seu momento, a petición do Concello, en canto que se prevera, dar en relación tanto coa Fundación Carlos Casares como a Asociación Cultural A Pantalla de Xinzo de Lima, que se prevera, negociar con estas entidades a través dun convenio de colaboración a forma de xestionar esas coleccións. Eu penso que, en principio, esa previsión é suficiente. Establecer agora unha sorte de dereito, non sei como cualificalo, se sería un dereito de uso, que ni sequera sabemos que condicións ten, nin en que plazo, sobre un ben público, que ademais ten o carácter de ser un ben de dominio público por parte dunha entidade privada, a min pareceme, así a bote pronto, que non procedería. Cando menos sin estudalo e sen ver que condicións tería esa cesión de uso, esa autorización de uso. Entendo que sería unha autorización de uso nun ben de dominio público. Pero, eu, personalmente, sin estudiar a fondo esa cuestión, non o considero axeitado. O que si digo é que o convenio prevé unha negociación con estas entidades para que, a través dun convenio de colaboración, se defina a forma de xestión das ditas coleccións. É que entendo, vostede dixo que, efectivamente, isto se fixera con bastante premura, é certo. É certo, pero é que se dixo que había presa por este asunto. Entendo que isto é un primeiro acordo, vai haber unha negociación, vai haber un convenio de colaboración, vai haber, se me permite tamén que yo diga, é unha negociación na que as dúas partes teñen que dicir, porque evidentemente eles son propietarios dunha colección de pezas que poden retirar, e supoño que non será difícil que se acade un acordo no marco desa negociación. Insisto, crear un dereito de uso por convenio, sin definir tampouco, non sei se indefinido, cun acceso independente, como se iso fora un museo independente ou un submuseo dentro, claro, pero que se o museo é un museo público, é un museo público único, e, por tanto, era o Concello que o xestionaba, será a Deputación a que o xestione, sin prejuicio de dar un dereito de participación a outras entidades. E se hai, en todo caso, algunha especialidade que estudiar, pareceume que o prudente era vamos a deixar previsto un convenio de colaboración específico, ímonos sentar con esta xente, ímos negociar, estudiar o que hai e ver as posibles fórmulas ou as posibles solucións que haxa. Non sei se dei resposta a súa pregunta. Gracias. Sí, señor presidente, vamos a ver. En cuanto á composición do Consello Asesor, a resposta é non hai problema en poñela esa persoa. É o que vostede acaba de decir. En cuanto á composición, non hai problema. Vale, perfecto. Bueno, vale. Para certas cousas non é redundante e logo lle podo explicar por qué. En cuanto a engádega número 1, que é ese espacio reservado na parte de abaixo e demais, o mellor é que algúns dos que están aquí sentados non coñecen a idiosincrasia nin as pezas que ali se expoñen e o porqué esta asociación necesita para colaborar no entroido, posto que hai un carro que sae ca fariña no fareleiro, hai un carro que sae ca solas no oleiro, hai unhas corozas, hai unhos homes gordos, hai determinadas máscaras que é a propia Asociación A Pantalla as que ten que quitar do museo nos días do entroido e que non hai outro espacio físico a non ser que se leven para o salón de plenos do Concello. Entón, esta asociación que forma parte activa en colaboración co Concello, como non pode ser de outra maneira, nos días do entroido, necesita dese espacio, de acceder a ese espacio para
poder facelo Entroido. Por iso, non é porque queiran ser nin máis que nadie, nin máis que ninguén, nin ser donos de nada, simplemente porque, primeiro, foron o xermen, segundo, levan estando aí toda a vida, terceiro, son eles os que levan aberto moitas veces o museo cando outras administracións estaban ausentes, e porque é necesario e de xustiza. Entón, aclarados estes termos, o mellor será o Concello o que teña que negociar con eles directamente e poñer esas adendas no convenio e no Consello Asesor. Remitilos aquí para ver se son aceptados ou non. Eu quero ver de vostedes a boa disposición, porque en cuanto á adenda que mandan do Concello de Xinzo, simplemente fai referencia a que se fará un convenio de colaboración cos depositarios das pezas, nomeadamente ca Asociación a Pantalla e ca Fundación Carlos Casares. Iso é o que está recollido na engádega ou na emenda que mandaron do Concello e que fai a proposta á Presidencia. Unha vez aclarados estes puntos, nós, de momento, vamos a votar abstención. Moitas gracias. Moi ben, e manteñen as emendas in voce que votamos ahora entón as súas emendas in voce. Votamos, en primeiro lugar, a emenda in voce que tiña que ver coa presencia da Asociación a Pantalla no Consello Asesor. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. E votamos agora a emenda que consistía nun acceso independiente, unha reserva. Eso é, votos a favor do mesmo? En contra? Abstencións? Apróbase. E sometemos agora a votación separadamente os textos orixinarios coas incorporacións que vimos de aprobar vía emenda. En primeiro lugar, o punto 11, que era o convenio entre Deputación e Concello para a transferencia de Deputación do Museo Galego do Entroido en Xinzo de Limia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobado o convenio. Votamos agora o punto 12, creación do Consello Asesor do Museo Galego do Entroido. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. E agora votamos o punto 13, a determinación do modo de xestión do Museo Galego do Entroido. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado tamén. Moitas grazas. Punto 15, logo da tramitación do punto 14, despois da alteración da orde do día. Punto 15, moción de Democracia Ourensana relativa á creación e mellora de infraestructuras destinadas ao termalismo e a finalizar a actual política de gasto institucional en publicidade termal mentre non se dispoña das infraestructuras necesarias que avalen o dito gasto. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Hola, sí, gracias. No sé si ya se han enterado, sobre todo Plácido, y Rosendo, claro, de lo que acaba de publicar el CIS. Dice que por primera vez en Galicia ganaría las elecciones el PSOE, bueno, que ganaría las elecciones el PSOE y que por primera vez en ciudades como Soria, Lugo u Ourense el PP perdería las elecciones, según el CIS. Entonces ya no es que tenga mayoría absoluta, es que ya ni ganaría las elecciones, ¿no? Sí, faiche, gracias. Lo acabo de publicar el CIS, ya está en todos los medios de comunicación. ¿Qué? Bueno, no, hombre, las encuestas se equivocan, pero hay un margen de error. Las encuestas nunca se equivocan si le aplicas el margen de error correspondiente. Claro, si le aplicas el 100% siempre acierta. Bueno, vamos allá. Pedimos dos cosas muy concretas con el tema del termalismo y lo pedimos en perfecto castellano. Podríamos escribirle en gallega la moción, pero como sabemos que hay gente en el PP que no domina, pues un poco por respeto a vosotros. Entonces, pedimos lo siguiente, que la Diputación Provincial realice los trámites oportunos para elaborar, presentar y finalizar un proyecto para dotar de las infraestructuras necesarias para el acceso, uso y disfrutes en condiciones de los usuarios de las instalaciones termales de la provincia, estableciendo las colaboraciones oportunas tanto en el Concello de Ourense como con los demás de la provincia que sean procedentes. Y el segundo punto, que la Diputación Provincial termine con la actual política de gasto institucional en publicidad del termalismo mientras no se disponga de las infraestructuras necesarias y una red de servicios de calidad que permitan que la oferta turística termal sea una realidad tangible y rentable que justifique dicha inversión publicitaria. Es un poco para resumir lo que pedimos en estas mociones, lo que llevamos hablando toda la vida, ¿no? Que el termalismo es un bluff, que ese señor, yo recuerdo aquí cuando se estaba diciendo de pedir un nuevo balneario, el gran balneario termal de Ourense, y la empresa que quería hacerlo, que eran los de Caldaria, que son los de la Fundación San Rosendo, decían que se concreten las subvenciones para dar el paso de hacer un balneario. Oye, perdona, si me dan a mí un 50% tamén me moveu, porque co 50% de subvencións máis un 50% que pide un crédito á banca,
ou estes bancos que despois dan en quiebra que se empezaron con cuartos públicos, así montou un balneario. Mitad financiado, mitad do banco. E depois se vai mal o couso, aí vos queda, non? Es impresionante cuando yo a veces enciendo la radio y escucho: la Diputación de Ourense, ¿quieres pasar una escapada termal? Te subvencionamos el 50%, Oye, pero vamos a ver, ¿desde cuándo para hacer una radiografía en el hospital hay que esperar un año? Bueno, una radiografía para ir a un especialista a veces hay que esperar un año, y luego tenemos el termalismo gratis, pero o sea, subvencionado. Eso solo ocurre en una sociedad que está realmente al revés, ¿no? O sea, que tiene realmente la brújula al revés. Fíjense ustedes que cualquiera que diga que el termalismo es un motor económico, que me explique por qué en Outariz no hay un bar. No digamos ya un restaurante que tuvo que cerrar, sino simplemente un bar. Si es un motor económico y no da para un bar, aquí lo único que funciona es la política de la subvención. Entonces, ¿qué es lo que pedimos nosotros en Democracia Orensana claramente? Que se acabe con el tema todo de la publicidad del termalismo, máximo cuando él ya reconoció el otro día. Es que como no hay playa, el turismo aquí no sube. Bien, acabemos con la política de publicidad mientras no se mejoren un poco todas las infraestructuras de las termas, por lo menos para los que estamos aquí en Ourense disfrutándolas. Y luego, si viene alguno más de fuera y es rentable, pues bienvenido sea. Pero hacer publicidad cuando las infraestructuras actuales dan pena, es decir, no tenemos ni un parking en las termas de Outariz. La gente tiene que aparcar los coches de forma ilegal en la carretera que viene de Alongos. Luego viene la Guardia Civil y multa a todos. O sea, no hay ni un acceso termal, ¿no? Ni un parking como Dios manda. Y sin embargo estamos gastando millones de euros en publicidad vendiendo una mentira, que es la mentira del termalismo, que si le quitan las subvenciones queda en nada. Fijaros hasta qué punto es toda una mentira, que el spa del pabellón, aunque no llevaba el tema termal, pero era la misma historia, se vendía con esa historia. El spa del pabellón tuvo que cerrar, porque cuando era de pago tenía 3 usuarios al día. Tú dirás, es que no era agua termal. Si ya metes agua termal, en vez de 3 van 4. En vez de 3 van 4. Todo lo que Democracia Orensana quiere acabar ya con el bluff del termalismo publicitario y que sí que se mejoren las infraestructuras, que eso, por lo menos, los que estamos aquí lo disfrutaremos en condiciones. Benega, tenga palabra. Gracias, señor presidente. Básicamente estamos de acordo ca moción e ca exposición de motivos. De feito, nós xa anteriormente xa plantexamos unha emenda no orzamento que se financiaba precisamente con parte da partida de publicidade e propaganda. Coincidimos tamén en que o turismo termal en Ourense non se está xestionando ben, que existen múltiples carencias no acceso ás instalacións, falta de sinalización, de equipamentos e de servicios de restauración nas inmediacións. Onde, se o mellor non coincidimos tanto ou temos algún matiz no primeiro punto no que fala de que a Diputación Provincial realice os trámites oportunos para elaborar, presentar e financiar un proxecto para dotar as infraestructuras necesarias para o acceso, uso e disfrute en condicións dos usuarios das instalacións termais da provincia, establecendo as colaboracións oportunas tanto co Concello de Ourense como cos demais da provincia que sean procedentes. Os proxectos están feitos, están requete elaborados, sen necesidade de que xa que facer máis. O Plan Factor, Plan Estratégico Termal da Diputación, que incluye o diagnóstico e propostas concretas, etcétera, etcétera, etcétera. O único que hai é que poñelos en marcha. E iso pasa, obviamente e inevitablemente, por aplicar os recursos económicos precisos. O demais, pois, son contos. A vista do debate que acabamos de ter no un dos puntos precedentes, no dos orzamentos, a aposta desta Diputación polo desenvolvemento termal, un proxecto que debería ser estratégico para esta provincia, pois é prácticamente inexistente, porque cando falamos de termalismo, de Ourense termal, de que estamos a falar concretamente? De manter a conta de resultados de algúns balnearios ou de acometer proxectos estratégicos que produzcan valor engadido e xeren riqueza? Se se trata do primeiro, a Diputación cumple sobradamente. Se se trata do segundo, nada de nada. E tamén temos que separar distintos ámbitos de actuación. O da provincia e o do Concello de Ourense, que ten entidade e proxectos pendentes de desenvolver. Por exemplo, desde o ano 2010, nos caixós de algún despacho do Concello, dorme un proxecto que contemplaba 3 ámbitos de actuación na zona das Burgas, en Reza e na zona do Campo da Feira. Un hotel de congresos, un balneario xaponés, un centro lúdico. Este proxecto era consecuencia do plan de termalismo, que se coñecía por PTU, desenvolto no 2010 por un PERI propio, e isto supoñía trasladar o matadoiro e aproveitamento para usos lúdicos e termais de máis
de 28.000 metros cadrados. Estábamos a falar dun investimento de aproximadamente 62 millóns de euros. A proposta deste plan especial era un dos 15 ámbitos de obras que o Concello tratou de protexer tras a anulación do Pexón en 2011, o Pexón do Cambiazo, e esta ordenación foi anulada por unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galiza porque ese PERI non estaba desenrolado. Por certo, podenlle votar pois unha ollada a ese plan de 136 páxinas elaborada por o estudio dun vello coñecido desta Diputación, o mesmo que elaborou o plan termal da Diputación. Ou falar do entorno das Burgas, entorno que incluía a Cadea Vella, a antiga Casa de Baños, ou o solar do Xardín das Burgas. Ese, onde se preveía dar un dos maiores pelotazos urbanísticos da historia desta cidade. Nos pensamos, estamos de acordo en que hai que aumentar a dotación da partida correspondente al termalismo para desenvolver os proxectos que se conteñen no Plan Estratégico Termal da Diputación. En resumen, máis investimento e menos propaganda. En función de todo isto e atendendo o espírito da moción que vai neste sentido, nós vamos a apoiar e vamos a votar a favor. Nada máis. Moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Nós entendemos a petición de DO que está detrás das queixas recollidas na súa moción, así como a necesidade de mellorar e de salvar as eivas existentes neste sector, sin dúbida, e aí discrepamos, tan importante xa para esta provincia e que ten que serlo aínda máis, destinada a serlo aínda máis. Pero o que nós non queremos é quedarnos só co relatado na moción, que nós gostaríamos ir hacia unha visión un pouco máis global. É certo que temos moitos recursos, que somos únicos en moitas cousas, pero temos que ser capaces de poñelo en valor. Na oferta turística, xa se dixo aquí, é certo que non temos praia, se obviamos as fluviais, pero temos un elemento diferenciador, cal é a riqueza termal, que nos debe de servir non só para ese aproveitamento turístico, senón para, dende recuperar o entorno, caso das ribeiras do Miño, para o lecer público. É preciso que ese termalismo sexa non só imaxe, non só da cidade termal ou da provincia termal, senón que sexa tamén unha imaxe que favoreza outros desenvolvementos, campos da auga que acaba de botar a andar, titulación sobre o sector, determinados proxectos. Compre, pois, que o termalismo, na nosa opinión, sexa contemplado e traballado desde unha visión integral que, sin dúbida, é imprescindible que a cultura termal teña arraigo na poboación local. Porque iso, ese arraigo na poboación local, que o defenda e que o valore axeitadamente, vai favorecer, sin dúbida, que é o que se necesita, que posibles inversores invistan aquí e non o fagan noutros lados. E para iso, sendo necesario, como xa se dira a moción, o bo estado de servicios máis básicos relacionados co termalismo, creo que por si mesmo non abonda. É certo que compre mobiliario urbano, pasarelas, sendeiros ben coidados e mantidos, pero sí, xa digo, compre algo máis. Creo que boteba máis alá de papeleiras ou de observatorios para paxaros, perdón. É certo tamén que, por iso todo, a oferta é mellorable, pero tamén é unha realidade que non podemos obviar que hai grupos hoteleiros que están apostando nos últimos anos por abrir establecementos nesta provincia. Segue a faltar ese gran balneario na capital que atrae outro perfil de visitantes, de turistas. O parque acuático termal que se menciona na moción parécenos, neste caso, máis orientado a turistas, a excursionistas, sobre todo tendo en conta a súa estacionalidade. Non podemos obviar, como xa se di, o dos accesos. Entendemos que no plan termal se está traballando nelo, últimamente nas ribeiras do Miño, das zonas das charcas na ribeira do Miño, moi necesitados, por certo, de mirar os accesos, pero en Partovia, Lobios, que hai que mellorala, sí, sin dúbida, pero xa digo, nós queríamos ir máis alá, probablemente haxa que ser un poquinho máis ambiciosos e actualizar o plan de termalismo, revisar incluso a relación da Diputación con algúns balnearios, e no tocante á inversión en publicidade, en publicitar a esta riqueza termal que a temos,
pensando en toda a provincia, non só na cidade, eu creo que é un tema que habería que valoralo, porque igual non é moi acaído a estas alturas, a mellor poderia ser incluso contraproducente, que se retirase. Que se le pode replantear a imaxe que se dá? Pois, sin dúbida. Ahora, entendemos que a estas alturas abandonar a publicitación desa riqueza termal pode ser contraproducente. Por todo isto exposto, nos o que imos facer é absternos. Estamos de acordo coas peticións que se plantexan na moción, pero xa digo, creemos que a visión ten que ser un pouco máis integral e máis amplia. Moitas gracias. Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. Señor Jácome, é evidente que para o seu partido, Democracia Ourensana, a provincia é exclusivamente o Concello de Ourense e vostede confunde permanentemente esta casa coa praza maior da cidade. Vou a recordarlle que esta provincia formámola 92 concellos, ou dito de outro xeito, 91 máis o da capitalidade. Digo isto para ir por partes. No Concello de Ourense, dende logo que hai inversores interesados en poñer en marcha ese hotel termal, ese hotel de congresos no que poidamos desenvolver diferentes actividades na nosa cidade e na nosa provincia. Pero vostede sabe que un dos atrancos é que a cidade de Ourense non conta con pexón. E claro, vostede non é copartícipe de que iso non suceda, non? Porque, desde logo, confúndese da administración, porque presentando aquí esta moción, dígolle e recórdolle que esta Deputación non é competente nin para tramitar nin para aprobar o pexón da cidade. E máis, o grupo de goberno da cidade, que goberna en minoría, non pode sacalo adiante se vostede e o seu grupo non fan máis que poñerlle paus na roda. Polo tanto, señor Jácome, sea coherente nas dúas administracións e distinga perfectamente as competencias de cada unha delas. Con respecto á provincia, este grupo de goberno está levando a cabo o que no seu momento aparece reflexado no Plan Termal, un plan que foi aprobado no ano 14 e no que se están executando diferentes infraestructuras. Infraestructuras como é o espacio de vinoterapia en Leiro, como é a ruta de auga desde Berín ata a fronteira portuguesa, ou acceso e mellora a entornos de diferentes balnearios. Pero, ademais destas infraestructuras, esta Diputación está participando en redes establecendo alianzas con outros territorios. Estamos participando na ETA, na Asociación Europea de Cidades Históricas Termais, da que o noso presidente é actualmente vicepresidente. E, gracias a isto, a próxima semana haberá unha reunión da Asamblea aquí na cidade de Ourense e visitaranos, entre outras, cidades tan importantes como Wiesbaden en Alemania ou Baden-Baden, ou as francesas como Vichy, húngaras como Budapest ou italianas como Salsomaiori. Que, por certo, se non recibiu a invitación, que me imagino que dentro do Concello de Ourense se lla farían chegar, aproveito para convidalo o próximo mércores ao Café de Europa que vai ter lugar aquí na cidade de Ourense e que levará por título A outra cara da auga, estrategias de sostibilidade en destinos termais. Invito a que veña porque seguro que moito aprenderemos. Por outra banda, neste momento, Deputación Provincial de Ourense, Confederación Hidrográfica Miño-Sil, Concellos de Bande, Cortegada, Muíños e Lobios, xunto cas cámaras portuguesas de Melgazo e Terras do Bouro, están desenvolvendo un proxecto importante a través do Interreg, o proxecto Raia Termal, que ten un investimento de 2,5 millóns de euros, dos cales o 75% provén destes fondos europeos. Aquí vanse levar a cabo, e xa se están traballando nelas, infraestructuras diversas, como é a casa de baños en Bande ou unha área de autocaravanas. Así mesmo, a Deputación Provincial de Ourense é pioneira na implementación do programa Termalismo Social, que parece que están vostedes moi en contra dos balnearios da provincia, parece que están en contra de que os balnearios funcionen, parece que están en contra de que estes balnearios xeneren emprego. Pois ben, este programa iniciouse no ano 13 porque 5 balnearios da provincia viñeron a falar a esta casa para que se axudara e se poidera estar máis meses abertos, porque daquela os balnearios da provincia estaban escasos 2 ou 3 meses abertos. Pois ben, a día de ahora, no último trimestre do ano 2018, están os 7 balnearios da provincia abertos prácticamente todo o ano e o número de solicitudes foi cun crecemento claramente exponencial, como demostra esta gráfica, pasando de 444 no ano 13, 673 no ano 14, 1.745 no ano 15, 2.190 no ano 16 e 2.976 no ano 17. Unha cifra esta, a do 2.976, que a falta de pechar un trimestre este ano xa está superada neste ano 2018. Unhas cifras que a vostede pois igual non lle gustan, pero o que lle podo dicir é que supoñen máis de 15.000 pernotacións na provincia e máis de 35.000 tratamentos termais. Isto tamén é posible porque se fixe un convenio con Renfe a través do cual
40 cidades de España, pois como é Madrid, como é Sevilla, como é Barcelona, poden achegarse cada luns á nosa provincia e á nosa cidade. Polo tanto, señor Jácome, non se pode facer demagoxia, como vostede fai, comparar as cifras de turismo da nosa provincia cas outras tres da comunidade autónoma, cando, como ben sabe, ben se dixo aquí, somos a única provincia galega que non ten saída ao mar. Polo tanto, estamos traballando na desestacionalización do turismo. Para isto, fixemos unha forte aposta no que é a estación de montaña de Manzaneda, no que é unha aposta pola Ribeira Sacra, e agora mesmo están iniciadas as obras no que será o maior e mellor observatorio para ver, analizar e estudiar o firmamento que se vai a levar a cabo no Concello de Aveiga, un dos 14 destinos Starlight que existen no mundo, e un deles está aquí na nosa provincia. Polo tanto, señor Jácome, vostede leva 3 anos facendo pre-campaña, confundindo as administracións, e nós, desde logo, levamos 3 anos, case 4, traballando para mellorar a situación dos nosos veciños da cidade e da provincia de Ourense. Polo tanto, o noso voto vai ser en contra. Nada máis e moitas gracias. Iniciamos unha segunda quenda de intervencións. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Olé. Esta no sé de qué rama del PP se cayó, pero la verdad que no tiene ni idea de lo que habla, no tiene ni idea de lo que roba su partido y lo único que hace es echar la lengua para hacer si tiene ni idea. Ya un día que quedó en ridículo diciéndole a Armando que no teníamos ido a la provincia y se lo va a decir a la persona que más conoce la provincia de Orense, él y otro de Orense, que es Domingo Castro de Democracia Orensana, porque los dos trabajaron en los 92 concellos de Orense, que eso no lo hizo ninguno de ustedes. O sea, las dos personas que más conocen a la provincia de Orense, Armando G. Domingo Castro, vai dicir ustedes son unos manitas que non teñen idea de Orense, máis vai dicir a un que naceu unha aldea nunha casa, non? E ni siquiera naceu un hospital, pero bueno. Bueno, pero vamos a ver, dijo que efectivamente habló de la otra cara del agua, y realmente es de la otra cara del agua. Entró en contradicciones totalmente la diputada del Partido Popular, porque por un lado dijo que es un gran negocio, que es una auténtica maravilla, que hay grandes inversores esperando para entrar en la provincia, pero luego metió la gamba cuando dijo que aquí la Diputación recibió a 5 o 6 balnearios que vinieron a pedir ayuda. ¿Desde cuándo una cadena hotelera viene a pedir ayuda a la Diputación? ¿Desde cuándo? Si funciona bien, ¿desde cuándo? Mira, dice que hay mucha gente interesada en hacer un hotel balneario. No hace falta un nuevo pensión para hacer un hotel balneario, si lo quieren, porque, de hecho, se puede hacer un plan parcial. No hay que esperar por el pensión. De hecho, han abierto 2 hoteles en Orense sin haber pensión. Mire, para hacer el parking de la Diputación, para explotarlo y forrarse, ahí no hace falta ir a buscar a nadie, ya vienen ellos solos. Ahora mismo Citroën va a hacer un parking en la fábrica de Citroën en Vigo y ahí hay decenas de empresas que quieren competir por ese parking. Bien, si el balneario es un chollo, no hay que ir a buscar a los empresarios, ya vienen ellos. Si ustedes tienen que ir a buscar a los empresarios, como van, es que de negocio nada. Si tienen que darles subvenciones, es que de negocio nada. Es todo mentira. Primero, metió la pata con el pensión. Mira, vamos a ver, ¿tú sabes por qué no está aprobado el pensión? Pues nosotros pusimos una serie de condiciones. No al pelotazo la de Diputación y no al pelotazo de hacer una torre de 20 pisos al lado del Puente Romano. ¿En qué cabeza cabe autorizar al lado del Puente Romano para Copasa una torre de 20 pisos, al lado del Puente Liminero y del Puente Romano? Un auténtico terrorismo urbanístico. Democracia Orensana dijo no. Bien, mientras estábamos en negociaciones con Cudeiro, que nos sentamos con Cudeiro a hablar del pensión, cómo vivir, con no sé qué, mientras hacíamos esas conversaciones, por la puerta de atrás le dieron licencia de obra a Copasa para que empezara a hacer la torre de 20 pisos, cuando era una de nuestras condiciones. No pedíamos demasiado. Bien, automáticamente lo denunciamos, lo intentamos parar, creo que lo vamos a frenar, porque Orense eso jamás lo admitiría, y automáticamente rompimos las negociaciones con el pensión. Unos auténticos traidores, el PP. O sea, mientras negociaba con nosotros para aprobar el pensión, una de nuestras condiciones le dan licencia con silencio administrativo, que está prohibido. Por eso no está aprobado el pensión. ¿Esta señora qué quiere? ¿Que avalemos a los ladrones? ¿Es usted lo que quiere? Usted creo que está muy acostumbrada a toda la gente que hace negocio llegada a la administración, con lo que llaman el crony business en Estados Unidos, ¿no? El negocio de amiguetes. Es que así es muy fácil ser empresario. Ustedes hablan aquí de que, me han hablado de unas cifras de cómo se dispararon las habitaciones hoteleras desde que tienen una subvención del 50%. Mira, mañana mismo yo me comprometo a ser el mayor vendedor de guitarras eléctricas del mundo. Ustedes subvencionan el 50% de las guitarras eléctricas que yo vendo, o de pianos, y me convierto en el mejor del mundo. A ver quién compite conmigo. ¿Pero qué broma es esta? Ustedes solo tienen idea del crony business. Los negocios con los amiguetes, ligados a la administración. Así te fan che fago negocio, Hombre, por favor. Luego se me pone a hablar de Portugal. Mira, de Portugal yo le voy a hacer una lectura que nunca hice y la voy a compartir con ustedes.
que es una primicia de marketing. Me habla de la raya termal, para que ustedes vean cómo no tienen ni idea debido a las subvenciones. Obviamente, lo que hacemos con las subvenciones es, cuando se hace un aumento de subvenciones en negocios que por sí solos no funcionan, lo que estamos haciendo es lo siguiente. Por un lado, le quitamos recursos a lo que sí funciona y por otro lado estamos alimentando lo que no funciona. Por eso es una aberración. Lo que funciona enseguida sale solo. Por ejemplo, aquí el alcalde de Veiga, que está haciendo unas iniciativas del tema de las estrellas, eso arranca solo, ya se ve. Funciona, ¿vale? Pues está bien. Pero lo que constantemente necesita subvenciones, amigo, eso mal va. Si constantemente subvenciones, es que es un enfermo que está en coma. No lo alimentes más, desenchúfalo. Te voy a poner un ejemplo de Portugal para que veas estos datos. Mira, empezamos en todo lo que es la raya portuguesa con Galicia y empezamos por Verín. Bien, si nosotros comparamos Verín con Chaves, el baño que le está dando Chaves a Verín en las últimas décadas es bestial. Porque hace años era al revés. Parecía que venía mucho más gente a Verín y que Verín le daba un baño a Chaves, aunque Chaves siempre tuvo más habitantes. Ahora mismo eso es como entrar en una ciudad del primer mundo y Verín un pueblo que está yendo totalmente a menos. O sea, la diferencia entre Verín y Chaves es bestial. Pero es que tú te vas a la zona de Lobios, cerca donde está Muiños, y la diferencia entre Lobios, que hay allí un hotel balneario que estuvo cerrado en invierno, que habla tal, la diferencia entre Lobios y lo que hay ya en Portela de Home, que hay unos 50 o 90 lugares donde hay donde dormir, en comparación de uno, hay un balneario en Lobios, y resulta que del otro lado hay unos 50. Hablo de 50 lo que son casas, luego hay uno que hicieron de 4 estrellas hace poco, que eso es bestial, al lado de una iglesia no, de una catedral que hicieron. Al lado de Portela de Home la diferencia es bestial. Pero es que si tú miras la diferencia que hay entre el pueblo de Baltar y Montalegre, no es Montalegre que está después de Baltar. En Montalegre hay como 5 o 6 restaurantes, estoy yo haciendo publicidad a Portugal, pero que es verdad, como 5 o 6 restaurantes de comer que flipas. En Baltar no sé si hay un. Pero es que tú te vienes para aquí y ves la diferencia entre Melgaso y lo que hay al lado, y la zona de Arbo, es que eso es bestial. En Melgaso hay unas termas que funcionan, unos restaurantes que alucinas, en Arbo no hay nada. Pero es que tú te vas, la diferencia que hay entre Salvaterra de Miño y Monsáu, es que el otro día fui y Salvaterra de Miño estaba vacío y Monsáu petao de noche a las 2 de la mañana, y le dije yo a la gente allí, el 2 de agosto, el día de mi cumpleaños, le dije a la persona con la que iba, le dije, esto es la nueva España. Portugal es la nueva España. ¿Por qué? Porque Portugal tiene el ambiente que tenía España hace 20 años. A las 2 de la mañana, un día de semana, a tope. Hostia, dije, Portugal es la nueva España, en cuestión de ambiente. Yo aluciné. Y luego cruzas a Salvaterra de Miño y no había nada. Y me recordó cuando me llevaron por primera vez a Irún, cuando yo tenía, con 20 años. Me llevan a Irún, que allí teníamos un almacén para vender mercancía, y me llevan a Endaya. Y claro, pasas de Irún a Endaya y dices, hostia, Endaya parecía una ciudad fantasma, no había nada. Al lado de Irún era España, lleno de gente, y en Endaya no había nada. Bueno, pues me dio pena cuando vi el otro día lo de Salvaterra de Miño y Monsáu, porque Monsáu parecía España, lo que no parecía España es Salvaterra de Miño. Pero luego te vas a la diferencia entre Tui y La Guardia, y entre lo que es ya Valença de Miño y Camiña, y alucinas. Se está yendo la gente a Valença, a Valença y a Camiña, y dicen, hombre, es que esto es una maravilla. Entonces, claro, esa es la gran diferencia de cómo está funcionando aquí, ¿no? Nos están dando un baño los portugueses. Dentro de poco yo no sé si nos van a pasar con la renta per cápita. De momento están un 30% por detrás. Pero en cuestión de lo que es turismo interior, es impresionante. Puede ser también que el motivo es una teoría de por qué ellos se esfuerzan tanto en el turismo interior es porque no tienen las playas nuestras. Entonces, al no tener las playas nuestras, se tienen que esmerar más. Porque aquí, en Galicia, lo hemos dejado de lado el turismo porque las playas, pones un chiringuito y ya está, xente vai ás playas. Bueno, es otra historia. Llegó a hablar de las caravanas, que van a hacer un área de autocaravanas. Mira, as caravanas, iba a decir unha animalada, pero míteas donde vos quepan, as caravanas. Porque as caravanas non dan un duro. Si yo soy alcalde de Orense, haré lo que hacen los de Francia y Londres. Te pongo un área de caravanas a 30 kilómetros del centro de la ciudad. ¿Para qué quiero yo aquí las caravanas? Si solo dejan mierda. Si hablé con las gasolineras que están al lado del termalismo y me dice, mira si son jetas, que en el momento que se enteraron dónde están los desagües, ya ni echan gasolina aquí, van a echar toda la mierda allí. Eso es el que tenemos suerte de que vayan a la gasolinera, que algunos echan la mierda en la hierba. ¿Y qué más le puedo decir para tal? Que habló del termalismo social, que justifica las subvenciones por el termalismo social. Pero ¿desde cuándo el tema social de ayudar a los demás, a los más necesitados, debe ser para que te des un baño turco o un baño termal? Por Dios. Eso habrá que hacerlo para el que no tiene que comer, para el que no tiene que estudiar, para el que quiere mandar a un hijo a estudiar fuera de Orense. Si tienes un hijo que quiere estudiar medicina, pues tendrás que ayudarle para que el chaval haga la carrera en Santiago. Y no para que se den un baño los abuelos, coño, de termalismo. ¿Pero qué broma es esta? Que la Diputación gaste dinero en termalismo cuando hay gente necesitada.
Y luego, ¿qué más dijo? 35.000 tratamientos, o sea, yo es que nunca lo vi, que se presuma de que se subvencionan 35.000 tratamientos. Y luego habla de la estación de montaña de Manzaneda. La estación de montaña de Manzaneda, si nosotros vemos los números que apostamos, por supuesto que se haga una discriminación positiva con la estación de montaña de Manzaneda, porque Ourense necesita discriminación positiva. Pero que presumáis de la estación de montaña de Manzaneda, cuando nosotros vemos allí que la hostelería allí está igual que estaba fai 30 anos. La Ribeira Sacra, yo soy de allí, en Parada do Sil, ahora hay 2 bares más. Realmente eso son cifras macroeconómicas, de presumir. Hay 2 bares más que cuando yo era pequeño. Ahora que hay un boom en la Ribeira Sacra, hay 2 bares más. Pues merece unos a pela por 2 bares más. Bueno, está claro que esto es un bluff, que ustedes de negocios no tienen ni idea y no hay más que verlo porque ustedes están en un partido en el que están acostumbrados que es siempre el fallo del que está arriba. El que está arriba no las ve venir. Por eso, gracias a Dios, sigue haciendo ciclos, porque están arriba, pierden la perspectiva. BNG. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista tampouco. Grupo Popular. Mire, señor Jácome, vostede é un demagogo, pero dende logo non lle vou entrar ao trapo. Evidentemente trata de confundir e trata de comparar cousas que non son comparables. Verín con Chaves nunca pode ser comparable. Está comparando unha vila de 14.000 habitantes con unha cidade de máis de 40.000, con orzamentos que non teñen nada que ver. Nós, dende logo, temos unha folla de ruta moi clara, que así apareceu no programa electoral co que nos presentamos ás eleccións do ano 15, aparecerá no programa electoral co que nos presentaremos ás próximas eleccións do ano 19, e todo o que temos previsto facer en termalismo que se está facendo está reflexado no plan termal. Polo tanto, convito yo a que o estudie e iremos falando según se vayan aproximando as próximas eleccións, porque vexo que está vostede en total pre-campaña electoral. Nada máis e moitas gracias. Breve turno de peche. Democracia Cristiana. Sí, pero vamos a ver, ¿qué demagogo si lo que es medible no es opinable? Si los números están ahí. Si resulta que Ourense es la que menos ha subido en turismo de todas las provincias españolas, creo que es la última o la penúltima. ¿Qué demagogo? Los números están en el Instituto Nacional de Estadística, ¿pero qué habla? Si usted me dijera, mire, desde que nosotros hemos puesto este plan del 2015, automáticamente ha habido un repunte del turismo en comparación de los demás, vale, pero resulta que somos la última o la penúltima de España. Ustedes son un desastre, no lo digo yo, dice el Instituto Nacional de Estadística. ¿Pero qué demagogo? ¿Por qué no vas al Instituto Nacional de Estadística, que está ahí al lado del pabellón de los Remedios, y vas con altavoz y le llamas demagogos a ellos? No me llames a mí, llamas otros a ellos. ¿Qué quieres, matar al mensajero? Luego, lo de Berín y Chávez ya lo dije yo, que Chávez tiene más población. Pero ojo, Berín tiene un presupuesto por habitante mayor que el de Chávez. Cuidado, igual que el de Ourense tiene un mayor presupuesto que el de Vigo y que el de Oporto. Nosotros tenemos 1.000 euros por cabeza en Ourense ciudad y en Oporto tienen 800 euros y en Nueva York 900. O sea que realmente somos uno de los ayuntamientos que más presupuesto tenemos por cabeza. Ahora, gracias a Democracia Cristiana, que se ha bajado el IBI, lo estamos un poco racionalizando en comparación de los demás. Entonces, Chávez claro que tiene más población, pero las demás zonas que te di, te dije todos unos ejemplos de las grandes diferencias que habría entre Portugal y España, y nos están dando un baño en cada zona de la raya. Y el programa vuestro, claro que es claro, es seguir gastando dinero público, pero las cifras no dicen eso. Entonces, demagogia ninguna. Somos los últimos en turismo y el repunte que este señor ha hecho desde que está es prácticamente cero, y los últimos de España. Y me dice que el demagogo soy yo. Los demagogos son los del Instituto Nacional de Estadística. Volvemos a pedir esto, el termalismo es un bluff, es una joya. Para los que estamos aquí, pero hay que dimensionarlo. No podemos gastar en publicidad cuando no hay retorno. Gastémoslo en infraestructuras para por lo menos disfrutar los que estamos aquí. Rematado o debate, sométese a votación esta moción de democracia ourensana. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Punto 16, moción do Grupo Socialista sobre o ciclo da auga. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bos días a todos. Esta moción é moi parecida a presentada no mes de xaneiro de 2017, que se alertaba da situación do baleirado e xestión dos lodos das fosas sépticas dos concellos da provincia, así como da necesidade de reformular tanto ese convenio como de asistencia técnica para o control mantemento das depuradoras compactas. Naquela ocasión xa se demostrou que os convenios existentes resultaban pouco atractivos por excesivamente custosos para que os concellos aderisen. E co tempo vemos como esta situación foi a máis. Basta dicir que na actualidade o convenio de limpieza de fosas están adheridos, polo que se ve, 6 concellos. No tocante ao convenio de asistencias para o control de depuradoras compactas, atopámonos con 21 concellos adheridos, máis o consorcio local dos Peares. En xeral, o tempo ve a confirmar os argumentos esgrimidos vai máis dun ano,
As depuradoras compactas que se instalaron en algúns núcleos de población resultan demasiado gravosas para as arcas municipais polo gasto que supoñen en limpieza e en electricidade. Cando foron instaladas mediante o Plan de Aredo, decíase que ian ser moi económicas. Sin embargo, a realidade contradía esas previsións. Igual que no que se refiere ao baleirado e xestión dos lodos. Como as moción ya teñen todos, non é necesario tampouco ler a toda. O problema é a maiores é o grave impacto medioambiental e unha diagnose incorrecta da situación. De pouco vale que se cheguen a acordos, como en novembro do ano pasado, no que se promete analizar o ciclo da agua nos concellos desde o abastecemento ata a depuración, se despois non se cumpre ou non se vixía o cumprimento dos convenios. Houve unanimidade á hora de aprobar a nosa proposta para mellorar os actuais sistemas e se evitasen fugas na rede de abastecemento e tamén para que se derivaran solucións técnicas, económicas e xurídicas. Sin embargo, un ano despois non vemos avances nin creemos que se abra un futuro prometedor para os concellos. Tampouco hai unha previsión real para asegurar os abastecimentos nunha das provincias que máis vai a sufrir os períodos de seca derivados do cambio climático. En resumen, non se puxeron en marcha medidas reais que avalíen todo o ciclo da auga nas entidades da provincia, nin solucións prácticas que minimicen o impacto medioambiental ao tempo que se asiste deficientemente a uns concellos afogados polos gastos que teñen que asumir. Por exposto, o Grupo Socialista presenta as seguintes propostas. Primeiro, que se elabora un estudio que analice o ciclo da auga nos termos nos que foi aprobado no debate do Estado da provincia de novembro de 2017 e se dea cumprimento a todos os contidos desa proposta. E segundo, que se rebaixen as achegas que realizan os concellos tanto no relativo ao control e mantemento das depuradoras como no validado e xestión de lodos das fosas sépticas, así como na xestión das instalacións de producións e distribucións de agua de consumo humano. Intervencións dos restantes grupos. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nós estamos de acordo con esta proposta do Partido Socialista. En todo caso, facer algunha precisión, tamén facer un pouco de memoria. Sempre que falamos da auga, da xestión da auga, pois aproveitamos un pouco para lembrar como se desenvolveron as actuacións nesta cuestión nos últimos anos. Cando se instalaron as depuradoras compactas, xa tamén todos coñecemos como e de que xeito foron adxudicadas e a polémica que isto levantou, poñendo a Diputación no centro de debate. Non é que se dixera que consumían pouco, é que simplemente se ocultou este dato. E claro, daqueles barros, estes lodos, e nunca millor dito. Nos pensamos que é o momento de introducir no debate algunha variable distinta. Nos pensamos que deberíamos empezar a plantearnos se é un modelo proposto por a Deputación o mellor posible, se non habería outros modelos alternativos, máis sustentables económica e medioambientalmente. A Xunta de Galicia non pinta nada nesta historia, nós entendemos que sí. O primeiro que nos cuestionamos, e xa o fixemos en outras ocasións, é que a sociedade mixta coourense na que o actor privado ten a maioría sexa a mellor das solucións en canto a modelo de xestión. Se é rentable para sacar beneficios unha empresa privada, non sería máis beneficioso para a cidadanía que eses beneficios quedaran para os concellos da provincia, para investimentos e incluso rebaixar o custe do recibo de auga para os veciños e veciñas? Para nós, para o BNG, a auga non pode ser un negocio. A Administración debe velar polos intereses dos cidadáns e non só cunha boa xestión, senón tamén con melloras e investimentos para o conxunto da cidadanía. Outra cuestión, a segunda, máis importante, se cabe, é se o modelo de depuración está a dar resultados satisfactorios ou non. Son dous os xeitos principais que utilizan os concellos para depurar. A primeira, a través de decantadores dixestores, que son os que entendemos todos como fosas sépticas, e a segunda a través das depuradoras compactas do Plan de Aredo. A primeira das solucións, que é a máis común, precisa dunha limpeza e baleirado periódico, e da conseguinte reposición da grava macadán. É o único xeito de que a depuración sea relativamente eficaz. E a segunda funciona ben se están encendidas durante as 24 horas do día, pero ten o inconvinte de que o consumo enerxético é tan grande que resulta inasumible para moitos concellos e, ao final, o que deciden é mantelas apagadas. Por iso pensamos, e así o defendemos noutras ocasións, que hai que ir a un modelo distinto.
e apostar por alternativas. A terceira é a respecto do canon da auga que a Xunta implantou no ano 2012. Non sería o máis normal que a Xunta, a través de Augas de Galicia, investira como mínimo o 50% que recada nos concellos en mellorar as infraestruturas, en completar as redes de abastecemento e saneamento, así como mellorar e incrementar as captacións propias da auga. Xa se apunta na moción, estamos nunha crise absoluta en materia de recursos hídricos, polo que mellorar as captacións propias de auga axudaría a paliar este problema a medio prazo. Como dixe, nos estamos de acordo con esta proposta do Partido Socialista e, en consecuencia, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola, de novo, gracias, presidente. Nós tamén coincidimos basicamente co contido da moción, que, como tamén xa se dixo, pois é unha especie de repetición de outra que se aprobou xa fai tempo. Tamén coincidimos co que dixo o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Temos falado con profesionais da depuración da auga e teñenos dito, como seguramente a moitos de vostedes, que aquelas depuradoras que naqueles momentos se puxeron puderan ter sido moito máis baratas, que había alternativas infinitamente máis baratas que posiblemente por algún tipo de interés inconfesable pois se puxeron as que se puxeron e agora estánse pagando as consecuencias. Algúns concellos máis que outros. Falábamos no pleno do mes, creo que xa foi no último que fixemos, que falábamos do embalse das Conchas e apuntábamos a unha das causas das famosas algas cianóticas, pois o feito de que moitas depuradoras posiblemente permanecían pechadas ou non permanentemente activadas polo gasto que supoña para as arcas dos respectivos concellos, non? Tamén coincidimos que posiblemente fará falta algún tipo de solución máis amplia, máis ambiciosa. Dicen que as guerras do futuro serán pola auga e que o problema da auga vai ser cada vez máis acuciante. Tamén sabemos que esta clase de problemas aquí sí que é onde se teñen que involucrar as administracións, porque aquí é onde sí que non ten nada que decir a iniciativa privada. Entonces, é onde ten que haber fortes inversións desde o sector público. O mellor hai que cambiar todo tipo de depuradoras, o mellor hai que tomar medidas a un nivel autonómico, con fortes presupuestos, pero agora mesmo a corto plazo, o que podemos facer é aprobar esta moción concreta que nos presenta o PSOE cos puntos concretos, pero, lógicamente, tal como xa se apuntou, a solución real vai ter que ser bastante máis amplia, bastante máis ambiciosa. Pero, como que se nos plantexa agora mesmo é a votación desta moción, votaremos a favor. Gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Ben, vese que tanto o señor Fraga Cibeira como a señora Lama teñen especial debilidade por a Diputación ou por o funcionamento da Diputación de Barcelona. E nós, en certa medida, tamén, pero voulle dar un dato, simplemente para que quede claro isto, porque parece que falamos de mundos distintos. Mire, nós, o orzamento vixente que ten esta Diputación neste momento son 80 millóns de euros para atender a 91 ou 92 concellos e 2.068 núcleos de población. Digo ben, 2.068 núcleos de población que son os que ten esta provincia e os que me referirei dentro de un rato. E, sin embargo, a Diputación de Barcelona xestiona un orzamento de 936 millóns de euros. 936. Entón, fagamos as comparacións con quen debemos. E logo, aquí se falou, señor Jácome, das encuestas do señor Tezanos, cociñeiro maior do reino. Pois, mire, eu invito a que lea opinións de cualificados expertos en encuestas sobre o que está facendo este señor. Pero eu casi vou fer unha profecía como fai usted. A diciembre deste ano, igual, o PSOE xa ten o 99,9% dos apoios electorais deste Estado español. Tal como vai, imos camiño deso. E dito isto, referireime ao punto que nos ocupa. Anuncioller xa que votaremos en contra, señor Gómez García, e tratarei de explicar brevemente, aunque me vou a deter en algunhas cousas, porque logo lle explicarei cal é a razón. En todo caso, hai que recoñecer que non esperábamos nin por asomo, que nun pleno de tanta importancia como dos orzamentos para o próximo ano fosen vostedes a presentar por enésima vez unha moción referida ao ciclo da auga. Fíxense vostedes,
en menos de 2 anos, esta xa é a quinta vez que os partidos da oposición traen este asunto ao pleno. O fixeron no pleno extraordinario do debate sobre o estado da provincia en novembro de 2016, no pleno ordinario de xaneiro de 2017, en novembro de 2017, o BNG no pasado mes de abril e agora vostedes, o Grupo Socialista. 5 veces. E non será por falta de explicacións pola nosa parte, pero como vexo que non o entenden ou non queren entendelo, e siguen a teimar no asunto, vou tratar de ser o máis didáctico posible e a ver se queda claro dunha vez por todas. E o mellor xeito posible de explicalo é coller punto por punto a súa moción e respostar non en clave política, para nada, senón cos datos que aportan os servizos técnicos desta casa. Primeiro, din vostedes que os convenios para a limpeza de fosas sépticas e mantemento das depuradoras compactas non son atractivos para os concellos e que para a limpeza das fosas só hai adheridos 6 concellos. Con todos os respetos. Falso. O convenio para a limpeza de fosas ten adheridos 47 concellos, dos que 28 solicitaron no primeiro semestre deste ano a intervención da Deputación. Citan vostedes o caso do Irixo, e certamente a situación dese municipio dependerá, como todos, do uso que o Concello queira facer das ferramentas que a Diputación pon á súa disposición. Nós intervimos, e digo a Diputación, a instancias municipais, non de oficio, en ningún caso, quede claro. Segundo, asistencia técnica para o control e mantemento das depuradoras compactas. Din que hai 21 concellos adheridos máis o consorcio dos Peares. Falso, novamente. No caso das depuradoras compactas, hai 2 tipos de convenios, non o olviden. Asistencia básica, con 31 concellos adheridos máis o consorcio dos Peares, e outro convenio que inclúe obras de eficiencia enerxética con 13 adhesións, e o señor Gómez García debía ter coñecemento do que lle falo. En total, 47 concellos nos convenios referidos ás depuradoras compactas. Que son as máis gravosas, din vostedes? Pois falso, e nós o temos claro, tamén no cómputo global, posto que as depuradoras compactas se caracterizan por non necesitar a limpeza de lodos, o que xa supón un aforro importante. Eu xa digo, non sei se por ignorancia, por descoñecemento ou porque din vostedes estas cousas. Entendo que só falan vostedes do custo en electricidade. Pois tamén están errados, se é que é un erro, porque eu xa o poño en duda. Citan outra vez máis, e a saber cantas van, o plan de Aredo cun custo de 15.000 euros ano para un núcleo de 500 habitantes. Dito así, tamén é falso. E fagamos memoria. O 31 de maio de 2002 aprobouse o plan de Aredo. O 5 de agosto de 2003 remitíronse cartas a todos os concellos, solicitando información sobre as súas necesidades en materia de depuración de augas. O 7 de novembro de 2003 adquiriuse a primeira remesa de depuradoras e o 25 de novembro de 2003 explícase que as instalacións adquiridas terían un consumo de 12,5 kilovatios cun custe anual estimado de 4.200 euros. Repito, 12,5, 4.200 euros. Non sei quen lle deu ese dato a usted de ocultalo e non sei que máis, señor Rodríguez Suárez. Vostedes sempre están enrevesando casi todo. Infórmense mellor e, polo menos, non manipulen a información. Critíquena, pero non manipulen. Pasaron 15 anos, sí, 15 anos, daquela. En lógica consonancia coa suba da enerxía que todos padecemos, creo que todos estamos de acordo, hoxe estamos entre os 8 e os 9.000 euros anuais. Mesmo hai povos que tamén con 500 habitantes pagan en torno aos 6.000 euros ano. Todo depende da poboación e uso que se lles dá. E aí non vou matizar que todos sabemos de que pasa. Hai quen non gasta nada porque a ten apagada todo o ano. Pero, bueno, responsabilidade deles. 8.000 ou 9.000 euros anuais, non 15.000. Tamén é falso. Supoño que no texto da moción
se referiría, señor Gómez García, a unha depuradora no Concello de Castrelo de Val, no Celo de Val. Ben, se non é así, pido disculpas, pero vou falar dese exemplo. Onde si pagan, e iso sabrá usted mellor que a min, 15.000 euros polo convenio. Xa me corrixirá se iso non é así. Pero tamén hai que explicar que deses 15.000 euros, algo máis de 4.000 corresponden ao mantemento electromecánico das instalacións e o resto corresponde á amortización do investimento que, por certo, remata o próximo ano. Non olvidemos este dato e non confundamos os nosos veciños malintencionadamente. Ese convenio é así, e digámoslo claro. Falan tamén dunha rebaixa do 20% na achega dos concellos cando xa teñen unha bonificación do 25% para todos aqueles que demostren que teñen unha taxa de depuración que cumpra coa Directiva Marco da Auga. O que contamina, paga. É dicir, que o custe dos servizos relacionados co ciclo da auga se repercute en quen os usa. Respecto ao baleirado das fosas sépticas, xa hai bonificacións de ata o 10%, tomando como referencia un prezo do servicio máis baixo que o do mercado. E digo un prezo do servicio máis baixo que o do mercado. Seguimos. Pero quen dixo que o 60% que paga o consumidor por o ciclo da auga, a ver se me escoito o señor Gómez García, porque como creo que dice que isto dixen eu, volvo a repetilo outra vez. Quen dixo que o 60% que paga o consumidor por o ciclo da auga vai para o servicio de depuración? Pois, como digo, parece ser que fun eu. Pois falso outra vez. O que se dixo é que o 60% do custo do ciclo da auga corresponde á depuración, non que esa porcentaxe do que se cobra vaya a este servicio. Repito, o 60% do custo do ciclo da auga corresponde á depuración, o 30% ao abastecemento e o 10% restante ao alcantarillado. A ver se hoxe queda claro. En consecuencia, vostedes conclúen que hai unha diagnose incorrecta da situación. Pois teñen razón, a súa diagnose é precisamente a incorrecta. Moitas gracias. Ábrese unha segunda quenda de intervención, Grupo Socialista, cando queira. Bueno, en algunhas cousas voulle dar unha razón, en algunhas así a medias voulle dar a razón porque eu sei que non é verdade que son 6 e 21 concellos, pero para iso deben ustedes actualizar a página web que é onde tomaron estes datos. Eu sei que non é verdade, pero sei que na página web sí que teñen ustedes 6 concellos e 21. Entonces, miren ustedes o caso que lle fan tamén ao medio ambiente para ter isto así. Mire, está todo moi ben. Todo está moi ben, según eso. Seguramente ten toda a razón, non son os 15.000. Eu que coste que a moción non é que a redactar eu toda, porque senón sei que en Castrelo serían 13.600 euros anuales, que é o que me vale o convenio que a Diputación. Pero se todo está tan ben, está todo moi ben, pero en todos os sitios o desagüe, na maioría das veces, vai por ríos directamente. Miren, chega simplemente con ver un artículo aquí da Voz de Galicia que pon: ¿qué ocurre con las aguas residuales cuando tiramos de la cadena? La respuesta no es fácil, depende de dónde vivamos. Esa es la respuesta que se puede extraer del análisis de los resultados de la encuesta sobre infraestructura y equipamientos locales. Ese estudio es una de las competencias específicas que tienen las diputaciones. Y la institución provincial orensana acaba de hacer públicos los resultados del año 2017. La entidad analiza, entre otras cosas, el porcentaje de población cuya red de saneamiento no está conectado a la estación depuradora de aguas residuales, excluyendo la capital orensana, que no entra en este estudio. El 58,% de los vecinos de los 91 municipios restantes no tienen ese servicio. Según los datos recopilados por la Diputación, las aguas residuales que producen 101.982 orensanos carecen del tratamiento de depuración de una edad. Los núcleos de población a los que pertenecen esas personas funcionan con otros sistemas como fosas sépticas o directamente vierten esos residuos de forma incontrolada. Se trata de un problema que afecta a la práctica totalidad del territorio provincial,
aunque con más intensidad en las zonas rurales que en los municipios más poblados. Según el estudio de la institución provincial en Ourense, existen 1.678 núcleos de población que carecen de estación depuradora. Cabe destacar que en la provincia hai 2.079 vertidos. Se quer, tamén está o estudio de relacións cuáles son os que mellor depuran e os que non, ou sea, os que teñen estación depuradora, como pode ser os casos de a Rúa, que só 25 veciños carecen do servicio, en Barbadás e Arnolla 1,6, pero despois encontrámonos no outro extremo, donde os veciños de Bande, un 97,5, non teñen o servicio de estación depuradora, o Bolo 95, Lobeira 98, Muiños 95, Ríos 92, Rubiao 99, Toén 98. Bueno, pois estes son datos da Diputación e pódeme decir que son competencias dos concellos, de acordo, eu acepto-yo porque sei que son competencias dos concellos, pero supóñome que a Diputación estará para algo cando os concellos non somos capaces, porque levamos moitos anos con isto, e os vertidos están aí, non nos podemos engañar. Algúnha solución habrá que buscar. E se a Diputación ten unhas competencias, pois pode asumir esas que tengan os concellos que non son capaces de levar adiante. De todas formas, hai máis manifestacións deste grupo de goberno da Diputación Provincial donde se compromete e defende o medio ambiente, pero, sin embargo, eu creo que elaborar un plan, mire, con eses 3.400.000 euros que se dan a uns concellos que seguramente que lle son necesarios, igual que se me deran ao concello meu, tamén estaría encantado de que lle dan unha subvención como de Muiños, pero con eso sí que se podría empezar ao mellor a facer algún plan deso. Porque antes nunha intervención vostede decía que a Diputación non é unha repartidora de diñeiro, senón que ten que ter unha visión global de provincia. Bueno, pois esa é unha visión global. Cerren os ollos, non miren onde goberna cada cual, e miren co riba de todos. E ao final, de pouco vale que o Concello de máis abaixo ou de máis arriba lle den se os outros non depuran. Ao final encontrámonos que os vertidos están aí e sin solución porque os concellos non o damos feito. Mire, hai unha experiencia que é o Consorcio de Valdeorras. Parece ser, como non se denunciou nin por parte da Diputación nin por parte dos concellos, debe ser un bo convenio. Fagámoslo nas outras comarcas. BNG non fai uso do seu turno, Democracia Orensana tampouco, Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. Ben, señor Gómez García, ao margen de que entonamos a mea culpa, eu que me sinto corresponsable tamén de que se a páxina web non está actualizada, pois non está ben, pero nestes casos débese buscar a información concreta, precisa e actual nos servicios correspondentes, e vostedes fan eso ou en outras ocasións. Se esta vez non o fixeron, non nos boten a culpa a nós. En relación con opcións máis baratas de que fala o señor Ojea, pois non sei se refire vostede ás macrofitas, que non sei, que vostede desto sabe máis que a min. Pero, bueno, por lle poñer un exemplo, se neste modelo necesitamos 80 metros cuadrados, no outro necesitaríamos 2.500 e había que renovalas, a parte do mantemento, renovalas cada 12-15 anos. Entón, fagamos estudio de costes en conxunto, non só do que nos interesa, porque esas contas son as da leiteira, dicen así no meu pobo. E con respecto aos beneficios da Courense, hombre, deberían saber tamén que se os beneficios da Courense os hai, revirten no socio que é a Diputación. Tamén o deberían saber, non fagan demagoxia, hombre, infórmense mellor. E logo, por señor Gómez García, home, evidentemente, nós temos plan de provincia, o que non podemos chegar é a todo. E non se olvide vostede que dentro do que é o plan de cooperación, as obras e servicios, ou incluso con subvencións específicas, e as ten habido, incluso o 100% ou cofinanciando investimentos conxuntamente ca Confederación Hidrográfica, incluso con Augas de Galicia, se ten feito obras en concellos incluso gobernados por o Partido Socialista.
Entón, fagamos plan na Diputación, pero fagámolos tamén nos concellos e sentemos prioridades. Non é só botarlle a culpa ao veciño e que veña o papá Diputación a arreglarnos todo. Algo de esforzo teremos que por nós e fixar prioridades, porque, como dice un colega meu, que non lle vou por o nome, dice que é o diñeiro máis tonto de cara a un político é o do saneamento, porque non se ve. Bueno, vese logo outras consecuencias, pero a hora de presumir, como dice el, non se ve. Pois nada, non lle fagamos caso a eso. E dito isto, vou a rematar dicindo o seguinte. Non podemos olvidar que o problema da depuración é que se trata dun servicio caro. Hai que partir de aí, deixémonos de dar voltas. Xa o expliquei en abril. Se existen moitas alternativas e tecnoloxías no proceso de depuración, señor Ojea, é unha proba clara de que ningún é máis económico que outro, pois uns consumen moita enerxía, outros producen moitos lodos, outros ambas as dúas cosas, outros consumen produtos moi específicos, outros necesitan persoal moi especializado ou grandes investimentos de implantación e reposición, como acabo de poñer un exemplo. Onde está o problema entón? Pois en que moitos concellos prestan estes servicios gratuitamente, témolo que decir alto e claro. E as contas non dan, señor Gómez García, non dan. E vostede, que é veterano de guerra na alcaldía, o sabrá como a min. Dito isto, espero que esta vez quede claro este asunto. Con respecto á súa petición de estudo, pois a verdade é que é máis do mesmo. É certo, este Goberno provincial asumiu o compromiso, e non nos olvidamos delo, de realizar un estudo do ciclo da auga, e nelo están os servicios técnicos desta casa, nelo están. Pero hai que recoñecer algo por a nosa parte, e que quizáis fomos excesivamente optimistas cos tempos. Só a recopilación, fíxense nestes datos, só a recopilación de información para facer unha foto da realidade da provincia está a resultar un inxente traballo que de media pode ocupar unha semana por municipio. Multipliquen vostedes. Non sei que me di a señora Gil, pero algo me está dicindo. Dirá que me apure. E logo temos que analizar esa foto, estudar posibles accións e decidir que se vai facer. Parece o lóxico cando se fai un estudio. Con todo, miren que datos máis significativos. Tomando como base os datos que xa temos, finais do ano 2016, sabemos que dos 2.068 núcleos de poboación aos que me referín anteriormente, 159 carecen de sistema de depuración, pero apenas supera o 2% da poboación da provincia, case que 4.400 habitantes, que só 100 dos 3.635 km de rede de saneamento están en mal estado, que só 104 povos carecen de saneamento, non confundamos unha cousa ca outra. 15 núcleos non teñen abastecemento e que só 100 dos 5.300 km da rede de abastecemento non se atopan en condicións. Como poden ver, tampouco é tan desgraciada a nosa situación. O estado das instalacións referidas ao ciclo da auga parece ser, ao menos en termos globais, bastante aceptable, aunque mellorable, pois os casos que resisten deficiencias son poucos en comparación co conxunto, e non mal de moitos consuelo de parvos, pero o mellor debíanos dar unha volta por a costa, por onde son máis ricos que nós, e ver como está a situación. Polo tanto, señores e señoras deputadas, sí estamos a traballar, e nós, como resulta evidente, estamos interesados, tanto como vostedes, neste traballo laborioso e importante, e ademais en porlle solucións, e aí estamos e estaremos, pero repito, as prioridades de cada concello, a autonomía municipal deben fixar as corporacións dese concello. Moitas gracias. Breve turno de peche, por autor da iniciativa, cando queira. Sí, bueno, isto si o traemos varias veces aquí tamén é porque creemos que é importante, por eso o traemos. Nos consideramos que é unha cousa moi importante, non o saneamento, que me fala de saneamento que efectivamente pode ter toda a razón, de que o saneamento está en boas condicións, outra cousa é a depuración e os propios vertidos. E, bueno, alégrome que anden traballando no ciclo da agua porque xa no ano 2013
A Diputación de Ourense ultimaba o plan piloto para xestionar servicios municipales. Decía o portavoz do Partido Popular, el presidente de la Diputación es un auténtico defensor de las nuevas tecnologías y ese será uno de los aspectos más innovadores de este proyecto. Prestación de multitud de servicios a ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes, desde recogida de basura, obras en los concellos, todo el ciclo completo del agua. Xa ven de 2013, as declaracións estas, por lo tanto, a ver se se poden dar un pouquinho máis de prisa e non chegamos ao 20 ainda co estudio. Rematado o debate, sométese a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor da mesma, votos en contra, queda rexeitada. Punto 17, está previsto unha moción do BNG. Señor voceiro do BNG, que parece ser que iban a retirar este asunto da orde do día, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Sí, solicitamos que se retire esta moción da orde do día porque desde que se presentou e se dictaminou na comisión cambiaron as circunstancias, co cal perdeu a actualidade. Ahora mesmo hai 4 alumnos menos, co cual está por debaixo do ratio que se solicitaba e estaría dentro dos ratios que ahora mesmo están en vigor para ter 2 aulas, co cual a terceira hora que se solicitaba e que se pedía nesta moción a iniciativa deste colectivo de Allariz pois non estaría xustificada en base á legislación actual, co cual a moción perde sentido e por eso solicitamos que se retire. Moitas grazas, entón queda retirada esta moción da orde do día. Pasamos ao punto 18, que di mocións de urxencia, que non se presentaron. Entramos no apartado de control e fiscalización do Goberno provincial. Punto 19, que é a dación de conta das seguintes relacións de decretos da Presidencia dos meses de xullo e agosto de 2018 e o primeiro adicional de xuño. Do deputado delegado de Facenda, correspondente aos meses de xullo e agosto de 2018 e dos seguintes adicionais, segundo de maio e primeiro de xuño de 2018. Do deputado delegado da Administración Provincial, correspondentes aos meses de xullo e agosto de 2018, e do deputado delegado de Cooperación e Seguimento do Mandato 2015-2019, correspondentes aos meses de xullo e agosto de 2018. Grazas. Punto 20, rogos e preguntas. En primeiro lugar, temos un escrito presentado polo voceiro do Grupo Socialista con 3 preguntas para seren formuladas e respostadas oralmente no vindeiro pleno do 28 de setembro de 2018. Ten a palabra don Francisco Fraga. Moitas gracias, presidente. A primeira pregunta é: segundo a información recabada en varios concellos que teñen delegada a recollida de lixo nesta Diputación, vense contedores amarelos, recollida en envases lixeiros, que foron pintados de cor verde e están sendo destinados á recollida da fracción resto. A propia Diputación é responsable dos contedores. A pregunta é: quen deu a orde ou se fixo responsable desta transformación no uso dos contedores? Moitas gracias. Vou dar lectura a un informe do director da área de Medio Ambiente, o Javier Bove Vázquez, en relación con este tema. Informa que os contedores en cuestión foron instalados no ano 2007, polo que a pregunta refírese a unha decisión tomada hai 11 anos, sen que ata data teña representado problema algún. Nesa data, tras a incorporación en bloque dos 7 concellos da Mancomunidade de Municipios do Carballiño, o convenio que xa se mantiña con 8 concellos de Alimia, detéctase unha importante necesidade de contedores na fracción resto, moi superior á prevista na compra realizada pola Deputación. Pola contra, da adquisición de contedores para a fracción de envases lixeiros resultou un pequeno excedente para a implantación naquel momento. Por outra banda, o destino dun contedor a unha determinada función está exclusivamente asociado á súa cor, máis concretamente a color da súa tapa, e nada impide pintar e rotular un contedor. De feito, é unha práctica común na optimización dos recursos cando estes son escasos. Por conseguinte, non se trata de contedores de envases lixeiros destinados inadecuadamente á fracción resto, senón de contedores fabricados en cor amarelo adaptado á función para que se considerou necesario destinalos, o que traslada os efectos oportunos e que eu lle trasladarei tamén oportunamente. Seguinte pregunta corresponde á deputada dona Elvira Lama. Gracias, presidente. No ano 2016 presentouse unha moción que foi aprobada neste plenario para que na pista de concentración parcelaria que unos concellos de Xinzo e Vilar de Barrios se efectuasen as xestións oportunas que reducisen a alta siniestrabilidade que reflectían os informes e recomendacións tanto da Xefatura Provincial de Tráfico como da Xefatura do Destacamento da Garda Civil de Verín. Despois dos trámites oportunos, esta estrada xa é de titularidade e competencia provincial e a OU
11-17. Nos orzamentos desta Diputación estaba consignada unha partida de 200.000 euros para a construcción dunha rotonda no entronque desta estrada coa OU 1102. Cando teñen prevista a construción desa rotonda e cal foi o motivo do atraso na execución desa obra? Moitas grazas. Vou dar lectura ao informe resposta realizado pola directora da área de infraestructuras desta Diputación, dona Marta do Campo González, que di o seguinte, que informa o seguinte. Con data 27 de xullo do ano 17, o xefe de Servizo de Vías e Obras propuxo a contratación da redacción dun proxecto para a mellora da seguridade viaria na OU 1012. O obxecto deste proxecto era definir as obras necesarias para a execución dos camiños de servizo adxacentes á estrada Pista de Morgade entre os puntos kilométricos 5 máis 400 e 12 máis 0 no concello de Xinzo, coa finalidade de dar acceso aos predios colindantes e reducir o número de interseccións co vial principal, perseguindo con elo a mellora da seguridade viaria nun tramo de estrada caracterizado por unha forte intensidade de tráfico. A proposta de gastos para a redacción do proxecto foi autorizada polo deputado delegado de Cooperación o 27 de xullo de 2018 e o 9 de agosto de 2017 a intervención realizou a fiscalización previa do mesmo. Con data 22 de agosto de 2017, a Presidencia desta Deputación resolveu contratar a asistencia técnica para a redacción do proxecto da estrada Xinzo a Vilar de Barrio por un importe máximo de 17.950 euros, IBE e demais impostos non incluídos, e encomendar a realización de dita prestación a Ingeniería del Noroeste SL. O proxecto que está a redactar Ingeniería del Noroeste SL recolle, entre outras, a conexión a que se refire a voceira do Grupo Provincial Socialista da Deputación de Ourense na súa pregunta neste tema, e a elaboración do proxecto constructivo é o paso previo necesario para a licitación da obra. Con a información que obra no Servizo de Vías e Obras, a definición das prescripcións técnicas a cumprir na reposición dos servizos afectados polo antedito proxecto por parte das empresas ou organismos propietarios dilatou o prazo de redacción do proxecto, en concreto no caso das afeccións das liñas de media e alta tensión que cruzan a estrada. Estímase un prazo dun mes dende a definición destas afeccións para rematar o proxecto. Tras a entrega do proxecto, a tramitación administrativa previa á execución da obra pasa por supervisar o proxecto e co informe favorable da supervisión aprobar o mesmo. A continuación deberá iniciarse o procedemento para obter os terreos e as autorizacións sectoriais necesarias para a execución da obra. Unha vez obtidos ambos, procede o replanteo previo do proxecto. O seguinte paso é incoar o expediente de contratación da obra para a súa adxudicación e, finalmente, tras a adxudicación da obra e a formalización do contrato, as obras poderían iniciarse coa firma da acta de comprobación do replanteo no prazo máximo dun mes dende a formalización do contrato. Non obstante o anterior, cabe dicir que dende o 2017 as brigadas da Deputación Provincial veñen realizando actuacións de conservación na OU 1102 co fin de mellorar a seguridade viaria no tramo. É o que ten a ben informar e lle pasarei copia deste informe. Vale. Tomo nota dese rogo. A terceira pregunta corresponde ao deputado Miguel Bautista. Bos días. Cales foron as xestións efectuadas con Endesa, titular da Estrada de San Vicente, en Viana do Bolo, en relación coas peticións realizadas para o seu arranxo por parte dunha comisión municipal do Concello vianés? En que estado se atopan a tramitación? Moitas gracias. Dou lectura tamén a resposta e informe da directora da área de infraestructuras desta Deputación, na que informa que con data 21 de maio de 2018 o director xeral territorial da zona noroeste de Endesa S.A. solicita a presidencia deste organismo apoio para consensuar o traspaso do camiño, titularidade de Endesa S.A. en Viana do Bolo, ao encoro de Pías ata a súa conexión coa Estrada Provincial de Zamora 102. Nun informe emitido pola Dirección da Área de Infraestructuras de data 20 de xuño de 2018, informa que o camiño que pretende transferir Endesa á Deputación non reúne os requisitos mínimos necesarios para que se inclúa nunha estrada de clase provincial que poida garantir o servizo público viario, o que deriva na imposibilidade de que a Deputación de Ourense asuma a titularidade da estrada. No mesmo senso, existen informes anteriores no Servizo de Vías e Obras sobre a titularidade das estradas e as obras a executar para a súa posta a punto de datas 7 de xaneiro do 14, 9 de xaneiro do 14, 27 de febreiro do 14, 23 de marzo do 16, 22 de agosto do 16 e 25 de xaneiro de 2017.
O 6 de agosto de 18, o presidente da Deputación e o deputado provincial de Cooperación reuníronse no Pazo Provincial coa Comisión pola Estrada de San Agustín para avaliar posibles liñas de actuación co fin de arranxar as estradas Viana-San Agustín e Sever en Coro de Pías, e tras explicar o contido dos informes técnicos anteriores, acordaron que a Deputación de Ourense colaboraría coa Comisión nas negociacións coa empresa eléctrica Endesa, titular da estrada, para resolver a problemática e que o Concello de Viana do Bolo asumiría a titularidade desta estrada e realizaría unha achega económica a que tamén se sumaría o Goberno provincial xunto coa achega que se lle exixiría á empresa. Con data 11 de setembro de 18, na sala de xuntas da Deputación de Ourense, o deputado de Cooperación reuniuse co director xeral territorial da zona noroeste e con Hydro Production Unit noroeste da empresa Endesa. Asistiu tamén á reunión a directora da área de infraestructuras. O obxecto da reunión era trasladarlle á empresa os acordos adoptados na xuntanza de data 6 de agosto de 18 e fixar unha liña de actuación para definir a achega económica por parte da empresa e o contido do convenio a suscribir polas tres partes, Endesa, Concello de Viana do Bolo e Deputación de Ourense. Na actualidade, na área de infraestructuras, estáse a traballar na revisión da valoración inicialmente feita de acondicionamento da estrada para a súa cesión ao Concello de Viana. Unha vez se remate esta valoración, procederá a acordar as achegas económicas por cada unha das partes e redactar e firmar o convenio que recolla todos os compromisos adquiridos tanto pola empresa como polo Concello e pola Deputación de Ourense. Darelle traslado e copia deste informe. Mais rogos, preguntas? Sí. Eu teño dous. Un en relación a eso, porque somos varios concellos que sufrimos ese problema. Na Veiga tamén teñen ese problema das carreteras ou estradas de titularidade das hidroeléctricas, que no seu tempo fixeron, e hoxe é verdade que os veciños a utilizan, pero tamén é verdade que nunha conversa que eu tuvera fai anos con xente de Iberdrola, é que o empeño destas eléctricas é pasarlle aos concellos. Daquela, eu como alcalde lle dixen que sí, pero tamén que a central. Pois claro, se só colle a carretera, o negocio completo. Pois eu digo que pediría a Diputación, se houbera a posibilidade de facer un inventario de todo ese tipo de carreteras, non sei se nun paquete completo, obligalos. Non estou falando que a Diputación poña cartos, non. Eles teñen un negocio, que ya andamos limpando os ríos, andamos limpando os embalses, que é negocio deles. Bueno, pois, que gaste un poquinho de cartos nesas carreteras que tamén as utilizan eles, ou utilizaronas para levar a maquinaria e para montar o negocio que montaron. E a segundo ruego en relación ás subvencións aos clubes deportivos. O outro día houve certo malestar na miña comarca, pois neste caso era o Barco, pero independentemente do Barco, o Rúa pasa o mismo, en Valdeorras facer deporte, sobre todo os equipos base, cada día é máis difícil. Te sabe que todos os equipos da Rúa ou do Barco teñen un desplazamento mínimo de 100 km e teñen uns arbitraxes mínimos de outros 100 km. Ese é o maior coste que teñen os equipos, sobre todo os equipos base, aparte dos uniformes dos xogadores, pois desplazalos, xa non digo pagarlle a comida, un bocadillo, pero terse que desplazar desde Valdeorras a Ourense con 18, 19 desplazamentos, máis os arbitraxes, pois eu rogaríalle que nas próximas subvencións se teña máis en conta ese tipo de subvención, sobre todo para os equipos bases. Gracias. Tomo nota deses rogos. Outra pregunta? Rogo? Pois se non hai, levántase a sesión. Moitísimas gracias.